Bos días. Reanudamos a sesión co turno de preguntas para resposta oral do presidente. En primeiro lugar, quero saudar os alumnos de terceiro do ESO do Centro do Instituto de Valga, que hoxe nos acompañan, tamén os seus profesores, benvidos ao Parlamento. E comezamos xa as preguntas para resposta oral do presidente. Comezamos coa pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. O proxecto de orzamentos de Galicia para o ano 2026 contempla no apartado de exencións fiscais, bonificacións fiscais, perdóns fiscais, unha parte que chega en torno aos 800 millóns. En concreto, 796 millóns de exencións fiscales, de beneficios fiscais, que benefician, bueno, non o digo eu, o dixo o seu conselleiro, benefician a 115.000 galegos e galegas. Isto é, o 4% da población do noso país. Mais que beneficios fiscais parecen privilexios para as élites do noso país, sobre todo para aqueles que atesouran unha gran parte do patrimonio en Galicia. Hai outra partida importante nos orzamentos que é referida ao que temos que pagar pola débeda pública este ano, 1.858 millóns de euros. Unha partida moi importante, máis do que vamos investir en atención primaria, máis do que vamos investir para toda a política social en Galicia para todos os galegos e galegas. Pero podería ser menos, poderían ser 620 millóns menos nese capítulo se vostede aceptara a condonación que ofrece o Estado de un tercio da débeda pública, 4.010 millóns de euros. O invito, ademais, a que lle explique a toda a ciudadanía de Galicia por que é malo aceptar esa condonación da débeda. 1.858 minorados en 620 millóns este ano. E con esas dúas grandes cifras, os orzamentos aparecen con os orzamentos sin resolver os problemas reais, os principais problemas reais que teñen os galegos e galegas. Voulle citar fundamentalmente dous. No capítulo da vivenda pública non satisfacen as necesidades deses 22.600 galegas e galegos que están inscritos no registro de demandantes de emprego. Invítolles xa non a que explique o que non fixeron durante 16 anos, que foi non construir ningunha vivenda pública, nin o que fixeron con eses 575 millóns desde o ano 21 ao ano 25 para facilitar o acceso á vivenda, ou por que non executaron adecuadamente os orzamentos de acceso á vivenda. No ano 24, a 31 de decembro, 30% da partida. E este ano, o 30 de xuño, un 5% na execución desa partida. Non facilita solucións inmediatas para hoxe, porque está adiando todo a un futurible, a construción de vivendas para o futuro. E, sin embargo, non intervén no momento, no día a día hoxe que toca, como, por exemplo, a incorporación de unha cantidad importante de vivendas baleiras. Nós propuxemos algunha solución alternativa, o Banco Público de Aluguer. Rexeitou-no. Iso permitiría que saíran 5.000 vivendas ao mercado e, por tanto, facilitaría loitar contra un dos problemas que ten a vivenda, que é a especulación. A especulación que facilita moito a esa gran parte que beneficia a vostede fiscalmente. Política social. Suben as partidas de dependencia porque tamén sube a aportación do propio Estado, pero en algunhas como as de emerxencia, solidaridade ou migración, a de migración prácticamente desaparece, o cal di moito da súa forma de facer política e de atender ao fenómeno migratorio. Aí xa non hai que contaxarse con Vox, aí xa ven de serie e do propio ADN. Por iso, a pregunta que eu lle formulaba no texto, que era os orzamentos, se iban a dar resposta a algúns dos problemas reais dos cidadáns, eu creo que é máis adecuado reformulala, é dicir, a quen lle resolven os problemas estes orzamentos? E xa lle contesto eu, sabe a quen lle resolven os problemas? O 4% que beneficia a vostede ano tras ano fiscalmente. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, bueno, eu aproveito tamén, por suposto, para saudar os alumnos e os restos de persoas que nos visitan. Son tantas cosas as que vostede di con tantas inexactitudes, é moi difícil en 2 minutos e medio. Se ler os presupostos, probablemente sería todo moito máis sinxelo. Vostede criticounos esta fin de semana e acto seguido recoñece que non os coñecía, pero os critica igual. Es Besteiro e Partido Socialista de Galicia en estado puro. Mire, cando os lea verá que efectivamente
esas máis de 100.000 persoas beneficiadas polas deduccións deste ano, que se engaden a todas as que veñen de antes, cando deflatamos os imposto no tramo autonómico para rentas baixas, cando beneficiamos as familias con 2 fillos, cando aplicamos un montón de deduccións que seguimos mantendo, as deste ano engaden esas persoas porque son deduccións específicas, por exemplo, nas transmisións, para os enfermos dela, que afortunadamente están ao redor de 300 en Galicia. En España siguen sin ter absolutamente ningunha axuda, pero mire, non sei se vostede sabe, seguramente non o sabe, e se o sabe non o vai contar, o 98,5% das rebaixas fiscais que ten a Xunta de Galicia benefician as rentas medias e baixas, señor Besteiro. Medias e baixas. En todo caso, eu alégrome moitísimo da súa pregunta e tamén da pregunta que fa a señora Pontón. Nos preguntan por orzamentos e por vivenda. Mire, nos diferenciamos de moitas cousas do goberno do que vostede é presidente do Club de Fans e o BNG o máximo apoio e o máximo cómplice, pero se nos distinguimos en algo especialmente é que nós temos orzamentos e facemos vivendas, que é exactamente o que non fan vostedes. Me pregunta se a resposta que imos dar cos orzamentos vai ser real, tan real como que os orzamentos o son. Esa é a gran diferencia. Con eso xa tiña feita media pregunta, falando con un socialista que apoia un goberno que di que non ter orzamentos é algo absolutamente normal, pero eu quero ir máis alá. É unha bendición que vostede sexa presidente do Club de Fans de Pedro Sánchez para respostarlle a este tipo de situacións. Agora, dígame unha cousa, vostede de que promoción é de sanchistas? Dos do 18, que decían exactamente un gobierno sin presupuestos es como un coche sin gasolina e un gobierno que non gobierna nada, ou dos do 2025, que din que os orzamentos son imprescindibles, que leválos a aprobación sin poder aprobalos é perder o tempo e que se pode gobernar perfectamente sin eles. Que tipo de Pedro Sánchez apoia vostede, señor Besteiro? Mire, os orzamentos de España son tamén os orzamentos de Galicia. Por eso nos preocupa tanto que non os hace, por eso nos condicionan tanto. Os orzamentos son un instrumento dinámico, teñen que adaptarse a cada momento. Non é o mesmo a Galicia ni en España do 22 que agora. Na España do 22 estábamos pendientes do Mundial de Qatar, era o primeiro Nadal sin mascarillas, a señora Pontón leva 22 anos nada máis de diputada nese momento, e todo cambiou moitísimo desde entonces, e por eso nos aprobamos orzamentos e nestes anos é a quinta vez que vimos aprobar orzamentos e o señor Sánchez, o que vostede apoia, non foi capaz de aprobar absolutamente ningún. O que en España, o que en Galicia é normalidade, en España é excepcional, perdón, nas comunidades autónomas é excepcional, algunhas non afortunadamente, e en España é imposible. É moi difícil ser coherente sendo sanchista, o sea que é bo que en España non has orzamentos, pero é malísimo que en Galicia os haxa. Non pasa nada porque a presión fiscal en España sexa cada vez máis abafante, pero vostede desprecia todas as rebaixas fiscais que nos facemos. Eu xa sei que para vostedes que has orzamentos ou non é o de menos, señor Besteiro, pero xa que os fixemos, polo menos molestes en lelos, non dirá os disparates que está dicindo sobre eles, insisto, recoñecendo que non os coñece, por exemplo, o da execución 100% executado. Ora resulta que, cando falamos de vivenda, falamos a longo prazo, non facemos as vivendas, non anunciamos un luns e están feitas un mércores, e que en eso consiste construir vivenda. Non se preocupe, señor Besteiro, que cando remate o prazo, o 100% e máis que nos deran en vivenda, estará absolutamente executado. Ao final, e remato xa, señor presidente, ningunha novidade. Por ano número 15 consecutivo presentamos os orzamentos en tempo e forma. Por ano número 15 consecutivo o Partido Socialista esta vez toca ao señor Besteiro a ver quen é o seguinte, que o considera moito tempo na oposición dicindo os disparates que di sobre os orzamentos que nos aprobamos. Mas nada, moitas gracias.
Réplica, señor Besteiro. Bueno, e como sempre falamos de outra cousa. En vez de falar de Galicia, das cifras de aquí, pois falamos de outra cousa. En todo caso, bueno, alá vostede non nos explicou se sigue na teoría da condonación da débeda de non aceptala. Non sabemos se xa convenceu a gran parte dos galegos e de galegas de que é malo a condonación da débeda. E, por tanto, vai a conseguir ao final o que se propuxo desde o principio, decir que a condonación da débeda iba a ser solamente para Cataluña e non para Galicia. Vai non conseguir, leva camiño deso, non? Pero, bueno, eu creo que é unha enorme irresponsabilidade. En todo caso, é a súa responsabilidade e eu, a miña obligación é advertirlle do erro que vai a cometer. Mire, a Galicia real da que vostede non quere falar é esa Galicia real onde hai 22.600 demandantes de vivenda. Oxe, non dentro de 10 anos ou 10 anos antes. Unha responsabilidade que, por certo, vostede, desde ese banco, xa o pudo facer durante os últimos 15 anos, como moi ben dice vostede. Lle recordaba o dos orzamentos, que tanto lle gusta recordar de que están operativos desde 1 de xaneiro, porque despois a execución, ano a ano, nas partidas de vivenda e nas outras. As dos incendios xa vimos como a executaban vostedes en plena vaga de lumes, as partidas dese orzamento aprobado desde 1 de xaneiro. 22.600 demandantes de vivenda, 50.000 que están en espera en sanidade, 349 días o esperan para unha resolución de pendencia. Esa é a Galicia real, señor Rueda. E non a que vostede se imagina ou a que traslada durante o fin de semana. Por certo, eu fixei unha primeira valoración sobre a valoración que vostede fixo anticipadamente antes de que entraran as contas aquí no Parlamento. Ese é o respeto que vostedes teñen tamén por esta institución. En todo caso, resposte ás cuestións de Galicia e non o resto. Eu non vou falar de a que promoción pertenezco, como tampouco lle vou a pedir a vostede se vostede pertenece á promoción de Pablo Crespo ou non. Onte, por certo, estuvo certamente dicharachero e falou alto, pero claro, no Senado. Por tanto, nese sentido, a min os temas das promocións me importa ben pouco. En todo caso, debe contestar por que non vai aceptar a condonación da deuda, por que ao final outras comunidades autónomas, bueno, xa sabe que Asturias o vai aceptar, Castela-La Mancha tamén, tan amigo que é de mencionar sempre a cuestión de Paje, nesas reunións que teñen, normais ademais, entre presidentes autonómicos, parece que non foi capaz de convéncelo de que sí, pero a mellor outras comunidades autónomas entran a eso. Eu creo que debería afondar o tema con responsabilidade e explicar que é bon que haxe unha condonación da débeda, porque ninguén o entende, señor Rueda, claramente. Eu falo con moitos galegos e galegas e non entenden porque non queremos aceptar a condonación da débeda. Por que é malo que se nos condone parte da débeda? Por que é malo que nos orzamentos do ano 26 vaya unha minoración no pago da débeda e en vez de 1.858 millóns de euros, pois que haxa 620 millóns menos? Esas cuestións son importantes. A xente lle preocupa os beneficios fiscais. Por qué? Porque os grandes tenedores de patrimonio, que tamén son grandes tenedores de vivenda, neste país favorecen coa súa actitude moito dos problemas que ten a vivenda, que é principalmente a especulación, que, como xa lle tiño lembrado, é contra o que hai que loitar, contra o fenómeno especulativo na vivenda. E a partir de aí, contra o problema da vivenda, se loita desde múltiples frontes, non solamente desde un, potenciando a rehabilitación, sacando adiante a vivenda baleira. Tamén fiscalmente se pode facer algo en relación con todo eso. Pero vostede prefiere mirar para unha parte da sociedade, para a parte máis privilexiada, para as élites deste país e non para a inmensa maioría dos cidadáns. E, por tanto, nese sentido, vostede plantexa unhas solucións a través dos orzamentos que creo que non son as axeitadas para ese país. E por iso lle pido explicacións, que é a súa obligación dalas aquí no Parlamento. E outro día, se quere, monotemáticamente, falamos do Goberno de España, que non terei ningún problema en falar desa cuestión. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, como que falei de outra cousa? Eu falo de orzamentos. E os orzamentos son un conxunto. E esta intención que ten vostede de decir que os orzamentos do noso país non influyen nunha parte do país non a cree ninguén, empezando por vostede mesmo. Da igual que España teña orzamentos ou non. A Galicia e o resto de comunidades lle dá exactamente igual. Entón, por que me ven outra vez co recado que lle mandan? Ese sí que insiste. A ver se nos convence da condonación. Resulta que era vai por aí os galegos non entenden.
Home, claro, é que si vostede lles minte, porque lles minte como o sinto moito, conta unha mentira aquí en sede parlamentaria, cando di que nos imos a forrar 3.000 millóns que podemos dedicar a sanidade, a educación ou o que queramos. E que estamos renunciando, nos renunciamos a 3.000 millóns, ora se baixou a conta a 600. Se dá conta vostede, señor Besteiro, como ao final se pilla antes a un mentiroso cun coso. Se dá conta vostede, señor. Seguimos debatendo orzamentos sin ningún problema, se vostede quere, señor Besteiro, por suposto, ou de vivenda tamén. Que saque vostede o tema de vivenda, co espectáculo que nos deron onte, unha vicepresidenta do Goberno, dicindo que a ministra de Vivenda non vale absolutamente para nada, e vostedes coa cabeza moi alta, e poñendo de exemplo de política de vivenda a política que fai o Goberno de España para contrarrestarla coa que fai. Ora falaremos de vivenda na segunda pregunta, pero vostedes van ben servidos tamén aí. Para esos orzamentos son moi importantes. Insisto, eu recomendo que os lea. Vostede fixo unhas críticas moito máis alá do que avanzou o Goberno na fin de semana. Sin leelas, como sempre, fixo críticas en profundidade dunhos orzamentos que non coñece. Isto seguro que cando os lea, outra cosa é que o poda recoñecer, pero ten o período de emendas para facer aportacións constructivas, se quere, a unhos orzamentos que van ser históricos, efectivamente, por moitas cousas, entre elas porque van ter a cantidade máis alta, 14.240 millóns de euros, señor Besteiro. Para que? Para seguir modernizando e reforzando os servizos públicos, señor Besteiro. Para fomentar e fornecer o crecimiento económico de Galicia, señor Besteiro. Para facer apostas de futuro por este país, señor Besteiro. Para baixar impostos que vostede desprecia, porque vostede, como sempre, é o recadeiro dun goberno que sempre sube impostos e nunca os baixa. Esa é a enorme diferencia. Quere que falemos de execución orzamentaria? Falamos tamén, mire, os orzamentos deste ano teñen que suplir con fondos propios a baixada que hai dos fondos de recuperación. Falamos diso tamén, se quere. Mire, 100% dos que lle corresponderon a Galicia convocados, casi o 90% xa adxudicados. Quere que fagamos unha comparación cos que se reservou o Goberno de España e a 8 meses ainda ten un caixón? 14.000 millóns de euros sin convocar, señor Besteiro, que se van a perder. Se lle parece unha boa comparación para falar de execución, eu encantado. Seguimos falando do orzamento, 160 millóns para doblar o noso parque público de vivenda, 60% máis que este ano, que xa era unha cifra moi alta. 405 millóns para ir máis de Maisí, un 9% máis. 3.000 millóns en educación, nunca acadamos estas cifras. 88 millóns para introducir no sistema de dependencia xente que valoramos no plan de choque, a pesar do seu recurso, a pesar da oposición do señor Sánchez, que non entendemos se vostede defende. 800 millóns en rebaixas fiscais. Podería seguir así, non teño tempo. Se finalmente decide lerse os orzamentos, xa verá como todo isto é certo e incluso, o mellor temos a sorte, por unha vez como excepción, que plantexen algunha alegación constructiva. Que os vote a favor, non, e estos non pasan por Waterloo, pero ainda así non os vai a votar a favor, é unha mágoa. Este é o Partido Socialista da Oposición. Mire, eu me alegro moitísimo que frente ao desorden e eu me rebelo, se rebele este grupo e moitísimos galegos contra o que nos queren facer, o que nos queren impoñer de que é normal non ter orzamentos, eu me alegro cada vez máis que isto sexa unha illa de sentidiño e de salvaguarda da seguridade económica dos galegos. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor presidente. Señor Rueda, non sei se coñece a serie A Arquitecta. Eu, se non a coñece, recomendo ya, porque fala das consecuencias que ten convertir a vivenda nun ben de luxo. E precisamente unha desas consecuencias é que se fan propostas disparatadas, como podemos ver nesta serie, onde queren converter prazas de garaxe que están abandonadas en mini apartamentos. Cambiemos prazas de garaxe abandonadas por baixos comerciais vellos e teremos a súa última ocorrencia en materia de vivenda, que os galegos e galegas vivan en baixos que ninguén quere. En Galiza hai 90.000 pisos baleiros, señor Rueda, só falando das grandes cidades. Pisos que están construídos con infraestructuras, con servizos,
con habitabilidade. Pisos que se poden comprar, rehabilitar e poñer ao servizo dunha cidadanía que cada vez ten un maior problema para acceder á vivenda e facelo a prezos que a xente poida pagar. Pero neste país que ten 90.000 pisos baleiros, o señor Rueda propón que os galegos e galegas vivan en baixos comerciais que levan anos abandonados porque ninguén os quere. Eu quero facerlle unha pregunta, señor Rueda. Viviría vostede nun deses baixos? Sí? Non? Mire, eu non sei a que intereses obedece esta ocorrencia, pero desde logo non obedece o interese e o dereito dos galegos e das galegas a ter unha vivenda digna. Porque, mire, se ese fora o obxectivo, vostede estaría anunciando neste Parlamento que vai a poñer en marcha un programa de compra pública de vivenda baleira para destinala ao aluguer e estaría anunciando que a Xunta de Galiza vai mercar todos os pisos protexidos que se poñan en venta exercendo o seu dereito de tanteo e de retranto. Isto é o que estaría facendo en lugar de rebaixar a calidade do que se supón que é unha vivenda digna. Converter os baixos comerciais en aluguer social é mandar unha mensaxe moi perigosa, é dicirlle a xente que quen poida pagalo ten dereito a unha vivenda e quen non ten que conformarse a vivir nun baixo. Mire, señor Rueda, o seu goberno é parte do problema. É parte do problema porque leva 16 anos dinamitando a política social de vivenda. É parte do problema porque se negan a limitar o prezo do alugueiro, porque vostedes preferen defender o negocio duns poucos que o dereito da maioría a ter unha vivenda digna. E é parte do problema porque boicotea medidas como a declaración de zona tensionada, como é no caso de Santiago, unha auténtica vergoña. E todo, señor Rueda, para decirlle si buana ao Partido Popular de Madrid, que lles manda directrices tamén moi claras neste sentido. Eu hoxe pregúntolle se vostede vai seguir sendo parte do problema coa súa propaganda, coas súas ocurrencias e co seu boicot ou se realmente vai tomar medidas eficaces para atender a urxencia habitacional que hai neste país. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Gracias, señor presidente. Señora Pontón, vostede nunca decepciona, a verdade. Ahora resulta que a batalla vai ser contra os baixos que se poden habilitar como vivendas. Oiga, pois é unha opción máis. A vostede lle dá igual que lle vou a contar que ten que cumprir unhas normas de habitabilidade, o Código Técnico de Edificación, todas esas cousas, como se está facendo en moitísimos sitios. Baixos que ninguén quere, sí, ninguén os quere para baixos comerciais e, polo tanto, se teñen posibilidades cumplindo, poden ser unha opción. Pero toda esa xente que estaba considerando como opción xa está condenada polo BNG. Vostede decidiu que non poden vivir neso e que os concellos que están dando licencias con exigencias, por suposto, de habitabilidade, non poden eso consideralo como unha opción máis en ningún caso. Mire, se quere que falemos de minipisos ou de contedores transformados en vivenda, teñen aquí os especialistas, os seus socios de goberno, que o intentaron varias veces. A non nos fale deso, que non imos por aí. Temos unha excelente calidade na vivenda social que estamos facendo. Sí, por suposto, buscamos alternativas. Xa sei que hai moitos propietarios con moitos pisos, algún deles son do BNG tamén, pero claro, os do BNG non o sei, o mellor tamén, desde logo hai moitos, a mí me consta, igual que a vostede, que están asustados polas cousas que vostedes din e polo tanto non salen ao mercado de alquiler, porque cando se fai unha política de venda baseada no demagoxia, no populismo, na ineficacia, os propietarios, lóxicamente, bótanse para atrás porque queren seguridade xurídica. Seguridade xurídica. Ahora tamén son fascistas todos, os que alugan un baixo para a vivenda, os que teñen pisos e non os poñen en alquiler. E o de sempre, co BNG. Pregúntame vostede, ao final fixo a pregunta, se imos seguir boicoteando. Me pregunta vostede que esta semana volvimos a saber o que xa era un segredo, nin sequera un segredo,
pero desde logo se decía a voces que os que mandan de verdade no seu partido xa dixeron que a única maneira de volver, de intentar, non volver, intentar chegar ao poder en algún momento, pois é a algarada, eu decía outro día e molestaba moito, pero que din eles, a tensión na rúa, a movilización, e vostede me fala de boicot. Mire, obstruir, destruir, é o que fan vostedes, e aparte o anuncian e se enorgullecen. Nos construímos e cumprimos, e duplicaremos o parque de vivendas nesta legislatura. E os que queiran colaborar con nos, benvidos. Afortunadamente hai moitos concellos tamén do bloque. O alcalde de Pontevedra acaba de decir que está satisfeito cos orzamentos e coa política de vivenda que estamos facendo. Colabora. Entende que é mellor servir aos veciños que ser un soldadiño do UPG. Que pena que non tome vostede exemplo, señora Pontón. Porque así é como se traballa e así como se fan as cousas. Le pongo exemplos. Fala do goberno municipal de Santiago. Oiga, é que é o único goberno que primeiro están denostados promotores privados e iso ofreceu os terreos e o que non conseguiu vender porque non lles valía esos que faga pisos a Xunta de Galicia para os veciños de Santiago. Queda como un plato de segunda mesa. E se hai que ter un evangelio de todo isto, a verdade é que buscar en idealista. Viva a iniciativa privada por encima do público. Señora Pontón. Mire, nos imos seguir con a nosa folla de ruta, que é darlle facilidades aos galegos, construir vivendas, doblar o parque público, colaborar cos promotores para que fagan vivenda social. Falábame do dereito de tanteo e retracto, está nos orzamentos deste ano, se nota que xa levan a súa disposición 2 días a lei de acompañamento, ainda non a leeu. Imos facer pouca demagoxia e moita eficacia. Alá vostedes se queren con esas consignas. Ahora hai que tomar nota que a súa batalla vai ser contra os baixos comercial transformados en vivenda. Moi ben, pois que o saiba todo o mundo e cando teñan as condicións aceitadas e voluntariamente alguén quera facelo porque ve unha opción que está cada vez máis extendida en todas as cidades de España e nos países europeos se acordarán de que aquí hai un bloque de sempre, un bloque do non e era un non hasta nos baixos comerciais, o bloque por antonomasia, o bloque a disposición de todo o mundo para o dogma e a falta de eficacia. Nós, afortunadamente, somos todo o contrario. Moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, a verdade é que vostede nunca defrauda nas sesións de control. Cada vez que hai un problema, a culpa nunca é do goberno galego. Ora, a culpa do problema da vivenda é do BNG. Señor Rueda, por favor, un pouco de seriedade, que estamos falando do principal problema que hoxe teñen os galegos e as galegas. E como non, sesión de control tras sesión de control, vostede ven aquí a repetir as mesmas teimas. Hoxe volveu non facer na pregunta anterior, non? Volveu a criticar e a decir que lle molesta moito que eu sexa diputada, non? Di que levo moito tempo sendo diputado e di o señor Rueda que leva máis de 30 anos subido no coche oficial. Mire, señor Rueda, vostede xa era presidente de Nuevas Xeracións cando o señor Pablo Crespo repartía sobres en B dentro do Partido Popular. Fíxese o que decía onte. Pablo Crespo ratifícase en que no PPDG había financiación ilegal e el mesmo reparteu sobresoldos en B. E aí estaba vostede xa no aparato do Partido Popular. Ven tamén a decirnos que están moi preocupados polas movilizacións. Ao PP non lles gustan as movilizacións, excepto a que convocan eles. Claro, manifestarse en contra do galego, ir á Praza de Colón con todo o facherío español como fixo vostede, señor Rueda, esos son movilizacións boas. Agora ven. Mobilizarse para defender a lingua galega, para denunciar os seus recortes na sanidade ou para decir non a Altri, iso para o Partido Popular e para o señor Rueda está mal. Era o que nos faltaba. O Partido Popular dando leccións de quen son vos e malos manifestantes. Señor Rueda, menudo papelón. Pero mire, frente ás súas ocurrencias de que os galegos e galegas vivan
en baixos comerciais, o BNG ten propostas. E hai unha cousa que aínda non nos contestou, señor Rueda. Vostede quere vivir nun desos baixos comerciais que ninguén quere? En quen está pensando cando fai esa proposta? Na xente que necesita unha vivenda ou en quen ten un baixo en aluguer que non pode alugar? En quen pensa, señor Rueda? Quere vostede vivir nun deses baixos? Mire, frente ás súas ocurrencias, nós xa lle decimos que temos propostas e levámolas adiante cando tivemos responsabilidades de goberno, porque miren, vostedes están rebaixando as normas de habitabilidade e co BNG o que se fixeron foi mellorar as condicións de habitabilidade nos pisos, non minipisos, sino pisos dignos para todo o mundo. Mire, señor Rueda, deixamos de aquí 3 propostas moi claras, porque a xente deste país o que quere non é propaganda, porque sí, é que a propaganda vostedes non é que leven 4.000 pisos, xa levarán 10.000, anuncios e anuncios, pero logo cal é a execución dos seus orzamentos? No que levamos de semestre deste ano, o programa de acceso á vivenda no primeiro semestre deste ano tivo unha execución do 5%, señor Rueda. Esos son feitos e non a súa propaganda. E nós o que lle decimos é que non trate as persoas como si tuveran que renunciar a ter unha vivenda digna simplemente porque hai unha crise habitacional. A xente ten dereito a unha vivenda digna. Poña en marcha un plan de compra masiva de vivenda para poñela en alugueiro, para darlle alugueres a xente que realmente ao día de hoxe non pode pagar esa vivenda. Compre toda a vivenda pública protexida que se poña á venta, exercendo ese dereito, porque xa o podían ter exercido durante todos estes anos e non o fixeron, señor Rueda. E deixe de boicotear as declaracións de zonas tensionadas, porque é vostede quen ten que facer ese traballo e non cargarlle os concellos e por riba boicotear a quen está facendo o traballo que non está facendo a Xunta. Señor Rueda, os galegos e galegas non queren vivir en baixos, queren vivir en pisos dignos, exactamente igual que vostedes. Peche da pregunta, señor presidente. Señor Pontón, en serio, de verdad que a súa gran aportación a todo isto de decir que eu estaba en Novas Xeracións cando Pablo Crespo era secretario de Organización do PP. Moi ben, señora Pontón. Menudos argumentos. Ahora vostede, é igual que o do facherío. Mire, eu non se equivoque, eu estou encantado de que vostede sexa diputada, de vela sempre desde o goberno, vostede na oposición. Tantísimos anos. Estou encantado, encantado. Home, é un pouco repetitivo porque nos aquí vamos cambiando de postos no goberno, vostede sempre está aí, cunha característica común. E non é faltalle o respeto, é dicir a verdade, e unha evidencia. Si manexarse máis un euro público. Todos, lóxicamente, iba a decir, non ten por que saber, debería saber, estas alturas, se dedica a isto, cobra como diputada, cando fala, por exemplo, de execución. Entón, que pasa? Mire, as primeiras vivendas que se van a poñer a disposición, eu agardo que sexan, me gustaría moito a miña cidade no Concello de Pontevedra. O ano que ven, a disposición, en alugueiro e en venta social. Claro, se temos orzamentos para construir edificios, é lóxico que mentras non se vayan construindo, non se vaya consumindo. Entón, se este ano temos unha sobreexecución porque estamos rematando, que pasa? Que fixemos as cousas magníficamente e fixemos moi mal o ano pasado porque non agotamos todo o orzamento que había para facer o edificio porque o edificio ainda non estaba feito. Isto é así, señora Pontón. Quero darlle clases aquí na pregunta, nin teño por qué, nin quero, sinceramente, non creo que me corresponda. Ahora, que vexo que as necesita un pouco e que fala de isto sin ter demasiado coñecemento, eso tamén é verdad. Eso tamén é verdad. Dalle... Volveu a carga cos baixos comerciais, ten esa teima, esa hai que apuntala, supoño que volveremos a ver máis episodios. Mira, un xornal galego conceden la licencia en Santiago para cambiar un bajo comercial vacío por unha vivienda de 5 dormitorios.
Que pasa? Que como é Santiago non é infravivenda e o resto sí, señora Pontón. Se dá conta vostede, señora Pontón. E destes un montón de exemplos. Eu xa sei que a nosa máxima responsabilidade é facer vivendas. Por eso imos doblar o parque público feito directamente pola Xunta de Galicia. De 4.000 a 8.000, só verá, e xa irá vendo como avanzan as execucións. E se o Goberno de España non estivera ocupado peleándose consigo mesmo, descalificando unha parte do Goberno a ministra de Vivenda e o presidente sin defendela, por certo, o presidente do Goberno, pois teremos máis cartos, houbera máis colaboración. Vostede, o que lle digo sempre, tan brava aquí e tan falta de información moitas veces, e tan mansos en Madrid. Outro día, o presidente do Goberno por vivenda non lle preguntaron absolutamente nada. Non, eso non é unha... Eles non teñen competencias, o Ministerio non vale para nada. Oiga, pois pregúntelle por esas 180.000 viviendas que prometeu a última vez, cantas tocan a Galicia, eso a vostedes non lle interesa. Pregúntelle por que non aceptan o ofrecimento de que nos cedan as vivendas da Sareb para nos convertilas en vivenda social. Eso non o preguntan. Pregúntelle por que a colaboración cos concellos, o contrario do que pasa coa Xunta de Galicia, con moitos concellos tamén do Partido Socialista do BNG, a colaboración do Estado é absolutamente nula. Pregúntalle por que todas esas baixadas, esas rebaixas fiscais que prometeron para facer vivenda a día de hoxe están como primeiro día, absolutamente inexistentes. Todas esas cousas non lle van preguntar, señora Pontón, porque nós xa sabemos de que vai todo isto. É protestar frente á evidencia de que a vivenda é un proxecto estrela deste Goberno. E o imos cumprir porque os concellos a demandan e o do bloque é a demagoxia, asustar os propietarios e ofrecer inseguridade xurídica. Mire, son tantas as medidas en materia de vivenda no orzamento, non me dá tempo, e probablemente o presidente me diga que se me esgota o tempo, que eu que lle recomendo o mesmo que o señor Besteiro. Lean os orzamentos, polo menos. Tómense esa molestia, un respeto xa non a nós, os técnicos que os elaboraron baixo as nosas directrices. E se dará conta de que traballamos. Mire, nós temos realidades. O Goberno de España pon pelesas no Ministerio de Vivenda e telefonistas para atender a xente, vivendas non fai ninguna, vostedes poñen as pancartas, efectivamente, movilizacións, nesos son especialistas, en tensión e nada máis, e nós construímos casas. Señora Pontón, eu diríalle que, con todo isto que está dicindo, con esa información que lle suministran, debería cesar o seu conselleiro ou conselleira, non sei moi ben o que é, de vivenda no seu goberno na sombra. O malo é que non sei quen é, pero o peor é que vostede tampouco. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Continuamos co punto cuarto da orden do día, proposicións non de lei. Corresponde ao Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as correccións que debe introducir a Xunta de Galicia nas liñas de axudas aos afectados polos incendios forestais do verán de 2025 nos sectores agrogandeiro e forestal. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Carmen, mira. Buenos días a todos, a todas. Gracias, presidente.
A vaga de lumes deste ano en Galicia deixou tras de sí unha situación devastadora no rural galego. Miles de persoas afectadas, explotacións agrogandeiras destruídas, viñedos e soutos centenarios calcinados, superficies de pastoreo perdidas e un sector apícola que durante anos carecerá de zonas de floración suficientes para alimentar as colmeas. As consecuencias económicas, sociais e ambientais son gravísimas e requiren unha resposta á altura. Detrás das cifras hai vidas, proxectos e aldeas que sentiron que a Xunta non estivo cando máis se precisaba. Tras esa vaga de lumes, o Goberno galego aprobou o Decreto 76/2025 e 8 ordes de axuda. Pero a realidade, señorías, é terca. Son insuficientes, inxustas e cargadas de burocracia. Non o decimos nós, dino os gandeiros que non chegan a fin de mes, dino as adegas que se quedaron sin uva, dino os produtores de castaña que contan perdas plurianuais mentras as axudas miran só un anaco do problema. O Partido Popular, o Goberno galego, prometeu agilidade e eficacia. O que atopamos foi un entramado disperso, prazos imposibles, tramitación telemática excluinte, ausencia real de lucro cesante e límites que non responden á dimensión dos danos. Un mes para solicitar, logo ampliado outro mes, vaya como se nun contexto de perda total se poidese en 30 ou 60 días peritar, reunir a documentación, buscar asesoramento e presentar unha solicitude impecable. E, ademais, unha mensaxe respecto dos seguros privados. Quen se asegurou é penalizado, quen non recibe axuda íntegra. Con este criterio se desincentiva a prudencia e o risco responsable e cómpre correxilo. Por iso, traemos hoxe os socialistas, as socialistas, de novo, unha defensa clara e constructiva de novas propostas. Medidas concretas para que o rural galego non quede abandonado despois do lume. Primeiro, diferenciar entre autoconsumo e profesionais do Reaga, con discriminación positiva. Se de verdade queremos profesionalizar o sector, as axudas deben distinguir entre quen produce para autoconsumo e as que sostén o tecido productivo rexistrado no Reaga. As explotacións profesionais son emprego, fiscalidade regular, investimento e futuro. Sin discriminación positiva, condenamos a facilidade as explotacións que cumpren as regras. Pedimos, pois, que os baremos, as intensidades de axuda e os topes recoñezan explícitamente esta diferencia. E quero deixar claro que cando falamos de discriminación positiva a favor das explotacións profesionais non estamos en absoluto desprezando nin minusvalorando o papel das pequenas explotacións familiares ou do autoconsumo, que son parte esencial da economía rural, do equilibrio territorial e da cultura agraria galega. Pero o que propoñemos é aplicar un principio de xusticia e proporcionalidade. Quen vive exclusivamente da actividade agraria está dando de alta no Reaga, cotiza, paga impostos e mantén emprego, ten obrigas e riscos diferentes. É lóxico que tamén teña un tratamento diferenciado nas axudas. As explotacións profesionais, como decía, sosteñen o tecido productivo, xeran emprego, innovación e futuro. Por iso pedimos que os baremos, as intensidades de axudas e os topes recoñecen explícitamente esa diferencia. En segundo lugar, revisar e ampliar o tope de 15.000 euros para a alimentación do gando, adaptando a realidade productiva. 15.000 euros poden parecer moito nun titular. Na práctica, para unha explotación media ou grande, pois non chegan. O criterio debe ser obxectivo e proporcional. Número de cabezas, tipo de raza, necesidades alimentarias por ciclo, custos de mercado e tempo real de reposición dos pastos. Propomos, por exemplo, un módulo flexible, verificable, revisable, que impida o abuso pero cubra a necesidade real. Terceiro, entender a duración das axudas de alimentación máis alá dos 6 meses, porque os pastos non obedecen ao do hogar. A recuperación depende da chuvia, da temperatura, do manexo do só e do dano erosivo. Limitar a 6 meses é negar a evidencia técnica e económica. Podería, por exemplo, efectuarse con un esquema por tramos. En cuarto lugar, correxir o criterio de complementariedade co seguro privado.
É un erro penalizar a quen fixo os deberes, a axuda pública debe complementar ata cubrir o dano elexible e verificado, valorando o seguro como parte da cobertura, pero sí nunca deixando en peor situación a quen asumiu unha prima. É un principio elemental da política pública non desincentivar conductas responsables. Propomos, por exemplo, un chan mínimo garantizado por dano. En quinto lugar, recoñecer perdas de produción en froiteiras, en castiñeiros, en viñas, en apicultura, con indemnizacións plurianuais. Un souto non produce o ano seguinte como se nada. Un viñedo castigado polo lume ou calor extrema pode tardar campañas en recuperar. As axudas dun ano son papel mollado. Propomos itinerarios plurianuais con revisión anual. Indemnización decrecente a medida que se comprobe a recuperación, por exemplo, controis sinxelos e estándares por cultivo e zona. Isto daría estabilidade ás rendas e previsibilidade financiera ás explotacións e ás adegas. E, en sexto lugar, incluir a perda de superficie de pastoreo como dano indemnizable. É un dano real e directo, sen pasto hai que mercar a alimentación. Se non se recoñece como produción perdida, estamos agochando o custo e deixando desprotexidas moitas explotacións extensivas que son as que mellor coidan o territorio e reducen o risco de incendios. Incorporar este concepto é xusto e eficiente dende o punto de vista da prevención. E, en sétimo lugar, garantir a percepción da PAC 2025-2027 nas zonas catastróficas. O ministro de Agricultura, Luis Planas, conseguiu que a Comisión Europea autorizase o incremento dos anticipos da PAC ata o 70% das axudas directas tras a solicitude de España e de outros membros, para garantir esta maior liquidez aos agricultores e gandeiros que sofren as consecuencias dos conflitos das condicións climáticas extremas. E gracias á xestión do Ministerio se adiantará a Galicia 45 millóns de euros en concepto de anticipo dos pagos directos da PAC. 45 millóns que vai ter a Xunta de Galicia, que son os que teñen a competencia agora para decidir o importe e o momento do pagamento. Agora tócalle ao Goberno galego facer a súa parte, activar de inmediato este adianto en Galicia, priorizando as zonas declaradas catastróficas, porque sin esa liquidez moitas explotacións irán ao peche antes de poder reconstruirse. E, por último, apoiar almacenistas, transformadores e obradoiros de castaña, especialmente na miña provincia, en Ourense. A cadea de valor da castaña non remata no souto. Hai pequenas industrias que dan emprego e valor engadido ao rural. Este ano van quedar sin materia prima autónoma, van ter que importar. Sin unha liña específica, circulante, investimento para adaptación, diversificación temporal, o golpe será definitivo para estas empresas. Pedimos esa liña específica xa. Precisamos pasar dunha norma dispersa a un plan integral. Por elo, dende o Goberno galego deben proceder á revisión urxente das axudas postas en marcha, escoitando como fixo o Partido Socialista de Galicia as persoas afectadas, os concellos, para correxir carencias, reducir burocracia e aplicar criterios de xusticia e proporcionalidade. E non estaría de máis facer un seguimento parlamentario, un informe público anual, sei que non lle gusta nada, indicadores claros, execución orzamentaria por liñas e calendario de fitos, transparencia para evitar improvisación e propaganda como solen facer. Señorías do Partido Popular, trátase de elexir ou seguimos na lógica do titular ou damos un salto de calidade e facemos do desastre unha oportunidade de cambio. As nosas 8 propostas non son un catálogo teórico, responden ás demandas concretas e surxen do diálogo co sector. Moitas gracias, esperamos que aproben esta iniciativa. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Valcárcel.
Grazas, presidente. Señorías, a situación orixinada por esta vaga de lumes mostrou o alto grado de ineptitude dos dirixentes do PP na Xunta de Galiza. A falla de previsión e neglixencia contribuíu a que se converteran nos incendios máis grandes da historia de Galiza. Un fracaso estrepitoso que trae unhas consecuencias moi graves económicas, sociais e medioambientais. A desastrosa vaga de lumes deste verán arrasou con todo o seu paso, con perdas catastróficas no sector agroforestal. Si falamos de gando, ardeu gando vacún e ovino, naves, palleiras, instalacións, peches, maquinarias, pastos e forraxe nun volume moi cuantioso. Montóns de rolos, de herba e de silo. En canto ao viñedo, centos de hectáreas afectadas fundamentalmente na denominación de orixe en Valdeorras e Monterrei, pero tamén da Ribeira Sacra e do Ribeiro. Soutos, perda de centos de hectáreas de soutos, nos que se perdeu a colleita ou incluso os propios castiñeiros, en moitos casos de decenas de anos ou incluso centenarios. Na apicultura, queima de colmeas, eliminación do seu hábitat, perda de produción na época na que as colmeas estaban a punto de facer a castra, a recollida do mel. Forestal, miles de hectáreas de piñeirais e masas de frondosas autóctonas. Algúns cálculos falan dun volumen de 3 millóns de metros cúbicos arrasados. En resumen, arderon pastos, viñedos, soutos, forraxes, explotacións agrarias, gando, colmeas, maquinarias, montes arborados. Señorías, que é o que fai a Xunta de Rueda para facer fronte a este auténtico desastre para o sector agrogandeiro e forestal das zonas afectadas? Para compensar as persoas que viven do sector primario? Para que homes e mulleres que manteñen as nosas parroquias e as aldeas nestas comarcas non se vexan literalmente expulsadas do sector agrario? En definitiva, que propostas hai por parte da Xunta de Rueda para cambiar o modelo forestal? Hai vontade real na Xunta deste PP de que esta vaga de lume signifique tomar conciencia do perigo no que está a nosa terra? Claramente non. A Xunta sacou unha orde de axudas con moito bombo e platillo, eso sí, pero tamén con toda clase de deficiencias. Señorías, dende o BNG xa lanzamos unha serie de propostas para que esta orde de axudas se cambiara en aras de dar resposta ás necesidades do sector afectado pola vaga de lumes. Desde o BNG, o máis importante, ademais, é o cambio de modelo, é que isto sexa un punto de inflexión. Debemos realmente insistir en que este modelo agroforestal impulsado desde o Partido Popular non revitaliza un medio rural vivo. Desde o BNG pensamos que esta vaga de lumes ten que significar, como decíamos, un antes e un despois, un punto de inflexión. Non podemos seguir cunhas políticas erradas que converten os nosos montes en polvoríns que os levan a arder cada poucos anos. É hora, polo tanto, de pensar no futuro. E, desde o BNG, trouxemos a este pleno pois unha moción, unha serie de propostas desde o plan da cinza á vida, coa idea de abrir ese necesario debate e impulsar un cambio total para o noso rural. Tamén presentamos desde o BNG propostas concretas para axudar as explotacións agrogandeiras e forestais afectadas e que xa foron tratadas na Comisión do Medio Rural na sétima deste Parlamento. Señorías, é fácil de imaginarse que votou o PP as propostas do BNG. Pois votou non a todas. Cando decíamos medidas que respondían ás necesidades de mulleres e homes que viven do traballo do sector agrario, pois tiñamos o non por resposta. Cando falábamos dun cambio de modelo do noso rural, pois tamén nos decían que non. Porén, o que sí que dixo a Xunta de Rueda pois é a eucaliptización e o abandono do rural. E vese perfectamente eso pois na Lei de Acompañamentos dos Orzamentos da Xunta, que marca pois un novo chanzo nesa política de contribuir a máis eucaliptización.
Señorías, entón, se falamos das propostas concretas para resarcir ao sector agrario, gandeiro e forestal, desde o BNG vamos a presentar unhas propostas que concrétanse nunha proposta de adición que están fundamentadas en 3 eixos. Primeiro deles, a burocracia. Creemos que hai que eliminar a tramitación complicada e difícil que impón esta Xunta, porque implica en moitos casos unha asesoría externa. Para que é necesaria tanta burocracia, nos preguntamos? Para que é necesario facer esas memorias, eses informes? Para que? Si despois os técnicos da Xunta teñen que corroborar esa documentación antes da súa aprobación. Entón, a pregunta que nos facemos é: esa burocracia masiva é realmente buscada pola Xunta para evitar pagar axudas? O gallá fora que non, pero creemos que claramente sí. Cal é a consecuencia deste papelame insufrible? Pois a consecuencia vai ser que moitos afectados non van cobrar axudas. De feito, pois de momento o señor Rueda mesmo recoñeceu que non se pagou ainda as axudas. Segunda, dos eixos, o lucro cesante. Temos que apoiar ao sector para que as mulleres e homes que están no sector primario podan vivir mentres as explotacións non xeran ingresos. Porque xa nos dirán vostedes, de que van a vivir as persoas adicadas á apicultura para o ano que ven se as abellas non lles producen? Que produción van ter estas colmeas se non teñen vexetación e flores nos montes? De que van vivir as viticultoras e viticultores até que as viñas queimadas comecen a producir? E os oitos queimados e destruídos, que producen ata que se restablezcan? Que beneficios producen? As mulleres e homes que viven das explotacións agrarias comen todos os días, señorías, e para o ano tamén. E, por último, terceiro eixo, a eliminación dos topes nas axudas. Débense eliminar as limitacións nas axudas para que todas as persoas solicitantes poidan recibir unha axuda que compense mínimamente as súas perdas. Por exemplo, na produción da castaña, que non aparecen recollidas adecuadamente, porque non se prevé a posibilidade de cuantificar os danos e a perda de produción, por exemplo, nas comarcas de Monterrei, de Viana, de Valdeorras. Porque a alimentación do gando e das abellas só aparece recollida para 6 meses. E logo que é o que ocorre? Que despois non van a comer. Como vai estar restablecida a vegetación e a floración en 6 meses? E despois preguntamos, que fan os nosos produtores apícolas? Produtores tamén que perderon a súa madeira, que non teñen ningunha axuda. Plantacións forestais feitas antes de xaneiro de 2020 non reciben axudas. Polo tanto, estes propietarios e propietarias perderon absolutamente todo e as súas plantacións non teñen valor madeireiro ou son totalmente abandonadas pola propia Xunta. En resume, as axudas para as explotacións forestais, para as montes veciñais en Mancomún, son ridículas e non resolven para nada a situación dramática dos montes afectados e da produción arrasada. Señorías, conclúo xa. O sector agrogandeiro e forestal non pode ser o Paganini desta desastrosa actuación da Xunta do PP e non pode ser que sigamos abandonando ao sector despois desta catástrofe. Ao contrario, teñen que ser apoiados e ser parte da solución para que non volva a darse na nosa Galiza un desastre destas características. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Buenos días, gracias, presidente. Buenos días, señorías. Eu penso que os orzamentos que se están analizando estes días, que presentou a Xunta o outro día en Celanova,
deben ser modificados sustancialmente no que corresponde aos fondos asignados á provincia de Ourense. Por varias razóns, sobre todo por a que se está falando nestes momentos, as consecuencias dos incendios do pasado brao que deron un inmenso golpe á economía e á sociedade e ao medio ambiente da provincia, non? O gasto para revertir a situación vai afectar a prácticamente todas as consellerías. E vou facer así un pequeno repaso de todas elas, porque posiblemente arroxe algo de luz ao tema. Da Consellería de Presidencia dependen, por exemplo, as emerxencias e turismo. Durante a vaga de incendios, puxose de manifesto que a coordinación en tema de emerxencias tuvo moitas deficiencias. Na sede de Ourense detectáronse, a pesar do inxente traballo do seu persoal, moitas necesidades de mellora. Eso vai supoñer, lóxicamente, gastos si se pretende mellorar. No ámbito do turismo xa non digo, xa non fai falta falar moito. O turismo da provincia viuse seriamente afectada tanto no momento concreto do mes de agosto dos incendios, por motivos que xa non é necesario decir, pero que tamén se verá afectado o futuro, a medio e mesmo incluso a longo plazo. Habrá que destinar cartos desta consellería en concreto para revertir a situación. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, bueno, a influencia aquí é totalmente obvia. Esta consellería vai ter que poñer cartos e máis cartos para revertir a situación negativa causada no medio ambiente e todo o que afecta ao cambio climático dos incendios. E ademais hai unha cuestión xa máis concreta. Todos coñecen a situación que está a vivirse no embalse das Conchas por contaminación das súas augas. O señor presidente que anduvo por Celanova ou Luz, tuvo algún tipo de contacto co problema nese momento porque persoas afectadas por esa contaminación lle fixeron chegar as súas preocupacións e, lóxicamente, é incluso moi probable que a Xunta teña que acabar pagando importantes sancións. Entonces, bueno, esta consellería vai ter que poñer máis cartos dos que eles pensan para a provincia de Ourense. Consellería de Universidades, de FP, os expertos dicen que fan falta moitos estudios a nivel universitario que poden arroxar luz acerca da causa e do xeito de xestionar os incendios no futuro. Por tanto, esta Consellería tamén vai a ter que aportar cartos por eso. Consellería de Política Social, bueno, acabamos de falar o moito que vai afectar na calidade de vida e nas necesidades económicas e nas necesidades de todo tipo as persoas que tiñan explotacións gandeiras, explotacións agropecuarias, fincas, gando, etc., que, como se ten falado estes días, van a vivir durante meses e probablemente durante incluso anos con escasísimos recursos económicos e que, lóxicamente, esta Consellería de Política Social terá tamén que, como se di en términos coloquiales, apoquinar con cartos para revertir eso, non? Consellería de Economía e Industria, lóxicamente, toda a afectación económica que supuxo os incendios e as industrias que se viron afectadas, lóxicamente terán o seu impacto nesta Consellería que terá tamén que, volvo a repetir a palabra, apoquinar con cartos, especialmente na provincia de Ourense, para repetir a situación. Consellería de Facenda, Administración Pública, os expertos dicen que moitas dos problemas causados polos incendios veríanse minimizados con excepción fiscais ou con modificacións fiscais as explotacións forestais, etc. Quer dizer que incluso esta Consellería de Facenda vai ter que tamén destinar recursos a esta clase de cousas. Consellería de Vivenda, xa sabemos, moitas persoas perderon as súas vivendas, moitas non as perderon, pero as súas condicións de habitabilidade víronse seriamente afectadas, moitas persoas, mesmo incluso como
consecuencia da pérdida do seu poder adquisitivo e da súa precariedade como consecuencia desta situación van a ter máis problemas para acceder á vivenda, tamén a Consellería de Vivenda vai a ter que poñer cartos. Consellería de Sanidade, os efectos dos incendios na saúde das persoas, sobre todo nas persoas maiores que viven neses entornos, tanto desde o punto de vista físico como desde o punto de vista psíquico, van tamén a ter que precisar de axuda e, polo tanto, de aportación de recursos económicos. E aquí volvo a lembrar a petición que fixen estes días da necesidade da especialidade de xeriatría hospitalaria nas áreas sanitarias da provincia, porque digo incluso que as persoas maiores serán unhas das máis afectadas por o fumo dos incendios e por as situacións de estrés que viviron, etc. Consellería de Emprego, Comercio e Migración. Xa ven que vou detallando as consellerías unha por unha porque, máis que decir que en términos globais vai ter que aumentar os cartos, se analizamos consellería por consellería, ponse moito máis de manifesto, non? Emprego, lóxicamente moitas destas persoas perderon o seu emprego ou verse afectados as empresas nas que traballan. O comercio igual, moitas persoas veránse obrigadas a emigrar, ben sexa a outras partes da comunidade autónoma ou do país ou mesmo do estranxeiro e, polo tanto, esta Consellería de Emprego, Comercio e Migración tamén terá que poñerse as pilas e axudar a provincia de Ourense con recursos económicos. Medio rural, bueno, que vamos a decir? Que vamos a decir do que vai ter que facer a Consellería de Medio Rural para tratar de neutralizar o efecto negativo dos incendios. Hasta a Consellería do Mar, que parece que non se ve afectada polos incendios, pero, como saben vostedes, os incendios teñen unha externalidade, que é que despois as cinzas, como consecuencia das choivas, que xa están empezando a ter lugar, pois serán arrastradas aos acuíferos, acabarán indo ao mar, acabarán afectando a pesca e a marisquería e, polo tanto, se os recursos marítimos non se queren ver afectados negativamente por este feito, tamén terán que colaborar a paliar de algún xeito os problemas causados por os incendios. A Xunta de Galicia ten que incrementar os cartos destinados á provincia de Ourense en moita maior proporción da que ten previsto nos seus orzamentos. Non pode confiar a Diputación, parece ser que tamén vai axudar un pouco, pero mire, a Diputación é tamén unha administración pobre. É a Xunta de Galicia que se ten que mollar, habrá que quitar de outros sitios, eu doulle xa unha idea, quitar xa da Televisión de Galicia, que se pode recortar, e, lóxicamente, como recursos limitados, pois para isto, pois habrá que quitar de outros lados. Lóxicamente, pois habrá que ampliar o tope das axudas, habrá que tomar en conta indemnizacións plurianuais, tomar en conta pois a pérdida de superficie de pastoreo, líneas de apoio para os transformadores de castaña e de outros produtos como a mel, ter en conta o lucro cesante e, desde logo, tamén simplificar a burocracia que moitas veces parece disuasoria deliberadamente para que os cartiños queden na administración e non no peto das persoas que o precisan. E nada máis, reflexionen sobre isto porque, tampouco vou olvidar que o Estado central tamén terá, toda vez que declarou zona catastrófica a zona, terá tamén que aportar tamén os seus cartiños. Gracias. Gracias. Ora, saudamos os alumnos de terceiro do ESO do Centro Antonio Orza Couto de Boqueixón, que hoxe visitan o Parlamento. Benvidos ao Parlamento tamén os seus profesores. Bo día, están nos saludando, entón teño que saludarlos. E ora correspondelle o turno, ten a palabra por o Grupo Parlamentario Popular o señor Viso. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos, señorías. Señorías do PSOE, señora da Costa, a verdade é que cando lín esta PNL, a verdade é que non daba crédito. Criticar a quen está a facer a Xunta, que está con axudas concedidas,
olvidarse do seu goberno, o goberno do Partido Socialista, o goberno de Pedro Sánchez, que 2 meses despois anunciou unhas axudas que chegan tarde, que son ridículas e que realmente están pouco claras. A vostedes non lles interesa Galicia. A vostedes non lles preocupa Galicia. Preocúpalle desviar a atención que non se fale do que realmente lles incomoda. Están vostedes, señorías, tan desesperados por atopar cortinas de fume que tapen a corrupción que os envolve, que agora recorren ao único fume que lles queda, o fume dos incendios. A verdade, señorías, é que mentres uns buscamos solucións, vostedes buscan culpables. E cada vez que a Xunta fai, vostedes desfán. E non é por convicción, senón por estrategia política. E o máis grave que o veñen facendo últimamente é que o fan coa dor da xente. Utilizan a dor de quen perdeu o monte, a casa, a colleita, como se fose un argumento político máis. Neso parécense o BNG. Pero falemos claro, o señor Pedro Sánchez, o señor Marlasca, o señor Planas, viñeron a Galicia a falar moito, a prometer de todo, a anunciar fondos, medidas urxentes, un compromiso total, pero Galicia, a día de hoxe, sigue sin ver un euro do goberno central. Pero a vostedes, señora da Costa, as axudas da Xunta parecen insuficientes. Parecenlle que non son as adecuadas. Pero vamos a ir aos feitos. 42 axudas concedidas por vivendas afectadas, por 2,9 millóns de euros. 37 delas en Ourense, señora da Costa. 10 axudas a empresas, por 280.000 euros. 24 axudas a Tecores, por 180.000 euros. E máis de 1.600 solicitudes agrícolas e forestais en tramitación. Gostaríame facer unha pequena comparación que onte tiven o detalle. A Xunta dedícalle para rehabilitación de viviendas 132.000 euros para cada vivenda. O Goberno de España, como máximo, 15.200, señora da Costa. Pero vostedes sigan criticando as axudas da Xunta. A isto súmase... Claro, señora da Costa, eu entendo que lle dei a risa, porque a verdade é para rirse o que dixo o Goberno Central. A isto súmase a ampliación da rede de videovigilancia, cun investimento de 2,2 millóns de euros ata chegar a 237 cámaras, 18 delas en Ourense. Señorías, isto é dar respostas rápidas. Porque, claro, é máis doado vir aquí a criticar a Xunta que asumir as responsabilidades onde realmente as teñen vostedes, que non sei se se olvidou, pero é en Madrid. Pero xa que cuestionan as axudas, imos falar tamén con rigor. Pretender que só cobren as explotacións quítanos Reaga, señora Costa, a verdade é que demostra un descoñecemento fondo do rural galego, onde a imensa maioría dos soutos e pequenas producións, como usted debería de saber, ou se non pregunte, non están rexistradas. Sabían vostedes que máis do 90% dos castiñeiros ardidos non están rexistrados en ningunha explotación? O sea, señora da Costa, como faríamos? Expliquen, de alguma maneira, explíquenos como faríamos ca súa proposta. Deixaríamos atrás a centos de familias xusto as que máis necesitan o apoio. Pero para iso está Galicia, está a Xunta. E para iso, por iso non vai pasar. Porque aquí non se abandona o pequeno produtor, que, por suposto, sabemos que é o que sostén o territorio. Tampouco serven as súas críticas ás axudas da alimentación. Por suposto que neste momento sempre se pode mellorar, pero Galicia ofrece o maior esforzo económico feito nunca nesta materia, cun salto enorme respecto a convocatorias anteriores. Agora asínanse máis cartos e por máis tempo garantindo unha resposta rápida ás necesidades urxentes. Pero tamén, cando remata a tramitación e teñamos a avaliación completa, se a situación o require, haberá novas ordes complementarias. Señora da Costa, eso é compromiso. Cuestionan tamén os seguros agrarios, cando saben, por suposto, que non se pode pagar 2 veces polo mesmo dano. Pero saben o esforzo que ten feito a Xunta de Galicia e esta Consellería. Por suposto que cada vez hai máis superficie asegurada, cada vez hai máis animais asegurados e cada vez hai máis capital protegido. Iso significa unha cousa: o sistema funciona, complementa e protexe e, por suposto, non penaliza. Tamén falamos do lucro cesante. O prioritario neste caso sempre é devolver canto antes a capacidade produtiva. Non abrir debates interminables co que fan, por suposto, é retrasar. Primeiro temos que levantar o sector, apoiar e despois, se fai falta, falaremos de novas liñas. Tamén nos afirman, nos din que non se indemniza por a perda de pastos. Bueno, aquí demostra que realmente nin leron a orden, porque os pastos e forraxes xa están incluídos e xa se pagan. Pedir o que xa existe non é coherencia, eso é ruído, e para eso xa teñen os do BNG.
E para rematar coa súa tentativa de xerar incerteza, crean medo coa PAC, insinuando que os afectados non van a cobrar nos vindeiros anos a PAC. Iso é falso, e vostede o sabe. A Consellería aplicará a excepcionalidade prevista na normativa europea para casos de forza maior, porque as explotacións dos concellos declarados zona catastrófica ou de forza maior cobrarán igualmente a PAC, aínda que temporalmente, como todos sabemos, non poden cumprir as obrigas que lle piden. Esta é unha realidade, seguridade para o sector fronte ao alarmismo que vostedes espallan para rascar un titular. Finalmente poñen enriba da mesa o de indemnizar a industria da castaña. A verdade é que aquí isto non ten ningún sostén porque non é nin económico nin legal. As industrias teñen outras vías de apoio, señora da Costa. As indemnizacións son para quen perdeu a produción, non para quen compra esa materia prima. Pretender o contrario sería unha irresponsabilidade. E con esta petición manifestan o seu tamén descoñecemento da realidade do agro galego. Así que non, señorías, a súa PNL non é unha alternativa, é unha cortina de fume construída desde o resentimento político e non desde a realidade do rural galego. Parece que o lume só escandaliza cando arde nun territorio que é gobernado por o PP, pero vostedes veñen a dar leccións de xestión, de agricultura e de gandería. Os mesmos que ni siquiera foron capaces de sacar ou de garantir esas axudas en tempo e forma. Os mesmos que meteron ao lobo no lespre, que cada día aumenta os ataques á gandería. Os mesmos que deixan os cuartéis do noso rural galego sin gardas civís. Os mesmos que quitan as paradas de bus. Os mesmos que nos veñen a falar da España rural cando o seu ministro tuitero, o señor Planas, ten a desvergoña de decir que o AVE non é un tren para a España vaciada. E acto seguido, señorías, acto seguido eliminaba a parada da Gudiña, en pleno corazón da provincia de Ourense. E por se lle parecía pouco ao señor tuitero, o señor Planas pedía 3 millóns de euros de indemnización. Señor Puente, podo rectificar sobre a marcha, tranquilos. O Planas tamén lle chega ben, pero o señor Puente é o tuitero. Señorías, Galicia non precisa salvadores de última hora, precisa seriedade, compromiso e traballo. Por suposto que non hai goberno perfecto, pero sí hai gobernos serios. E a diferencia entre uns e outros está en que uns traballan e outros teatralizan, uns xestionan e outros buscan fume. A Xunta responde e seguirá ao lado dos que traballan a terra, coidan o monte e manteñen vivo o rural. Porque, sinceramente, hai que ter moito descaro para vir a este Parlamento a pedir responsabilidades, pedir corrección nas liñas de axudas xa concedidas da Xunta, mentras o seu propio goberno, o goberno socialista, o goberno de Pedro Sánchez, maltrata, esquece e despreza a Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Señor Viso, os que non se van a reír nada son os agricultores, os gandeiros, os viticultores, cando escoiten a súa intervención. Non se van a reír nada de nada, porque esta iniciativa nace de diálogo con eles, do diálogo con eles, das peticións deles, sí. Non son as peticións do Partido Socialista de Galicia, son as peticións dos gandeiros, dos agricultores, dos viticultores, dos apicultores. Si, fale con eles, fale con eles. E léase de paso o Real Decreto 939/2025, axudas directas do Estado. Directas e sin ter que facer esa tramitación burocrática imposta pola Xunta de Galicia. Non, porque a Facenda ten os datos das explotacións gandeiras e xa lle va a pagar de forma directa. Aprendan no goberno do Estado. E podía decir moitas cousas máis, pero quería decirle unha cousa, porque aseguraba Rueda, a propósito da tramitación das axudas, se decía un día que non lle ve ningunha ventaxa
o contrario a vostede, a confrontación entre administracións. Eso decía o presidente Rueda. E faría ben vostede en non buscala basicamente polo feito de que ese recurso son consecuencia da errada xestión que o goberno galego mantivo ao longo destes anos. Esta catástrofe incendiaria xa lle dixo onte o conselleiro de Emprego que foi durante 6 anos conselleiro de Medio Rural. Esta catástrofe sería de unhas dimensións moito menores se a Xunta de Galicia non fixera unha política de abandono de rural, de falta de planificación e de falta de prevención. Temos sin facer os plans de ordenación de recursos forestais, señor Viso. Que veñen a decir agora aquí? E agora que din que os concellos van a descontarlle os concellos por non limpar as franxas secundarias cando o presidente Rueda o que decía nesta Cámara no debate do Estado de Autonomía que decía? Que o contrario, que iba a axudar os concellos e cando os concellos de menos de 5.000 habitantes o que iba a facer o señor Rueda era que a Xunta de Galicia iba a pagar esos costes de limpieza. Entón, en que quedamos? Axudamos ao rural ou abandonamos o rural? Eu creo que vostedes fan a segunda cousa. E mire, ademais, este tema é que enfada un, porque nós interpelamos a conselleira, pedimos unha comisión de seguimento do dictamen aprobado polo PP e polo Partido Socialista de Galicia, os únicos que lle dimos o voto de confianza. E resulta que fixeron? Votan que non a comisión que non é parlamentaria e de seguimento. Pero que despois pedimos en unha iniciativa que nos pasaran o listado dos distritos, medios materiais, humanos, prevención realizada, e que votaban que non. Pero que despois foi unha comisión e presentei a pregunta de que me dixeran exactamente que medidas cumpriran do dictamen do ano 18 a raíz dos incendios do 17. Simplemente era contestar a un así, a dous non, a tres sí. Non me contestaron, inda hoxe, opacidade total. E por qué? Porque non queren cambiar o modelo. Van a seguir co mesmo modelo, non van a apostar por o rural, non van a apostar por a prevención, non van a apostar por axudar os que máis os necesitan nesta catástrofe. E despois, eso, como decía outro día o conselleiro de Emprego, quedará no seu haber. E espero que os galegos e galegas que sufriron esta masacre incendiaria teñan en conta o que está a facer o Partido Popular. Nada máis. Acepta a emenda? Acepto a emenda do Bloque Nacionalista Galego que complementa. Vale. Bueno, pois rematado o debate das proposicións non de lei, procedemos á súa votación. Pechen as portas, por favor. E comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa do señor Pazos Couñago, sobre a proposta de resolución que se presente en relación coa situación política e social no actual réxime de Nicolás Maduro en Venezuela. Non hai emendas, votamos. Presentes 73 máis 1, afirmativamente 41, en contra 24, 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Iago Tabarés, sobre as accións que debe levar a cabo o Goberno galego relativas ao aumento da planta xudicial en Galicia, particularmente en materia de violencia sobre a muller e o incremento dos cadros de persoal no ámbito da xustiza. Había unha proposta de transacción, sí, señor Tabarés. Non hai transacción, pero si accedemos á votación por puntos, o que é reclamar competencias ao Estado, exercer as competencias que ten competentes a Xunta, incrementar a renta xudicial segundo a comisión mixta, puntos 1 e 2 van por unha banda, o punto 3 e 4 van por outra. É así? Vale. Estamos de acordo, correcto. Pois entonces votamos, en primeiro lugar, os puntos 1 e 2. Votamos.
Presente 73 máis 1, afirmativamente 34, en contra 40, polo tanto, quedan recitados estes puntos primeiro e segundo. Votamos agora os puntos terceiro e cuarto. Votamos. Presente 73 máis 1, afirmativamente os 74, polo tanto, quedan aprobados estes puntos. Votamos a proposición do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Gonzalo Trénor, sobre a demanda que debe dirixir a Xunta de Galicia ao Goberno de España en relación coa situación dos servicios ferroviarios en Galicia. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 73 máis 1, afirmativamente 65, en contra 9, non hai abstencións, polo tanto queda aprobada esta proposición. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa da señora Fernández Davila, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe adoptar co obxectivo de mellorar a situación profesional e laboral do profesorado dos centros públicos de ensino. Non se presentaron emendas. Votamos. Presentes na sala 73 máis 1, afirmativamente 34, en contra 40, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Aitor Bouza, sobre a demanda ao Goberno galego da creación dun banco público de alugueiro en Galicia. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente na sala 73 máis 1, afirmativamente 9, en contra 40, hai 25 abstencións, polo tanto queda rexeitada. E por último, votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as correccións que debe introducir a Xunta de Galicia nas liñas de axudas aos afectados polos incendios forestais do verán de 2025 dos sectores agrogandeiro e forestal. Entendín que non acepta a emenda do... Non acepta a emenda. Acepta, sí, vale, gracias. Acepta esa emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente na sala 72 máis 1, afirmativamente 33, en contra 40, queda rexeitada. Remataron aquí as votacións e continuamos cunha alteración do orden do día que consiste en sustanciar ahora unha pregunta, en concreto unha pregunta ao Goberno, en concreto a pregunta de doña Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Cando queira. Grazas, presidente. Señor conselleiro, a comunidade educativa do Colexio da Barquiña, en Noia, leva mobilizándose dende o mesmo comezo do curso o pasado 8 de setembro. As súas reivindicacións non son moi diferentes ás doutros moitos centros do país, a eses centros que vostede adoita despectivamente chamar casos puntuais.
A discriminación positiva cara aos centros do rural e a garantía de igualdade de oportunidades de todo o alumnado das que vostede fachendeou aquí na súa comparecencia de hai 15 días aínda non chegaron a Noia, case 2 meses despois de ter comezado o curso. Por un lado, nese centro, a súa consellería suprimiu unha praza definitiva de educación primaria con perfil de inglés, recollida no catálogo do centro e negada teimudamente pola Inspección Educativa, quen insiste en que só se contemplan 6 mestres cando, insisto, eu tamén, o catálogo vixente recoñece 6 máis un de filoloxía francesa. Quenes son vostedes, señor conselleiro, para terxiversar e mesmo negar o que contempla o catálogo? Que nós saibamos, entre as atribucións da súa consellería non figura a de mentir ou querer manipular o que mesmo está publicado no Diario Oficial de Galiza. Por outro lado, a súa consellería concedeu ao Cole da Barquiña no curso pasado o desdobre da aula de segundo de primaria por contar nese momento con 24 nenos e nenas, dos que 3 tiñan necesidades educativas especiais, 2 deles cun grao de dependencia 2 e outro con grao de dependencia 3. É dicir, un total de 28 alumnos ponderados. A esta mesma aula, que agora xa cursa terceiro de primaria, aínda sumando un alumno máis a chegar a un total de 25, o que se traduce en 29 ponderados este ano, a Consellería non lle merece o mesmo recoñecemento e négalle o desdobre. Vostede é moi dado a falar de criterios, pero os seus criterios adoitan ser como os principios de Marx, de Groucho Marx. Se non lle gustan, teñen outros. Porque cais son os criterios, señor conselleiro, que valeron o curso pasado para o desdobre e este ano xa non valen? Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez. Moitas gracias, presidenta. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a flexibilidade da señora diputada para poder adiantar esta pregunta e dicir que, bueno, estamos outra vez ante un discurso habitual por parte do Bloque Nacionalista Galego e se ven as teimas nesta pregunta concreta das diferentes teimas e das estrategias políticas do Bloque Nacionalista Galego. En primeiro lugar, sempre se nos acusa, e vostede o volveu a dicir aquí, de que facemos propaganda. Eu diría que o Bloque fai propaganda á inversa. É unha nova modalidade de facer propaganda. Porque normalmente a propaganda é intentar convertir a mentira en verdade ou intentar convencer a alguén de que a mentira é verdade. Iso é a propaganda ordinaria. Pero vostedes é a inversa. Porque vostedes intentan convencer aos cidadáns do que é verdade é mentira. É xusto ao revés. Do que é verdade, vostedes intentan dicir que é mentira. O dixo aquí e o dixo por escrito na exposición de motivos, porque a parte pon entre comillas. O señor conselleiro, o presidente da Xunta, sempre moi fachendoso, sempre din que os orzamentos deste ano e do anterior son o máis grande da historia de Galiza en educación. É verdad, usted cuestiona. Di tamén que hai, que nós, eu pon como se fora unha crítica, o que nós dicimos, menos alumnado e máis profesorado. É verdad? Melloramos en equidade, todos os datos o din, é verdade. Hai unha discriminación positiva cara aos centros de rural, que vostede cuestiona, é verdade. Galicia ten un ensino que garantiza as oportunidades, é absolutamente verdade, recoñecido por todos os organismos nacionais e internacionais que fan análises comparativos. É dicir, vostedes intentan convertir a verdade en mentira, é propaganda á inversa. Despois, outra teima que vostede tamén di, que a pon por escrito e que tamén a dixo no debate, é criticar os inspectores, criticar os funcionarios que non fan o que vostede lle parece que teñen que facer. É habitual, moi habitual. Aquí tamén, aquí incluso dedican un calificativo aos inspectores de educación, que tamén habrá algún inspector de educación, supoño que habrá de todos os partidos políticos, de calquera ideoloxía política, que realmente chamarlle teimudos e que negan teimudamente todo isto, me parece un pouco atrevido por a súa parte, pero como non coincido que teñen os inspectores cos seus, fan mal o seu traballo, e o critican, como suele ser habitual.
Outra cuestión concreta que se ve, que vostedes collen un caso particular e intentan facer un mapa xeral que obviamente tamén o din de xeito interesado os datos que teñen. É certo que neste discurso de serie lle faltaron dúas palabras que seguramente as dirá, privatización e recortes. Sempre o din. E despois, cando un vai á serie histórica e moitísimas cuestións de quen máis apoiou ao ensino concertado foron, curiosamente, vostedes. E nós non temos nada que dicir, pero o seu discurso se cae realmente cando se compara con datos que vostede pon encima da mesa. Gracias. Réplica, señora Pérez. Señor conselleiro, quedou aquí ilustradísimo canto lle importa a vostede os problemas que ten o Colexio da Barquiña, porque nin o nomeou, non dixo nin palabra a ese respecto. Mire, vostede, señor conselleiro, vostede xa se veu obrigado pola presión da comunidade educativa do Colexio da Barquiña a que se lle sumou a do IERS do campo de San Alberto a corrixir o recorte na dotación de coidadores que fixo no comezo do curso. Pasaron de 2 a 1 compartido entre os dous centros, aínda existindo alumnado con grau 3 de dependencia nos dous centros. Todo eso xa o tuvo que rectificar. Agora, vostede insiste en disfrazar a supresión dun mestre de primaria recoñecido, insisto, no catálogo do centro e a eliminación do desdobre da aula de terceiro ca que o ano pasado contaban e véndenola como que a calidade e a atención educativa están garantidas. Conselleiro, vostede pode dicir o que quere, que non dixo nada, insisto, non dixo absolutamente nada, pero a comunidade educativa da Barquiña xa non lle compra nin os seus supostos criterios nin a súa propaganda. Sabe por qué? É moi simple, porque os seus criterios limitan gravemente o dereito a unha educación e a unha atención que necesitan e que lles corresponde e que non teñen. Unha educación e unha atención que tampouco lle están a prestar a Mauro. Antes estuvo vostede reunido con uns alumnos. Aquí, hoxe, ten a mamá de Mauro, que é un neno con dependencia de grado 3 ao que obrigan vostedes a adaptarse ao horario do transporte escolar e a perder horas lectivas por mor das limitacións dese transporte. Como digo, pode explicarlle a súa nai por que é o neno quen se ten que adaptar ao horario do transporte perdendo aulas e non o transporte ao neno, que é realmente o neno quen ten os problemas. En definitiva, ten vostede moitos axustes, como lle chama vostede, que facer. E hoxe queremos que nos diga, pero a ver se nos di algo, claro, se vai facer esos axustes, como vostede lle chama, ou vai seguir mirando para outro lado. Réplica do Goberno, señor Rodríguez. Bueno, señora deputada, usted sabe que hai 2 turnos de intervención. E usted sabe tamén esos criterios que non existen, que están feitos por inspección. Esa teimuda inspección, teimudos funcionarios que como non fan o que vostede lle gusta que fagan, pois son malos profesionais. En todo caso, mire, lle vou dar os datos que vostede me di. Usted sabe perfectamente que no centro hai 12 unidades, ou debería saber, supoño. 3 unidades de educación infantil e 8 unidades de educación primaria. Falamos de datos concretos do Rodríguez Caraxo. Ratios. Todas as unidades están dentro dos ratios máximos establecidos por lei. Por certo, moito máis baixos dos que ten a normativa estatal aprobada por os partidos de esquerdas como vostedes. Se cumpren a reducción de ratios en cuarto e quinto de primaria de 25 a 20, como se acordou cos sindicatos que quixeron dar un paso ao frente en este caso. As ponderacións, que tamén son fruto do acordo sindical de cuantificar por 2 ou por 3, de baremar por 2 ou por 3 aos alumnos con necesidades educativas especiales que teñen un certificado médico que fixa o grado de discapacidade, se está cumprindo. E cando hai un incremento da ponderación sobre un número físico, se manda un profesor técnico de reforzo, se manda un profesor mega. Se vostede nega iso, señoría, é mellor marchar para casa todos, porque está negando a verdade. A súa é auténtica propaganda a inversa, que é, basicamente, negar a verdade e cuestionar datos que están nos informes de inspección. Profesorado. Vostede fala de perda de profesorado. Falou de catálogo. O catálogo fixa 18 profesores. 18. Sabes cantos hai? Usted? 22,5. Hai
4,5 profesores por riba do catálogo. Sabe cantos alumnos hai? 217 alumnos, é dicir, unha media de 9,6 alumnos. Especialistas en atención á diversidade. Hai 4,5 especialistas en atención á diversidade. Sabe cantos hai en ese catálogo que, según vostedes, non se cumpre? Temos 2,5 profesores de PT, de Pedagogía Terapéutica, no catálogo hai hai 2 profesores de Audición e Linguaxe, no catálogo hai 0. A teimuda inspección, que di vostede, debe ter moi mala vista, tal como se está vendo. Hai especialistas de educación infantil, pois hai 3 especialistas de educación infantil para 3 unidades de infantil, cando lle corresponde unha por cada unidade. E hai 2 especialistas en inglés, dos cuales hai, como mínimo, 3 docentes con perfil inglés que poden atender ao plurilingüismo, señoría. Creo que os datos que se están a dicir, igual que no personal auxiliar coidador, que vou dicir ahora mismo, deixanos a vostedes na propaganda inversa. Personal auxiliar coidador. Hai 2 profesionales, os mesmos que había o ano pasado. Houve un momento puntual, nun caso extraordinario, durante unhas semanas, que un tuvo que ir a outro sitio. Pero só ese caso concreto de 2 semanas. Rematou o seu tempo, señor conselleiro. Moitas gracias. Saben que o tempo das preguntas é o que é. Moitas gracias. Continuamos coas interpelacións de don José Manuel Golpe Acuña e 2 deputadas e deputadas máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a estrategia da Xunta de Galicia para garantir o desenvolvemento das plantas de biogás. Para defender ou formular a interpelación ten a palabra o señor Golpe. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Bo día, señora conselleira. Benvida ao Parlamento a esta interpelación na que queremos falar da tecnoloxía da planificación das plantas de biogás. Levamos xa tempo escoitando da oportunidade que Galiza ten co biogás, unha oportunidade para valorizar enerxéticamente residuos urbanos, restos alimenticios, estercos, xurros, co objetivo de reducir emisións, para xerar enerxía renovable para darlle vida ao rural, dado que o biogás é un combustible renovable que se produce a partir da descomposición anaeróbica de materia orgánica e principalmente o que se está a utilizar a nivel industrial son residuos agrícolas, xurro e estercos. E compre diferenciar, ou polo menos nós diferenciamos moi ben, o que ten que ver con un residuo agrícola co que son xurros e estercos. O xurro e o esterco para nós non é un residuo, senón que é un recurso das gandeirías que serve para abonar principalmente. E se converte nun problema é por falta de base territorial onde espallalo e non por non ter onde utilizalo. E como ben saberá vostede, a tecnoloxía do biogás ou biometano pode ser un instrumento para acadar, para conseguir a verdadeira economía circular, como pode ser no caso da produción de biogás en plantas para autoconsumo local. Sen embargo, moitas destas plantas proxectadas hoxe en día nesta nova vaga que nos está chegando de novos proxectos están recibindo unha forte oposición social por parte da veciñanza das localidades próximas. E imos ver un pouco por que se está a producir isto e como veñen as cousas dadas ata o día de hoxe, non? E se arrancamos vendo que é o que nos dice o Estado español sobre o biogás, pois aí temos unha folla de ruta aprobada no ano 2022 que identifica tanto os retos como as oportunidades e que fixa os obxectivos tanto no ano 2030 como no ano 2050 para esta tecnoloxía. O Plan Nacional de Enerxía e Clima revisa este documento no ano 2023 e a alza, fala de chegar a uns 20 teravatios hora para o ano 2030, o que sería duplicar a cantidade que fixaba a folla de ruta inicial, pero aínda así non se cumple ca folla do REPowerEU, o plan presentado pola Comisión Europea no ano 2022 para reducir a dependencia enerxética de Europa estratégica, acelerando o compromiso con gases renovables e o aforro de enerxía e electrificación. É dicir, unha vez máis, poñen os deberes máis grandes. Esta folla de ruta do biogás, que é un documento estratégico, identifica 45 medidas para acadar os obxectivos, moitas das cales especialmente están destinadas a facer obrigatorio o tratamento dos residuos e restos orgánicos, que aínda non se implementaron obrigatoriamente ao día de hoxe. Compre sinalar que
Tendo en conta os residuos orgánicos, xurros e estercos que poden xerar biogás e biometano, o Estado español é un dos países con meirande potencial de produción solo por detrás de países como Francia ou Alemanha. E neste escenario, o papel que debe xogar Galiza ou o papel que está xogando Galiza pois é unha incógnita. A pesar de que a Axenda Enerxética de Galiza establece un obxectivo do crecemento desta tecnoloxía en máis de 200% ano 2030, pois sigue sendo unha incógnita. Porque, ao contrario do que sucede noutras partes do Estado, en Galiza non temos nin planificación, nin regulamentación, nin unha folla de ruta que nos leve a pensar que hai alguén ao mando. Hoxe temos diante unha política pública que non busca o impulso deste tipo de tecnoloxía a través dunha planificación clara, senón que temos un baleiro legal coberto a base de improvisacións, declaracións de proxectos estratégicos e conflitos sociais que se multiplican. Toda referencia ou todo un recollemento desta tecnoloxía do seu uso ven a través do Plan de Xestión de Residuos Industriais de Galicia, o PRIGA, que aí sí se detalla, se recolle o enorme potencial de produción de biogás no noso país, asentado sobre todo en xurros e residuos agrogandeiros. Nesta PRIGA falase da media de produción, por certo, compra repasar os datos porque creo que hai un erro cun cero. Na última versión que está publicada na web falase de que no ano 2020 xeráronse en torno a 44.000 toneladas, eu creo que falta un cero, son 440.000 toneladas, compre revisal. Pero, bueno, fora deste pequeno dato, a extrapolación anual que vai facendo este plan de residuos dícenos que aló polo ano 2030 imos chegar en torno ás 723.000 toneladas de residuos biometanizables, o que habría que sumar 345.000 toneladas de lamas de depuradora, que tamén é un produto metanizable, e tamén non podemos deixar de lado a fracción biodegradable dos residuos sólidos urbanos, que sumaría algo máis de 50.000 toneladas máis. Evidentemente, nin por oportunidade, nin por necesidade, toda esta cantidade de produto metanizable vai acabar dentro dun biodigestor. Isto non sería nin lóxico nin desexable. Aínda así queda patente que temos recursos, tanto na parte da industria agroindustrial como tamén na parte da fracción orgánica de residuos sólidos urbanos ou nas lamas de depuradora. Este PRIGA tamén analiza cal é a situación actual das plantas de tratamento deste tipo de residuos, deste tipo de xurros e estercos, e falanos que nas 24 plantas que temos repartidas en todo o país hai unha capacidade de xestión de 1.176.240 toneladas. E ese mesmo documento, ese mesmo plan de xestión de residuos industriais, danos un dato rechamante. Desa capacidade de tratamento existente actualmente no noso país únicamente se está a utilizar o 37%. É dicir, unhas 43.527 toneladas. Este dato eu creo que evidencia, claro, que non temos unha ocupación real, entón, evidencia que temos unha carencia clara dun ordenamento físico, dun ordenamento estratégico, dun ordenamento legislativo deste sector, unhas reglas claras sobre como, onde e con que límites se pode implantar este tipo de plantas. Nos 2 últimos anos veñense multiplicando os proxectos de plantas de biogás ao largo e ancho do noso país. Abonda a facer un repaso polo Diario Oficial de Galicia, polos medios de comunicación, que a veces non sabemos quen é quen, para ver cal é a dimensión desta nova interese, desta vaga de interese que hai por ese tipo de proxectos no noso país. E vou citar uns cuantos dos que teño eu na lista, que seguramente habrá moitos máis. Podemos empezar polo Nortegas en Curtis, tamén en Curtis a planta de Vertes Bioenergy, a Rate Biogás en Sarreus, Lava Blanca en Coeses, Biofertilizantes Xunqueira de Ambía, 3Cs Energy Group en Antas de Ulla, Agroamo en Castro do Rei, 3Gs Energy Group en Sabiñao, unha que non ten nome todavía no Concello de Trazo, Planta Bio na Golada, Lugaz Enerxía en Lugo e Biometano de Galicia en Mazaricos. Toda esta lista destes 12 proxectos que lle acabo de citar, algúns deles declarados proxectos de industrial estratégico, tamén chama a atención o dato da xestión da capacidade de tratamento, que suma máis de 1,5 millón de toneladas anuais, unha proba máis de que non existe planificación que ordene este sector. Dá a impresión de que a Consellería prefere ir autorizando planta a planta, caso a caso, sen un plan sectorial
do biogás nin con criterios comuns. E, mentras tanto, noutras partes do Estado, noutras partes de España, sí que hai legislación específica. De feito, Cataluña ven de renovar estes días a súa estrategia de biogás 2024-2030. É mesmo unha norma técnica que regula o dixestato, porque acaban de analizar que teñen un problema serio con isto. Castela e León traballa nunha lei que establece distancias e límites de capacidade. Euskadi incorpora o biogás e biometano á súa lei de transición enerxética e Andalucía está traballando nun borrador e unha folla de ruta que regula o uso agronómico deste dixestato. E aquí, que temos? Nada. Seguimos aplicando a normativa estatal, o Real Decreto 815 de 2013 e a Lei 9/2021 que o único que fai é simplificar os trámites administrativos deste tipo de plantas. Por certo, unha lei que se vai modificar ou que pretende modificar a través da Lei de Acompañamentos de Orzamentos do ano 2026. Non hai guía técnica, non hai normativa ambiental específica, non hai límites de capacidade nin distancias. Non se fixeron os deberes de momento e tampouco se ve moitas ganas de facelo. Dentro do BNG temos unha proposta moi clara, non nos opoñemos a este tipo de tecnoloxía, non sería lógico opoñernos a tecnoloxía de biogás, pero sí que temos unhas demandas moi específicas. E demandamos establecer distancias mínimas entre as plantas e os núcleos de poboación, tamén a bens patrimoniais ou bens culturais, fixar distancias máximas de transporte de material de xestar con criterios científicos e ambientais. Isto é un criterio básico e crítico, porque debe haber unha avaliación do ciclo enerxético integral de cada planta, establecendo límites polos que se evite un rendemento negativo tanto no ciclo de CO2 como no ciclo enerxético. Lóxicamente, isto implica limitar a capacidade das plantas. Temos que traballar con plantas máis pequenas e temos que limitar a distancia onde se poden recoller os xurros, non se poden dar a centos de kilómetros de distancia. Temos que legislar o sector en xeito global, establecendo parámetros sobre que materiais poden entrar a dixestar e que materiais van sair. E o control de emisións de cheiros é un punto clave. Control da odorización, para o que se debe de condicionar os promotores a utilizar as mellores técnicas disponibles en cada momento para limitar a emisión de cheiros e tamén a medición continua en varios puntos localizados na contorno da localización das plantas e que estes datos sexan públicos, de acceso público aos datos de odorización. Un punto fundamental é regular a xestión do dixestato, definir o seu estatuto xurídico e agronómico e é preciso regular que se vai facer con todo o que se produce, que non nos pasa o que está pasando ahora en Cataluña, que tuveron que sair ao rescate da biodigestión. E non hai só que controlar os niveles de nitratos e fosfatos, que é un dos puntos claves no tratamento de produtos agrogandeiros, senón tamén, cando entran produtos Sandage, é obligado un control bacteriolóxico. Un control bacteriolóxico reforzado, analizar e detectar a presencia de antibióticos ou outros axentes bioquímicos no dixestato e darlles un tratamento axeitado. E xa se falamos de lamas depuradora, o control de metais pesados é outro dos deberes que teñen que estar recollidos dentro da legislación específica. Tamén pedimos restringir o tráfico asociado a estas plantas, limitando a circulación por cascos urbanos e aldeas, establecendo itinerarios alternativos. E tamén lle propoñemos crear un sistema galego de garantías de orixe de biometano, igual que se creou un sistema galego de bonos de CO2 para plantacións. Estou rematando, señora presidenta. A igual que o que está funcionando onde fai prácticamente 15 días no MIBGAS. Son medidas de sentido común que xa están a aplicar en outros territorios estatais e europeos. Señora conselleira, nós o que sabemos, o que temos moi claro que Galicia non pode ser ou non pode seguir sendo un laboratorio dos proxectos donde non haxa unha lei que o regule, por iso combinamos hoxe a debatir sobre este tema. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, don Ángeles Vázquez Mejuto. Moitas gracias, señora presidenta. Señor Golpe, en primeiro lugar, e ademais creo que non dá lugar a ningún tipo de discusións, hai que decir que máximo rigor técnico en todo tipo de evaluación ambiental e, sobre todo, hoxe centrámonos no que a vostedes lle preocupa, que en este caso, son as plantas de biometano e biogás.
Cando digo máximo rigor técnico, falo de as afeccións á poboación, falo de a saúde e, por suposto, falo de o medio ambiente. Todos os proxectos teñen que cumplir estritamente coa legislación vixente e creo que, ademais, está máis que demostrado. E eu síntome moi orgullosa dos técnicos, dos funcionarios da Xunta de Galicia e, en concreto, dos de Medio Ambiente, porque, a pesares das múltiples persecucións e das múltiples denuncias por cuarta vez consecutiva, o Supremo lles dá a razón e, por primeira vez, tamén llo dá o TJUE. Partindo de isto, señor Golpe, e escoitando a vostede, tal vez a sociedade pode creer que aquí non existe ningún tipo de regulación, isto é todo show e, polo tanto, todo aquilo que vostede di está recollidos nas evaluacións ambientais que, por suposto, se teñen en conta, que, por suposto, os informes son públicos e, cando se cumple estritamente coa lei, os informes son favorables e, cando non se cumple, son desfavorables. Cal é o cometido da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático? Avaliar, dende o punto de vista medioambiental, pero non só avaliar. Efectivamente, e vostede citouno, existe o PRIGA, que deben de coñecer o PRIGA e, ademais, que houbo a participación pública e onde está reguladas, entre outros, por exemplo, as distancias en sí. Pero sí hai algo que debemos de ter claro, señores do BNG e tamén señores do PSOE, que é a ausencia de un marco común. A ausencia de un marco común que debería estar establecido polo Goberno Central con unha ruta dende o ano 2022 e resulta que estamos no ano 2025 e non se fixo absolutamente nada. Non se fixo absolutamente nada e tiña un fin esa ruta e ese fin era establecer os obxectivos de cooperación entre as distintas comunidades autónomas para que os criterios foxen homoxéneos tanto de carácter administrativo como de control. E cando digo de control, pois é enerxía e, polo tanto, como é enerxía, hai que enchufarse a unha rede e sabe vostede o que está ocorrendo coas redes. Polo tanto, efectivamente, o Goberno Central decidiu que cada comunidade autónoma lexisle porque lle dá igual, ao final, o colapso non colapso, o que fagamos cada comunidade autónoma, pero Galicia, créame que o ten claro. E teno claro e, ademais, apostamos polas plantas de biometano, polas plantas de biogás, frente a outros que tan pronto se anuncia unha planta, tan pronto empeza o procedimento ambiental, fíxese que xurde unha plataforma. E son os veciños? Pois a veces son os veciños e outras veces eses veciños están hostigados por certas persoas que teñen nomes e apelidos, que, por suposto, nin reciben o empresario porque non lle interesa, tampouco deixan participar nesas reunións e que se cánsanse, señor Golpe, e non me extraña que se cansen, e menos mal que siguen apostando por Galicia porque saben que hai seguridade xurídica e saben que hai un goberno que estritamente fai cumplir a lei. A partir de aquí, tendo claro que vostedes optan polas plantas de biogás e biometano, porque a veces eu dudaba se iso era así ou non, independentemente de que falen do cambio climático, tamén lles pídolles que impulsen, igual que facemos nós, para que o Goberno Central cumpla con uns mínimos. Non lle decimos que faga o noso traballo en absoluto, pero a enerxía hai que controlala e hai que facer as distribucións e as redes teñen que estar presentes. E resulta que non, e dareille datos. Independentemente de todo isto, a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático conta coa normativa sectorial vixente e os criterios establecidos no Plan de Xestión de Residuos Industriais de Galicia, o PRIGA, para autorizar as novas instalacións de aproveitamento de biogás. O biogás e o biometano constitúen fontes de enerxía 100% renovables cun poder enerxético moi similar ao gas natural e contribúen á economía circular, aquela pola cal aposta Galicia, e tamén pola transición enerxética, permitindo a sustitución de combustibles fósiles, e aí estamos continuamente empuxando, dando saída aos residuos agrícolas, aos xurros, aos residuos alimentarios e tamén ás augas residuais. Xoga, polo tanto, un papel esencial na reducción da contaminación dos acuíferos por nitratos. E aquí non estamos dicindo que de repente o gandeiro non poida utilizar o seu xurro porque é
imprescindible que así o faga, máis ben son outros quen din que ten que haber gandeirías canto máis pequenas, mellor, que non produzan xurros e así que haxa menos contaminación. O único é que a xente necesita vivir dignamente e necesita vivir ben. Temos un gran potencial, temos que aproveitar ese potencial. Neste momento temos 8 plantas que están autorizadas en funcionamento. Hai outras 8 plantas que están en evaluación ambiental. É público, é transparente, non hai nada que ocultar. Distinto é que alguén presente unha planta nun lugar ou noutro, tamén as pensas de como van correndo vostedes uns e outros a denostar ese proxecto empresarial. E empezan con uns e continúan con outros, porque eso pois parece que lles conduce a un camiño que ese camiño que di a UPG no a todo, amparándonos unos e outros, bloque e PSOE, e entón que non se faga nada en Galicia, porque así vai nos ir un pouquiño millor a todos nós. Pois miren, que reclamamos dende Galicia? Pois reclamamos ese marco normativo de planificación enerxética, unha e 1000 veces. Reclamamos que o potencial que ten Galicia e o potencial que ten España, ao final, se vexa en postos de traballo verdes, en enerxía limpia, en chegar a esa neutralidade climática non só Galicia, sino tamén España no ano 2040. E temos contextos ben distintos. Comparemos España, efectivamente, con Alemanha ou comparémola con Francia. O potencial de produción de biometano podría cubrir o 45% da demanda de gas natural en España, que ven a ser o equivalente a un 100% do consumo doméstico e o 62% do consumo industrial. Pero parece que en Galicia non vale nada e se podemos montar plataformas e algaradas, moito mellor. E volvo a insistir, das 8 que están en evaluación ambiental, vostedes van a ir correndo para decir que en Galicia non se cumpre a lei, para decirlle aos veciños que contaminan moito, moitísimo, que non vai haber ningún control ata que os empresarios decidan desistir. Menos mal que os empresarios, ao final, teñen alma de construir país e continuarán adiante con un obxectivo, e ese obxectivo é axudar a desenvolver económicamente a Galicia, pero tamén a coidar o medio ambiente. Nos últimos anos, o número de proxectos asociados á produción destas enerxías non deixou de medrar no conxunto do país, falo de España, pasando de 59 no ano 2020 a 407 no ano 2024. Pero é aquí a cuestión. De todas esas solicitudes, ao final, saben o que ocorre? Que en setembro do ano 2024 só había 48 proxectos conectados á rede de gas. De quen é a rede de gas, señor Golpe? Tamén é das comunidades autónomas? Ten algo que ver o Goberno central? Ou deixámolos que sigan campando as súas anchas e que non fagan absolutamente nada? Cifra que contrasta, por exemplo, cos 704 puntos de inxección de biometano á rede gasística que, por exemplo, ten Francia. Esta é a realidade. España, Francia, como se está xestionando e se poden inxectar á rede ou non se poden inxectar. A Xunta está garantindo unha implantación ordenada e medioambientalmente segura. Está a tomar como referencia, como dicía ao principio, o Plan de Xestión de Residuos Industriais de Galicia, o PRIGA. PRIGA que está en vigor ata o ano 2030. E, por suposto, a normativa sectorial de aplicación. Isto faise na avaliación dos diferentes proxectos e tense en conta, señor Golpe, a localización e o impacto territorial, a racionalización da capacidade das plantas, tense en conta a regulación dos materiais procesados, a regulación da xestión do dixestato despois do proceso de biometanización, a restrición da circulación do transporte pesado. Polo miúdo, e creo que xa non me dá tempo dicir que a localización ou impacto territorial é fundamental e evalúase e, ademais, é un criterio que
Está por escrito, non é algo que diga eu aquí e que despois non este reflexado nos distintos informes sectoriais. A racionalización da capacidade das plantas, por suposto, é que ata aquí poderíamos chegar. A regulación dos materiais procesados, é que non hai dúbida ningunha sobre esa regulación de materiais pesados. A xestión do dixestato. Ten que ir rematando. Hasta aquí poderíamos chegar, pero como imos autorizar unha planta se ao final non sabemos que é o que se vai facer co dixestato. Por lo tanto, seguiremos traballando na liña marcada por a legislación vixente, centrándonos no PRIGA que foi moi participado, que vostedes deberían de coñecer de primeira man, pero sí é certo que hai algo fundamental. Insten o Goberno central, como tamén instamos nós, a facer os seus deberes e a ter un marco común nas distintas comunidades autónomas. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Réplica, señor Golpe. Gracias, presidenta. Señora conselleira, máximo rigor técnico. Repiteuno 3 veces. Máximo rigor técnico na xestión das plantas de biogás. Pois eu vou dicir desde aquí aos promotores destas plantas, como teñen o máximo rigor técnico equivalente ao da xestión dos proxectos de enerxía eólica, 90 proxectos paralizados pola xustiza. Iso é rigor técnico. A ver. E logo, eu creo que teñen vostedes unha teima con eso das algaradas e de que somos os primeiros en opoñernos aos proxectos. Eu acabo de dicir que o BNG non ten nada en contra da tecnoloxía do biogás. Temos moito en contra de como se está aplicando esta tecnoloxía e de que proxectos están chegando ao noso territorio. E estaremos detrás de cada pancarta, de cada faixa que defenda estes atropelos que se están cometendo por parte da industria permitidos pola súa consellería. E vai seguir sendo así. E usted lía entre liñas, porque moi listo non son, pero vou apartando dos coches, como dixo aquel, e usted lía entre liñas ese afán de algúns empresarios galegos en facer cousas e nós estamos sempre detrás. Pois mire, voulle dicir, hai algunha empresaria galega que se dedica a sacar notas de prensa disparando a uns e outros, igual que vostede acaba de disparar contra o BNG, que parece que somos sempre o mono de feira, non? Cando algo non funciona, a culpa é del BNG. Que los vecinos se rebotan, a culpa é del BNG. Que ponen camisetas amarillas, a culpa é del BNG. Pois mire, os problemas que teña esa empresaria que a Federación de Veciños de Lugo é problema dela, non é problema noso. É que non minta, porque ao mellor tamén acaba no tribunal. Porque salir na cadena SER dicindo que non se reciben os empresarios cando hai unha foto na que está o tenente alcalde, a señora Roxo, a señora Valcárcel e esa empresaria, iso é mentir. Así que non utilicen o BNG como peza de toque. De todos os xeitos, 10 minutos de intervención da Conselleira de Medio Ambiente do Goberno da Xunta de Galicia para falar do que non fai o Estado, outra oportunidade perdida. E houve un momento que eu creín que estaba vostede confundida, porque vostede falou da planificación enerxética. Da planificación enerxética se acaba de aprobar, por certo, que a súa compañera, a señora Lorenzana, saleu moderadamente satisfecha desa reunión, eso que pon nos titulares que sacou a Consellería de Industria. Pero estamos falando de gas. Estamos falando de gas. E o gas ten unha particularidade que non ten a electricidade. E vou explicar. Permítame ser pedante neste tema. Hai 6 plantas proxectadas, das que eu lle lin antes, que non están en zona de gas natural. Esas 6 plantas teñen unha forma de sacar o gas que é a través de camións comprimindo o gas. Non hai, por tanto, un problema de planificación da rede de gas. Se hai, será cuestión de analizalo e de metelo no que nos estamos demandando hoxe aquí. Que haxa unha estrategia clara do Goberno galego sobre as plantas de biogás e que exerzan vostedes as competencias que teñen atribuídas e non se escuden en que es que o Estado non hace. O Estado demandaremos ao Estado que teñamos que demandarlle na súa sede. Aquí temos que demandarlle a vostede que paese a vostede conselleira.
seguindo cas algaradas e cos proxectos e con máximo rigor, voulle poñer un exemplo. Vostede dice que calquer proxecto que se admite a trámite, calquer proxecto que se aproba ten o máximo rigor dos técnicos. Bueno, simplemente voulle dar un dato. E voulle dar un dato que pon de manifesto que tampouco existe un plan para o dixestato, que é unha das cousas máis graves que pasan con esta tecnoloxía. Non existe, hoxe en día, ningún plan de xestión do dixestato, ni na súa forma sólida, ni na súa forma líquida. E iso é certo, e non o pode negar, non o pode refutar. E voulle poñer un exemplo. Hai unha planta proxectada en Xunqueira de Envía, non sei se coñece vostede ese concello, pero convido a que o vai a visitar, que o lixiviado líquido, é dicir, o dixestato líquido, está proxectado en dúas balsas, a ceo aberto, nunha zona inundable. Vostede entenderá que os produtores de pataca desa zona están nervosos, teñen medo. É dicir, o día que encha isto, distribuye todo ese dixestato por toda a plantación. E non hai unha norma, ni unha sola autonómica que regule nin como hai que usar ese dixestato, nin como hai que protexer a esta xente que ten as plantacións pegadas a estas balsas a ceo aberto do mal que poden sufrir en caso dunha crecida, en caso dunha inundación. Hai que entender algo básico. A produción de biogás non é só unha cuestión enerxética. É unha peza indispensable da economía circular. E a nosa proposta que hoxe tenemos aquí non é só falar de plantas, é falar do que estas plantas xeran, do que estas plantas producen. E deste residuo que lle acabo de dicir que é o dixestato que todavía non está... Ten que rematar, non se está a regular. Remato xa, señora presidenta, demandándolle unha vez máis, señora conselleira, por favor, dignifique o seu cargo, díganos que é o que van facer a respecto de todo isto, algo máis que titulares de prensa, deixe de meterse co Estado, por favor, que está vostede no Parlamento Galego, e díganos dunha vez que é o que van facer vostedes para regular as plantas de biogás no noso país. Nada máis e moitas gracias. Réplica, señora conselleira. Gracias, señora presidenta. Señor Golpe, titular, deixe, señora conselleira, de meterse co Estado. Pero que lles pasa a vostede co goberno de Sánchez? Ata onde queren chegar con todo isto? É dicir, non queren que dende esta tribuna, non queren que dende o goberno galego se lle exixa unha planificación que ten que estar feita dende o ano 2022. Non, señores, déixenos en paz, que continúen nesta línea. Galicia, danos o mesmo. Non nos empecen a facer cosquillas, que nos poñemos nerviosos. Pois mire, eu quero denuncialo aquí e vouno facer ademais públicamente. O igual que quero defender os empresarios que queren ter conexión á rede para o seu gas e que o queren facer máis complicado aos empresarios galegos para que non se instalen. Cal é o problema para non ampliar a rede? Vostede veu a diferencia entre Alemania, entre Francia, entre España, que é o que está ocorrendo? E vostedes siguen aplaudindo ou siguen indo da man día tras día cos señores do Goberno Central? Bueno, dito isto, vou á seguinte parte, que alguén poña en dúbida a día de hoxe aos técnicos da Xunta de Galicia en relación cos eólicos, despois de ter 4 sentencias ganadas no Supremo e unha sentencia no TJUE, manda truco con vostedes. Manda truco con vostedes. Pídanlles perdón, si son vostedes que están facendo o posible para que todo isto se estanque, para que non se cumpla. Esa é a auténtica realidade. Pero se eu vexo bandeiras con estreliñas continuamente por aí, bueno, igual é que non os dan controlados, igual non dan controlado os seus colegas da UPG que siguen algarada tras algarada, pero se vostede mismo, eu dígolle, hai 8
plantas que están autorizadas en funcionamento. E dígolle, hai outras 8 que están en evaluación ambiental. Van ir correndo a liala. E xa me nomeou vostede 2. A de Lugo, que eu non sei que é o que pasou, pero vexo que vostede está nervioso, pero si é certo que hai unha empresaria que nun momento determinado dixo estos señores do BNG, pois vostedes sabrán si queren disimular ou non, porque isto é un quiero e non puedo. Por un lado digo, estou preocupado polo medio ambiente, eu non quero que se utilice gas natural, sí que apoio as plantas de biometano e biogás, pero fíxese que teño un problemón por outro lado, é que non me sirve ningunha. Non me sirve en ningún sitio, non se cumple coa lei. Este é un auténtico desastre, que non, señor Golpe, que está moi equivocado, e que ao final a población vaise fartar de vostedes, e non me extraña que se farte de vostedes. Non me extraña. Agora xa está Xunqueira de Ambía, que se ten un problema, pero vamos a ver, é que pasou a evaluación ambiental, señor Golpe? Xa son vostedes os técnicos? Hai algún técnico imputado por algunha evaluación ambiental? Saben vostedes todas as que se fan anualmente? Pero que isto é unha broma. Eu simplemente lles pido un pouco de rigor, un pouco de seriedade, e deixen de obstaculizar Galicia. Non o dan feito dende o punto de vista xudicial. Entón, queren facelo dende a rúa. Dito isto, el quiero e no puedo, alá sabrán vostedes, leccións de cumprimento ningunha. O PRIGA está aí para ver, e dentro do PRIGA sabe vostede perfectamente que hai distancias a poboacións. A parte de distancias a poboacións está o transporte, pero como poden decir que non? Pero como léano e a partir de aí veñan a discutilo aquí, dedíquenlle un pouco de tempo, porque de verdade que hai algo máis que redactar unha interpelación ou unha pregunta. Hai que estudialo e hai que contribuir, e iso é moi sano, estudiar e contribuir, e estudiando e contribuindo faríanlle algún favor a Galicia. Pero vexo que, bueno, pois aí indo da man uns e outros, BNG e PSOE, a vostedes non lles importa absolutamente nada. Pensamos nas persoas, pensamos no medio ambiente e pensamos na economía. Optamos polas plantas de biogás e as de biometano. Temos un PRIGA, seguimos demandándolle ao Goberno central unha folla de ruta, pero tamén lle seguimos demandando ao Goberno central que haxa rede para poder conectar ese gas. Distancias mínimas garantizadas entre plantas e os núcleos de población. A proximidade á fonte de residuos para minimizar o transporte e reducir a pegada ambiental. Avalíase que se cumpra a normativa ambiental vixente, que por certo é lei básica estatal. Regúlanse ademais as materias primas que forman parte do proceso, o dixestato e as plantas que estén ben conectadas á rede viaria. O fin, señor Golpe, señores do BNG, é garantir o equilibrio entre o desenvolvemento desta enerxía renovable co respecto ao medio ambiente e á saúde pública. Pero nós non somos os do non. Nós non estamos buscando a uns e a outros para convencer os veciños que se van intoxicar ou se van envenenar. Pero vostedes saben cal é a situación dende o punto de vista medioambiental de Galicia? Moi superior ao resto de España. Moi superior na calidade das súas augas, por algo será. Moi superior nas emisións, na reducción de emisións de CO2. Tamén por algo será. Non porque deixemos, segundo vostede, facerlle a esos malos empresarios, porque non debe haber ningún só bo en Galicia o que lle dá a gana, é que non pensemos na sociedade. Polo tanto, se queren contribuir, contribúan, pero eu dígolles, deixen de obstaculizar, deixen de perseguir aos funcionarios, porque xa ven, ou na rúa, ou senón no xulgado non son capaces de gañarlle. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte interpelación de dona Patricia Iglesias Rey e dona María Elena Espinosa Mangana do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia
sobre a política de beneficios fiscais que aplica a Xunta de Galicia singularmente no ámbito dos impostos de sucesións e doacións sobre as grandes fortunas. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señor Corgos, vexo incómodo e nervioso ultimamente, non é para menos, porque cando un conselleiro manda calar a quen fiscaliza, o que cala non é unha voz, que a miña non é importante, xa yo digo eu. O importante é que cala a democracia, porque estamos aquí legítimamente sentados facendo e tentando facer unha oposición útil. E digo yo, dende o respeto, con toda a tranquilidade, que hoxe vou falar de Galicia, vou falar da quita da débeda pública, vou falar de xustiza fiscal e de responsabilidade política no sistema de financiación, porque vos gobernades. E comecemos falando da quita da débeda. O goberno progresista de España, presidido por Pedro Sánchez, puxo en riba da mesa unha medida histórica, a condonación de parte da deuda a todas as comunidades autónomas do réxime común, agás, Navarra e País Vasco, e no que Galicia saerá beneficiaria cunha quita de 4.000 millóns de euros. E isto non é un regalo, señor Corgos, é xustiza territorial, é solidaridade entre territorios. E Galicia, inda que moitas veces o di nas súas comparecencias, si temos un problema da débeda pública. Claro que a temos. Temos 12.000 millóns de euros de débeda pública, triplicada polo goberno do PP dende o 2009. Pagamos polos xuros da débeda acumulada o gasto da terceira consellería da Xunta de Galicia, en torno a 1.800 millóns de euros. Aceptar a quita de 4.000 permitiría forrar un terzo desa débeda, en torno a 620 millóns de euros anuais. Señor conselleiro, a realidade é teimuda. Págaselle máis aos bancos que se incrementa o gasto en atención primaria no proxecto de orzamento de 2026. Esa é a realidade. E sabe ben, señor Corgos, como técnico que sempre di que é, que a condonación da débeda permitirá reducir débeda pública, rebaixar xuros, amortizacións e mellorar, en definitiva, a capacidade financeira de Galicia. Supoño que estará de acordo. E vostede, señor Corgos, din non. Non porque non convén a Galicia, que é evidente que convén, senón porque non lle convén a Feijóo. Esa é a realidade. Mentre Galicia rexeita o que lle corresponde de xustiza, as comunidades gobernadas polo PP, véxase Andalucía, Madrid, Valencia, serán as máis beneficiadas pola proposta que pon en riba da mesa o goberno progresista de Pedro Sánchez. Xa o dixe máis veces, marexada, porte marexada, lle ven a Feijóo cando realmente se poña en riba da mesa ter que solicitar ou non a débeda destas comunidades autónomas gobernadas polo PP. Xa dicía hoxe José Ramón Gómez Besteiro, noso voceiro, que é así. Polas ordes de Feijóo, mira que paradoxa vai pasar, que a única comunidade autónoma que vai aceptar a quita será Cataluña, e non será polos independentistas de Puigdemont, será porque Feijóo dá ordes de que as comunidades autónomas do PP non aproben. Imagínate o mundo ao revés, señor Corgos. Así que xa non hai excusa. Isto non é un traxe a medida para Cataluña, feitos datos obxectivos, é unha proposta histórica, equitativa, solidaria entre territorios para todo o país. E o goberno ten que dicir sí, sin matices, porque é boa para Galicia e punto, non lle podemos dar máis voltas. Aceptar a quita de 4.000 millóns de euros, ademais, sempre o digo, é o punto de partida, a casilla de saída, para logo negociar un sistema de financiación autonómica xusto para Galicia. Non son incompatibles, son medidas complementarias, incluso diría eu sucesivas. Galicia necesita un novo sistema de financiación autonómica? Claramente sí, porque está caducado, pero que recoñeza as súas singularidades, dispersión, avellantamento, custos dos servicios públicos, que valen máis aquí na nosa comunidade autónoma por existir esa dispersión xeográfica, que se apliquen criterios, incluso reaxuste no criterio de poboación axustada. Pero vostedes gobernan. Elaboren unha proposta rigurosa, seria, solvente, sobre o sistema de financiación autonómico para Galicia, que atenda a nosas particularidades e poñan a Galicia, sempre yo digo, na cabeza e no corazón, aínda que están pendentes aínda de elaborar as conclusións da Comisión de Estudos polo que pasaron expertos e expertas de distintos cor política, diría, ou propostos por distintos partidos políticos, e aínda non se redactaron esas conclusións. E se así, digo yo, sinceramente, señor Corgos, nesa negociación dun sistema de financiación autonómico xusto para Galicia vai a topar a socialistas de Galicia. Porque sabe ben que nós non defendemos un concerto económico, porque un concerto que
insolidario e perxudicial para o noso país. Senón, defendemos as singularidades galegas. Defendemos a Galicia real, a dos servicios públicos, a de igualdade de oportunidades e a de solidaridade. Digo, a esencia da socialdemocracia, pero tendo en conta que tamén temos raíz galega, as socialistas de Galicia, porque somos unha nacionalidade histórica, como Cataluña e como País Vasco, señor Corgos. Pero vostedes, ademais, son pura incoherencia, porque mentres con unha man choran e piden máis financiación ao Goberno de España, rexeitan a quita da débeda de 4.000 millóns de débeda pública, co outra man, que fan? Bueno, pois manteñen un modelo fiscal profundamente inxusto e absolutamente insostible. Vostedes presumen de rebaixar fiscais sociais, pero cando se analiza quen gaña, temos os seguintes datos, señor Corgo. O 8% máis rico en Galicia acumula o 76% do patrimonio total e vostedes seguen a bonificar o imposto de patrimonio. A Triga dixo na memoria que compareceu a súa directora na Comisión Terceira, dixo que o impacto, ese aforro do que falan nas familias, é de 331 millóns de euros anuais. E non favorecen a maioría social, señor Corgos, non. 331 millóns que se deixan de entrar nas arcas públicas no 2025, que traducido as cousas do comer, para que o entendan todos os galegos e as galegas, implicaría poder contratar máis profesorado para os centros públicos con nenos e nenas con necesidades educativas especiais, abrir novas residencias públicas, centros de día, nas zonas rurais, nas comarcas máis embellecidas, sobre todo nas provincias de Lugo e Ourense, reforzar as urxencias, a atención primaria, pediatras en todos os centros de saúde, financiar un sistema de dependencia que está en absoluto shock. 349 días de espera pola primeira resolución, case un ano. Ou financiar dignamente un sistema de financiación autonómico que non asfixie os concellos que o que fan é mendigar a Xunta de Galicia. Esa irresponsabilidade fiscal non o digo eu, non o dixo a Triga, tamén o di a AIREF, que creo que ese organismo respeta bastante, verdad? Doulle un bo tirón de orellas a AIREF no último, se querelle enseño as conclusións, no que advirte que Galicia pode incumprir a regla de gasto non polo lado dos gastos, senón polo lado dos ingresos, é dicir, porque recada menos do que debería e perdoa impostos aos que máis teñen. Dígolle literalmente, abro comillas, conclusións. Dado el impacto negativo de las medidas permanentes de rebaja fiscal, se acentúa el riesgo de incumplimiento de la regla de gasto en 2026 y años subsiguientes. Literalmente, o que di AIREF no último informe. Iso, señor Corgos, é o resultado dunha política fiscal que beneficios que máis teñen e deixa atrás a maioría social. E sempre lembro, pero seguirei dicindo que non me van calar, pagan o imposto de patrimonio os que case acumulan preto de 1 millón de euros de patrimonio neto. E preguntolle eu, xa lle dixe máis veces que eu coñezo a pouca xente que declare e que paga o imposto de patrimonio. Supoño, non sei vostede, ou a bancada do PP. Saquen esa bonificación do imposto de patrimonio. E xa vou rematar cunhas pinceladas sobre o proxecto de orzamento 2026. Mentras o Goberno de España, que lle gustan moitos datos, incrementou un 6,2% as transferencias ao sistema de financiación autonómico, cifra récord nos últimos 7 anos do Goberno de Pedro Sánchez, máis dun 40% que os gobernos de M. Rajoy, os orzamentos do 2026 incrementase un 2,1%, ni siquiera moi lonxe dese IPC que se sitúa en 2,8, 2,9, é dicir, moi lonxe do que se encareceu a vida, do que vale a cesta da compra, ou para acceder á vivenda, que é un auténtico drama en Galicia. Iso sí, o que vostedes chaman orzamentos para un novo escenario son orzamentos raquíticos, regresivos para un país en ralentín. E mentres, claro, manteñen as 120 rebaixas fiscais e anunciaron 5 máis nos orzamentos de 2026. Este dumping fiscal que practica, dicía, pode deixar de ingresar 793 millóns. E abro comillas, dixo vostede, rolda de prensa, beneficia a 115.000 galegos e galegas, o que supón, facendo unha simple regla de 3, o 4,2% da poboación. Dito de outro modo, señor Corgos, para beneficiar o 4,2 máis rico de Galicia, deixase de investir en educación, sanidade, dependencia, para máis de 2,6 millóns de galegos e galegas. Esa é a realidade. E xa remato coas interpelacións.
van a aceptar a quita da débeda de 4.000 millóns de euros? A ver se me pode contestar sí ou non, ou depende, como lle contestou a Silvia Aicheo Rondo na entrevista que lle fixo na televisión española. Logo do plantón da ministra de Facenda no Consello de Política Fiscal e Financiera, se estamos acostumbrados aos plantóns tamén na Comisión de Emerxencia, no reparto dos nenos e nenas que chegan a noso país na ESEPAIS, plantón na Cumbre do Clima para evitar contra o cambio climático. Bueno, se que consideran que iso é lealtade institucional, eso é malo para Galicia, señor Corgos. E lle pregunto, comprométese a aplicar unha política fiscal responsable para a maioría social, non para un 4,2% dos galegos e as galegas? En definitiva, esta aglutina toda a interpelación, esta pregunta. Vai deixar, señor Corgos, de ser asesor fiscal de Génova 13? E vai poñerse por fin o gorro de conselleiro dos galegos, de todos os galegos e as galegas? Nada máis, polo de agora, moitas grazas. Gracias. Bueno, sí, bueno, está ben. Vamos a ver, ahora ten a palabra o Conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado. Grazas, señor presidente. Señoría, o primeiro que querería deixar claro é que o Goberno galego exerce o seu autogoberno con responsabilidade en todos os eidos e tamén, por suposto, no eido fiscal, como tentarei explicar de seguido. O noso modelo aposta por unha evolución sostible das finanzas públicas autonómicas e basease nunha mestura de crecemento estable do gasto e do ingreso público. Impulsamos beneficios fiscais para a cidadanía sempre que se pode e os consolidamos para manter un sistema tributario competitivo e progresivo. Este modelo ten tres características, que é un modelo propio, que é un modelo responsable e que é un modelo sostible. É propio porque queremos a nosa autonomía fiscal e a exercemos. É responsable porque fai compatible a rebaixa da presión fiscal co reforzo continuo dos servizos públicos. É un modelo sostible porque consolidamos no tempo con medidas axeitadas á conxuntura económica. E a consecuencia desta aposta continuada no tempo é que hoxe Galicia é un territorio fiscalmente competitivo cuns colectivos prioritarios á hora de tomar as nosas decisións en política fiscal. Estes colectivos prioritarios son as rendas medias e baixas, son os menores de 36 anos, son as familias numerosas e son os colectivos vulnerables, aos que o vindeiro ano engadiremos as familias monoparentais. E complementamos estas medidas fiscais con outras que buscan favorecer os sectores estratégicos da nosa economía para xerar máis emprego. Señoría, é un modelo claramente diferente ao que está a desenvolver o Goberno Central, por eso entendo a súa contrariedade. Mentres que o Goberno Central leva 7 anos subíndolles os impostos ás rendas medias, e velaí o último exemplo do último colectivo damnificado, os autónomos, do que xa están a recuar antes de aprobar a norma, desde o Goberno galego tentamos aliviar a carga fiscal dos galegos e das galegas dentro das nosas posibilidades. Ademais, reitero, a fortaleza de Galicia é ter sido capaces de compatibilizar un sistema fiscal competitivo cuns servizos públicos de calidade. Como proba, cada ano dedicamos máis cartos a gasto social. O vindeiro ano, casi 1.600 millóns de euros, fronte a 3 anos cos orzamentos de política social conselados nos orzamentos xerais do Estado. Con este modelo, cada ano, uns 115.000 galegos, a cifra a que se refería antes, e galegas se benefician das rebaixas selectivas de impostos aprobadas pola Xunta de Galicia no ano 16. Pero estes 116.000 galegos habería que engadir todos os contribuintes que fan a declaración do IRPF que se benefician polas 4 baixadas do tramo autonómico dende o ano 2014 e a deflactación dos 3 primeiros tramos do ano 2022. En total, na última campaña do ano 24, 1.480.315 contribuintes galegos se beneficiaron destas rebaixas. Esta é a minoría de ricos as que benefician as medidas fiscais da Xunta de Galicia. Por iso, se Galicia está entre as comunidades autónomas con maior tratamento fiscal para as rendas medias e baixas. E por iso, de media, un contribuinte galego pagou no IRPF correspondente ao ano 24 case 500 euros menos que no ano 2009. Ademais, como sabe, equiparamos as familias de 2 fillos as familias numerosas con unha deducción na cota de 200 euros e 250 adicionais por cada fillo engadido ao segundo. Co gallo de incrementar a oferta en vivenda, temos unha deducción de 500 euros pola
arrendamento de vivendas baleiras, coa intención de situar máis vivendas ao aluguer no mercado, e outro do 15% de gastos de reparación e conservación para adecuar un inmoble baleiro para destinarlo ao arrendamento. En sucesións, saben que as herdanzas de pais a fillos herdeiros direitos non tributan ata 1 millón de euros para patrimonios superiores, sí. E dende este ano tampouco fan os primeiros 25.000 euros para herdanzas entre irmáns, tíos, sobriños, sogros, cuñados, senros e noras. Baixamos 2 puntos o tipo xeral de transmisións patrimoniales a pasada legislatura do 10 ao 8% e mantemos tipos reducidos para os colectivos preferentes entre o 7 e o 0% para residentes en zonas pouco poboadas. Tamén para os que merquen locais comerciais adicados á vivenda e tamén para a adquisición de vivendas para rehabilitar, que baixa un 6% polo xeral, chegando ao 4% en zonas pouco poboadas. Seguindo coas rebaixas en vigor, tamén temos o programa Impostos Cero no Rural, que, como sabe, beneficiou a 126.000 operacións xa materializadas e que tenta rebaixar a tributación en transaccións de inmobles, terreos e explotacións agrogandeiras no rural. Cun financiamento público de servicios tan importantes como as escolas infantís e as universidades, que tamén se benefician dunha importante subvención fiscal nos seus prezos, ata chegar a ser cero. Señoría, se o Goberno galego pode manter e consolidar cada ano este modelo fiscal competitivo, é en boa medida porque tamén mantemos un endebedamento responsable. Nos últimos 15 anos, Galicia converteuse na referencia de España no control do déficit público e do endebedamento responsable, blindando o estado do benestar. De feito, Galicia é a comunidade que menos incrementou porcentualmente a súa débeda dende o ano 2009. Isto permitiu que pasase neste período de estar entre as comunidades autónomas máis endebedadas por enriba da media as menos endebedadas medido en ratio débeda-PIB, que é como se compara o nivel de débeda entre territorios económicos de diferente tamaño como as comunidades autónomas. E se temos en conta o período pospandemia, a ratio débeda-PIB de Galicia tamén baixou máis que a media das comunidades autónomas. Dende o ano 19 ata finais do ano 24, último exercicio pechado, o ratio débeda-PIB de Galicia pasou de 17,5 a 14,5, unha caída de máis de 3 puntos, 6 décimas maior que a media das comunidades autónomas, que foi de 2,4 puntos. Pola súa banda, a débeda do Estado da Seguridade Social neste mesmo período seguiu incrementando do 72,2% ao 79,1%, cun aumento de 7 puntos. Nos baixamos 3, o Estado Central e a Seguridade Social suben 7 puntos. No Goberno galego somos conscientes de que calquera uso de recurso de endebedamento debe ser controlado e limitado. Por iso Galicia hoxe non ten un problema de endebedamento. Repito, Galicia hoxe non ten un problema de endebedamento. Galicia fixo os deberes, blindou a solvencia e a sustentabilidade das contas públicas e por iso seguimos unha senda descendente da ratio débeda-PIB que chegará a preto do 13% a finais do ano 26, 4 anos antes do obxectivo previsto inicialmente para o ano 30. E para o ano 2026 tamén presentamos uns orzamentos sen novo endebedamento por terceiro ano consecutivo. Con datos do último ano pechado, o ano 24, onde se observa de forma clara esta boa posición de Galicia, temos unha ratio débeda-PIB 6,4 puntos inferior á media e unha débeda por habitante 2.200 euros menor que a media. Por iso insisto en que Galicia non ten un problema de débeda, ten un problema de financiamento e nós, o Goberno de Galicia, o que debemos defender e priorizar son os problemas prioritarios da comunidade autónoma, non os de outros, señoría. Neste senso, como volta a referirse a mal chamada condonación, quero reiterarlle que en realidade é unha mutualización de débeda entre todas as comunidades autónomas. A débeda non se condona, non desaparece, se redistribúe. O propio anteproxecto do Goberno Central así o recoñece, pois recolle que a débeda global do Reino de España seguirá a ser exactamente a mesma. Parece mentira que a estas alturas os socialistas chegan a dicir que esta medida é boa para os galegos e galegas, cando non o é. Significa mutualizar 4.000 millóns de euros, pero tamén significa facerse cargo de 4.600 millóns de euros de outras comunidades autónomas máis endebedadas. Un negocio ruinoso, señoría. Porque, señoría, esta proposta tan só ten un obxectivo, que non é o que dixo vostede. O Goberno de España non está pensando na maioría e no benestar dos galegos e das galegas. E o Goberno de España non está pensando en mellorar a solvencia das finanzas públicas da Comunidade Autónoma de Galicia. Está pensando en cumprir únicamente, obrigado, o acordo previo con Esquerra Republicana de Cataluña, que é previo a esta proposta de mutualización da débeda.
E pese a que perxudica a Galicia aumentando a débeda total dos galegos e das galegas en 600 millóns de euros, os socialistas seguen defendendo e antepoñendo unha vez máis os intereses do señor Sánchez dos galegos e galegas, porque esta mutualización non xera máis capacidade de gasto ás comunidades autónomas. Agora xa non o din, menos mal. Voltamos un pouquiño ao rigor. O artigo 10 do anteproxecto do Goberno Central así o recolle expresamente, que non mudará o principio de neutralidade a efectos de estabilidade, débeda e regra de gasto. Ou que é o mesmo, que os recursos liberados, incluído o aforro en xuros, non poderán adicarse ao financiamento das políticas públicas, perpetuando o déficit de financiamento que temos todas as comunidades autónomas para asumir o custe duns servizos públicos cada vez máis oneroso, en especial os servizos sociais dende a pandemia. E máis, este acordo vulnera os principios constitucionais de igualdade, solidariedade interterritorial e responsabilidade. E vulnera estes principios porque concede vantaxes económicas a uns territorios sobre outros. Asunto totalmente prohibido polo artigo 2 da LOFCA, como debería saber. Por si fora pouco, a falta de condicionalidade na medida proposta incentiva o incumprimento das regras fiscais e a imprudencia na xestión dos recursos públicos. E non o digo eu, o di a propia AIREF, a que tanto caso lle fai, eu tamén. A propia AIREF ten denunciado que incentiva a responsabilidade fiscal ao non exixir reformas estruturais que garantan a estabilidade do sistema. Tamén alerta de que non soluciona o principal problema, que é a reforma do sistema de financiamento autonómico. Isto sí que o di a AIREF. E tamén o que alerta é que non se pode empregar para financiar novo gasto. Estos tres asuntos sí que os di a AIREF. E por último, ademais de non resolver o problema do financiamento das comunidades autónomas, tampouco garante que se poidan voltar ao mercado de débeda ás comunidades máis endebedadas. Señores do Partido Socialista de Galicia, deberían alegrarse de que Galicia non teña hoxe un problema de débeda e apoiar o Goberno galego na súa demanda dun mellor financiamento, que é a auténtica prioridade da comunidade autónoma. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Iglesias. Grazas, presidente. Non sei se leo a miña interpelación, señor Corgos, porque xa vexo que non, porque fixe unha rolda de prensa bis dos proxectos de orzamento 2026. Eu faláballe de quitar a débeda, falaba do sistema de financiación autonómico e faláballe de responsabilidade fiscal. Non me contestou as interpelacións finais que lle fixen na miña primeira intervención. Espero que no seu seguinte turno de réplica me poida contestar. Señor Corgos, vostede fala de estabilidade, de rigor, pero eu digo que Galicia non é un PowerPoint de cifras. E aquí fago un pequeniño KitKat, se me permites, que ven a colación. O mesmo PowerPoint de 24 páxinas que se elaborou por equipo económico, non sei se sabe que era o despacho do señor Montoro, investigado por organización criminal e tráfico de influencias, PowerPoint, que fun a ver eu a Consellería de Facenda, que se fixo sobre a fusión das caixas galegas, polo que se pagou máis de 20.000 euros por un PowerPoint de 24 páxinas. E sego, señor conselleiro, como deputada, esperar a que se me dé copia de todos os expedientes de contratación dos contratos menores axudicados entre 2009 e 2011 por máis de 172.000 euros. Sego esperando por esos expedientes, señor Corgos. Aproveito para decirlo. Por certo, creo que xa estaba vostede como director xeral de orzamentos, non si, no 2009 a 2011, por tanto xa estaba por ali. Pero imos a que nos ocupa. E xa me adianto que seguramente farán a seguinte turno de réplicas, falan sempre de sentidiño nas súas roldas de prensa, de ter orzamentos e tempo en forma, só faltaría coa maioría absoluta que ten o PP frente ao goberno de España, pero é curioso que fagan esa comparativa porque cando o señor Montoro no goberno de M. Rajoy era ministro de Facenda, ese Montoro investigado por tráfico de influencias e organización criminal, prorrogou os orzamentos de 2018 en 3 exercicios. E, señor conselleiro, creo que Castela e León, Aragón, Baleares, Extremadura están con orzamentos prorrogados. Ou non é así, señor Corgos? E tamén lle digo outra cousa respecto aos orzamentos de 2026 que publicitaron este fin de semana con bombo e platillo, todos os conselleiros recorreron todo Galicia por todos os recunchos galegos antes de que entrara o proxecto de orzamentos este luns no Parlamento, unha falta de respeto institucional a este Parlamento que é un acólito do Executivo autonómico, e presumen de que se incrementou un 2,1%.
Pero eu digo, que máis dá a subida se logo sodes uns nefastos xestores na execución orzamentaria? 5% da política, nas políticas de vivenda, datos último semestre de 30 de xuño do que nos remiten aquí ao Parlamento. A sanidade infrafinanciada, o último dato, 600 millóns de euros de infrafinanciación recoñecido polo Consello de Contas. Eso facer vos presupostos, señor Corgos, que é a súa responsabilidade. 600 millóns de infrafinanciación dos Sergas. Pregunto, e despois, claro, son xestores, executan moi ben os fondos NES. Voulle dicir, fondos NES, chegaron máis de 1.700 millóns de euros. Non sei, supoño que estará de acordo. A ferramenta Elisa, non sei se a coñece, supoño que sí, que se nutre os datos da Consellería de Facenda. 1.746 millóns que chegaron, 1.038 convocatoria, resolución 814, execución 46,6%, señor Corgos, 46,6%. Bueno, penso que vos xestores non son. Orzamentos raquíticos para Galicia, unha Galicia ralentí, crece menos que a media de España, 6,6% menos de peso industrial según os datos do INE, supoño que tamén respetará o INE, no último dato de agosto do 25, e 18.500 autónomos que sacou ese dato, menos en Galicia, dende a crise, 18.500 menos autónomos en Galicia. Señor Corgos, cando rexeitan 4.000 millóns de euros de condonación de débeda pública sen motivo, están dicindo ás familias que prefiren pagar máis aos bancos, que aumentar o orzamento en sanidade, dependencia ou educación. Esa advirte tamén a IREF, esa política fiscal irresponsable que leu como a min tamén, sabe ben, esas conclusións. E tamén se ler o artigo 12 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, o tema dos xuros, sabe que digo tamén o artigo 4 dese artigo 12, verdad? As comunidades autónomas que exerzan unha responsabilidade fiscal que implique maior recaudación poderán, para cumprir a regra de gasto, aumentar a cantidade equivalente, proporcional, señor Corgos. Eso é facer unha responsabilidade fiscal responsable. E xa conclúo, señor Corgos, digo yo con todo o respeto, con vehemencia, evidentemente, con contundencia, menos obediencia a Feijóo e máis autogoberno fiscal responsable, porque xa se lles ve o plumeiro. Xa dicía, volvo a repetilo, porque creo que pode ser certo o noso voceiro José Ramón Gómez Besteiro, que seguindo as ordes de Feijóo e reitando a débeda de todas as comunidades autónomas do PP, o que van facer é que a única que se vai beneficiar é Cataluña, non polos independentistas e Puigdemont, senón polas ordes de Feijóo, señor Corgos, polas ordes de Feijóo, porque Galicia non precisa, xa yo digo, un contable da calle Génova, precisa un conselleiro de Facenda que defenda Galicia a todos os galegos e as galegas, non o 4,2% da poboación galega, que é o que beneficia a política fiscal. Por eso lle digo, van a aceptar a quitada de débeda de 4.000 millóns de euros, van a presentar unha proposta seria do sistema de financiación autonómico para Galicia, gobernan vostedes, e van a aplicar unha política fiscal que non favoreza o 4% dos galegos e as galegas. Máis nada pola miña parte. Grazas. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Grazas, señoría. Bueno, eu sí que tentei cinguirme o teor da súa pregunta, señoría, a que non fixo alusión apenas a situación fiscal da comunidade autónoma. Foi vostede na súa resposta que falou de todo, de PowerPoints, do que acontecía co señor Montoro e de outras cousas que se me escapan, pero nada que dicir sobre Galicia. Bueno, espero que se este reservando para o debate orzamentario, non sei. O que sí que non me resisto a sacar dúas conclusións. A primeira é que, segundo o lío fiscal que ten montado, en un lío no que indica a vez que o orzamento medra pouco, e por unha banda e por outra que non cumprimos a regra de gasto, é dicir, o yin e o yang na mesma peza, está claro que vostede aposta por unha subida de impostos para unha forte suba
dos orzamentos consolidados da Comunidade Autónoma. E o que dixo de que preferimos pagar aos bancos antes que aceptar a débeda é totalmente falso, porque, como ben sabe, a débeda non desaparece, como dicía antes. Os bancos van cobrar igual, a banca sempre gaña. Se non paga a Comunidade Autónoma, vai pagar os orzamentos serios do Estado, e vanse de traer partidas igual de investimentos para Galicia que deberían estar agora consignados nos orzamentos serios do Estado para pagar eses intereses da débeda das comunidades autónomas máis endebedadas. Entón, démoslle un pouco ao raciocínio financeiro antes de dicir todas estas cousas, salvo que o único que pretendemos aquí é vir a soltar eslogans. Señoría, volta outra vez co mesmo discurso de rebaixas para ricos que non se sostén. Cada ano o mesmo e cada orzamento tamén. No ano 26 aprobamos de novo alivios fiscais selectivos que favorecen a uns colectivos prioritarios, xa lo dicen. Dígolle máis, somos tan previsibles que logo de reunirme cos asentes económicos e sociais para abordar os orzamentos para o ano 26 e dicir que xa estábamos a valorar novas rebaixas fiscais, xa vostedes, sen saber cales eran aínda, xa tiñan dictaminado que íamos favorecer de novo os ricos. A inmensa maioría das rebaixas fiscais, señoría, que leva impulsando este goberno dentro do ano 9, que son moitas, máis de 100, benefician as rendas medias e baixas. En concreto, como dixo esta mañá o presidente, o 98,5% dos beneficios fiscais. Señoría, imos agora coas novedades para o ano 26, xa que lle interesaban tanto. Parecelles para ricos considerar que o colectivo prioritario para acceso a vivenda sexan tamén as familias monoparentais cun límite de patrimonio? Ou parecelle para ricos elevar de 200.000 a 240.000 euros o límite de prezo dunha vivenda para poder beneficiarse dun tipo reducido? Ou parecelle para ricos eliminar a tributación para axudas aos enfermos de ELA e aos afectados por a talidomida, que agora vostedes tamén, dende o Goberno Central e de forma tardía, comezan a axudar? Ou parecelle, espero que non se esquenzan de recoller esta deducción tamén no IRPF, que non fagan a chapuza que fixeron cos enfermos da talidomía. Ou parecelle para que de ricos aliviar os tributos para que unha persoa maior e dependente ceda algúns dos seus bens a cambio de cuidados? Ou parecelle para ricos que as rendas familiares de ata 30.000 euros per cápita poidan deducirse un 15% dos seus gastos por libros e material escolar? Penso que deberían ser máis prudentes e non decir o que din antes de coñecer as medidas concretas que van nos orzamentos. E se podemos manter e consolidar este modelo fiscal é porque a nosa responsabilidade, rigor e sentidiño en materia de endeudamento nos ten permitido, pese a problemas de insuficiencias de financiamento do actual sistema que non nos cansaremos de denunciar, estar en mellor situación comparativa para poder exercer con responsabilidade o noso autogoberno. Tamén lle pido que non atribúa a IREF algo que non di, porque en ningún momento sinala, en ese párrafo que vostede mesma leu aquí, non o di, sinala que debemos eliminar beneficios fiscais. E moito menos fala de ningunha figura fiscal en concreto. Xa sei que pola súa banda recuperaría íntegramente a tributación no imposto de sucesións e doazóns, pero iso non é o que di a IREF. Nos queda claro que o Partido Socialista recuperaría íntegramente a tributación por sucesión, se faría tributar a todos os galegos dende o primeiro euro que herdasen, pero iso non é o que di a IREF. O que sí que deixa moi claro a IREF é que a mal chamada condonación non será unha maior marxe de gasto para os galegos e para as galegas. Por iso volto a reclamar, neste caso, ao Grupo Socialista que por unha vez se poña do lado dos galegos e deixe de ser cómplice da aceptación das chantaxes dos seus socios, dos socios que o mantén no Goberno Central na Moncloa un día máis. Reitero, só hai que ler o anteproxecto para ver que a mal chamada condonación é un negocio ruinoso para Galicia, 600 millóns de euros máis que a débeda global, e 226 euros máis de débeda en particular para cada galego e galega. E isto non é igual para todos os residentes de todos os territorios do Reino de España, porque algúns dos promotores desta medida sí que se benefician. Nos asumimos cada galego 226 euros máis de débeda, pero os promotores desta medida vanse liberar de 404 euros per cápita grazas a esta medida que vostedes defenden con tanto ahínco. Isto sí que é o que defenden os socialistas galegos, aumentar o endebedamento por cada galego para que poida reducirse o endebedamento polos promotores reales desta medida.
Remato xa salientando que en materia orzamentaria cumprimos de novo entregando en prazo o proxecto de contas, como vostede mismo ten acreditado, cun modelo propio e consolidado que nos permite cada ano máis servizos públicos, máis investimento, menos déficit, menos endeudamento e menos imposto, mal que lle pese. Moitas grazas. Gracias. Interpelación de doña Montserrat Valcárcel, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a expansión do eucalipto e o modelo da Xunta de Galicia para a ordenación do Monte Galego. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Valcárcel. Grazas, presidente. Conselleira, señorías, galegas e galegos que hoxe nos seguen, hoxe abordamos unha cuestión de máxima trascendencia para o futuro de Galiza, a denominada moratoria flexíbel que o Goberno da Xunta pretende aprobar e que supón na práctica a apertura á plantación masiva de eucalipto en amplas zonas da provincia de Lugo e noutras comarcas do país tradicionalmente alleas a este monocultivo. O eixo do gran negocio forestal vai a desprazarse cara ao eucalipto nítens, especialmente en áreas como as Terras de Ordes, o centro e o sur de Lugo, que reúnen as condicións óptimas de rendibilidade e aproveitamento. Compre suliñar que en 2024 as cortas de nítens xa superaron as de eucaliptus glóbulos e que, por exemplo, no distrito Santiago Meseta Interior superan a Ortegal e a Mariña en volume de corta. A pseudomoratoria, lonxe de responder ao interese xeral, favorece mecanismos de permuta que posibilitan a sustitución de plantacións pouco rendibles, por exemplo, no sur de Pontevedra, zonas que polo avance do cambio climático deixarán de ser aptas por novas masas de eucalipto nas terras de Lugo. A xestión deste proceso está na práctica nas mans das grandes pasteiras, que actúan como auténticos operadores do territorio, ofrecendo solucións chave en man que supoñen unha mudanza estrutural do modelo forestal galego. O marco que se propón abre a porta a unha expansión sen precedentes do monocultivo do eucalipto, en zonas que ata o de agora se mantiveran protexidas ou pouco explotadas baixo esta dinámica. Sen control público efectivo, Galiza encamiñarase a unha especialización forestal orientada únicamente á satisfacción de necesidades industriais das grandes compañías, en detrimento da multifuncionalidade produtiva, da biodiversidade e do desenvolvemento rural sostible. En Galiza cortamos cada ano 5,5 millóns de toneladas métricas de eucalipto, pero menos da metade desta madeira fica aquí e ata un 17% da produción é exportada directamente á industria pasteira portuguesa. Empresas como Navigator o Valtri extraeron só entre xaneiro e outubro de 2024 máis de 673.000 toneladas métricas dos nosos montes. Un modelo productivo que expulsa o valor fora do noso territorio, debilita a nosa economía e entrega a soberanía forestal aos intereses externos. E aquí, pois a denuncia debe ser especialmente clara no que atinxe ao sector do piñeiro en Galiza. Os piñeirais quedan orfos, sen apoio real do Goberno da Xunta, no canto de protexelos fronte ás pragas ou á competencia desleal. A Xunta non só o permite, está incentivando a súa sustitución por eucalipto. Esta é a realidade. Ningún plan de protección, prevención nin reforestación dos piñeiros. Ningún plan para garantir que o sector medre nin xere valor a longo prazo. E pregúntolle, cren algo na cadea forestal madeira galega? O desmantelamento do piñeiro é o desmantelamento dun sector clave para a economía, para o emprego no rural, para a industria, para o equilibrio ambiental do noso país. Moitas zonas xa agora mesmo están a legalizar as plantacións ilegais con instrumentos a medida, modificacións urbanísticas, catálogos parciais. Segundo a Penzoga,
Asociación de Enxeñeiros, moitas veces sae máis barato pagar a multa que arrincar os eucaliptos. E, se a anterior moratoria tivo problemas de verificación e cumprimento, pois esta versión flexible é imposible de controlar cos medios que ten a Xunta. Que sistema de control real se vai implantar para avaliar as terras afectadas pola banda marrón? Quen verifica as permutas declaradas entre zonas de baixa rendibilidade e novas plantacións, por exemplo, na Terra Chá? Quen garante que non se estea plantando eucalipto nas dúas ao tempo? Na práctica, quen decide e planifica o monte galego non é a administración, senón as grandes pasteiras, ao abrigo de portas xiratorias e intereses electorais. Por que a Xunta oculta os datos do inventario forestal continuo de 2024, que demostrarían un incremento da superficie ocupada polo eucalipto, até 430.000 hectáreas, segundo algúns cálculos. Eso como resultado das plantacións ilegais e do incumprimento da moratoria actual. Sen un inventario transparente, sen unha base de datos útil para valorar os piñeirais afectados, falla o control efectivo e a credibilidade institucional esborrállase completamente. A Xunta que fai? Pretende usar como moeda de cambio as superficies de eucalipto en Rede Natura 2000, en faixas secundarias, en terras agrarias ou en zonas de protección de cursos de auga, cando esas plantacións, por lei, deben ser eliminadas, non compensadas. Un auténtico xogo de trileiros. E por riba, a Consellería segue facendo oídos xordos á ciencia e aos expertos. Os estudos universitarios galegos alertan desde hai anos dos perigos ambientais, sociais e económicos do avance do eucalipto, do incremento do risco de incendios, da perda de biodiversidade, da degradación do solo, o impacto final nas actividades agrarias e gandeiras. Non obstante, prefírese ceder ante as pasteiras e perpetuar un modelo forestal insostible. O resultado que pretenden? Avalanchas de nítens, especialmente nas zonas de Lugo con Piñeiro Radiata, afectado pola banda marrón, e noutras pois aínda non forestadas. E tamén pois en toda a franxa norte do Ulla, onde a rendibilidade para a industria é superior. Ence, Altri e Navigator aseguran así a materia prima galega para as súas fábricas. E o sector gandeiro tamén lle advirte do perigo desta pseudomoratoria, destrución de pastos e pradarías, dificultade para o futuro da gandaría galega, debilitamento do sector lácteo, desertificación do rural productivo. A solución, entón, pasa por unha ordenación territorial real, planificada polo interese público, non pola lóxica do monocultivo industrial. Compre combinar produción forestal lexítima, eso sí, actividade agrogandeira, recuperación de especies autóctonas e protexer a multifuncionalidade e biodiversidade de Galiza. Ben, querida conselleira, señorías, galegos e galegas, resulta evidente que esta moratoria flexible é a porta aberta para unha avalancha de plantacións de eucalipto nítens en zonas da provincia de Lugo, no norte do Ulla, en áreas até agora libres disto. Pero o importante é entender quen dicta esta política e con que finalidade. Non é Galiza quen decide o seu futuro forestal. Esta operación está pilotada por Ence, Altri e Navigator, a Santísima Trindade Pasteira, en connivencia co PP galego, con portavocías municipais súas e con algunha parte das patronais. Obxectivo: garantir, custe o que custe,
ás necesidades de materia prima das factorías, aínda que iso implique sacrificar o equilibrio, a biodiversidade, o rural productivo, a gandería e a viabilidade das áreas naturais. Vemos legalización encubierta de miles de hectáreas, compravenda de dereitos e permutas xestionadas por actores privados nun sistema imposible de controlar cos escasos medios públicos existentes. E mentres, a Xunta oculta os datos reais do Inventario Forestal Continuo 2024 que confirmarían que a superficie ocupada polo eucalipto medra sen freo, superando as 430.000 hectáreas, impulsada polas plantacións ilegais e polos incumprimentos reiterados. Pregunto, como poden valorar as hectáreas de piñeiro afectadas se nin siquiera son quen de crear unha base de datos útil para a súa protección? Como poden falar de legalidade se se legalizan plantacións ilegais e se ignoran zonas que por lei deben ser restauradas? E de que serve falar de progreso se se ignoran os avisos da comunidade científica sobre os riscos dunha Galicia sometida ao monocultivo de eucalipto? Por iso, Galiza non pode resignarse a ser un territorio ao servicio das pasteiras, é maquillaxe forestal, nin a ocultación de evidencia científica institucional. Exiximos acción real, vigilancia efectiva, transparencia e respeto polo coñecemento, que se publiquen xa os datos do Inventario Forestal Continuo 2024, porque se cae o monte, cae Galiza, e a historia saberá quen foi responsable. De momento nada máis. Moitas gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Bo día, presidente, señorías, grazas. A política forestal galega está hoxe marcada por un obxectivo claro, garantir un monte ordenado, productivo e sostible que combine aproveitamento económico, equilibrio ambiental e seguridade fronte aos incendios. Cando falamos de eucalipto estamos a falar dunha especie presente no noso territorio que xera emprego, pero que tamén desafíos de xestión e equilibrio ecolóxico. Precisamente por iso, a Xunta de Galicia decidiu abordar esta cuestión con rigor técnico, planificación e sentido común e escoitando a todos. Mantivéronse reunións con propietarios forestais, con comunidades de montes, coa industria, con colectivos de todo tipo, coas administracións locais, porque unha decisión deste calado só se pode tomar falando con todos os sectores implicados. E unha vez dito isto, quero deixar claro que non se vai ampliar esa superficie de eucalipto, como di a señora Valcárcel. A moratoria non só segue vixente, senón que se amplía ata o ano 2030. Sempre con control e con medidas que incluso permitirán reducir progresivamente a súa extensión. Antes da moratoria actual, a Lei de Montes do 2012 xa limitaba e limita esas plantacións. Non se poden facer en suelos agrícolas, nin en terreos con frondosas caducifolias, nin para plantar máis de 5 hectáreas de eucalipto se necesita tamén unha autorización. Ademais, dende o ano 2013 están prohibidas as plantacións en Rede Natura 2000 e a Lei de Incendios tamén limita esas plantacións nas faixas. Quero subliñar isto porque xa vexo a súa intención, señorías, que é de suxerir que as novas medidas, xa o dixeron, que dan liberdade para plantar onde e cando un queira, cousa que é totalmente falsa. Ningunha das flexibilizacións previstas anula estas restriccións, senón que todas seguen estando vixentes.
A nova proposta, incluída na Lei de Medidas de Acompañamento da Lei dos Orzamentos de 2026, simplemente flexibiliza a moratoria actual. A primeira flexibilización permitirá sustituir plantacións existentes de eucalipto por especies de coníferas e frondosas, a cambio de poder plantar unha parte menor de eucalipto noutras zonas e sempre con autorización. Isto poderá facelo o mesmo titular, como xa se viña facendo a toda agora, ou dous propietarios de común acordo. E o resultado é claro, non se aumenta a superficie de eucalipto. E é unha cousa entre propietarios, non entre empresas, como di vostede, señora Valcarce. Porque por cada parcela que tivera o 100% de eucalipto só se poderá repoboar con carácter xeral o 75% en outra. E é unha medida que impulsa a diversidade e mellora a produtividade do monte, que é un dos obxectivos do Plan Forestal. A segunda flexibilización responde a unha situación excepcional, a crise sanitaria que afecta ao piñeiro radiata, afectado pola banda marrón. Este problema está a afectar, como ben dixo vostede, con especial intensidade ao norte de Galicia e pon en risco unha das principais fontes de madeira para a nosa industria. Por iso permitirase que nunha única quenda de corta o propietario poida plantar o 50% da superficie afectada e outro 50% deberá ser repoboado con coníferas ou con frondosas. É unha medida temporal e puntual pensada para ofrecer alternativas aos propietarios e que non tiren a toalla, para dar resposta a unha emerxencia sanitaria e económica e para frear o abandono deses terreos que os propietarios non están a plantar. Falamos dunha praga que afecta a unhas 30.000 hectáreas de piñeiro radiata. É dicir, trátase dunha proposta de equilibrio que busca dar solución a un problema real sen desviarnos dos obxectivos do Plan Forestal. E é importante lembrar que di o Plan Forestal, que no primeiro quinquenio do 21 ao 25 permitirase un axuste nas superficies de eucalipto non superior ao 3% de incremento. E para o cuarto quinquenio, estamos a falar do 2040, o obxectivo é reducir un 5% a superficie forestal a eucalipto. O que fai agora o Goberno é poñer os medios para que ese obxectivo sexa alcanzable, continuar a regular as plantacións, fomentar outras especies e actuar con rigor sobre as plantacións ilegais. Quero tamén falar desa parte do control que di vostede que non se fai. A Xunta leva anos actuando contra as plantacións irregulares e sancionando cando procede. Dende o ano 22 ata o 24 tramitáronse 1.100 expedientes sancionadores. Son cifras que demostran que non hai nin permisividade nin inacción, senón que hai vixilancia, que hai control e que hai sancións. Esta medida favorece a eliminación de eucaliptos en zonas de rede Natura e, por suposto, nas faixas secundarias de protección, ademais de outras áreas nas que os propietarios desexen mudar as especies. Por outra parte, a Xunta reforzará os convenios, como xa anunciamos, coa FEGAMP e con SEAGA, encargados da supervisión da biomasa e da xestión forestal preventiva. Tamén se está impulsando a planificación forestal, pese ao que digan, con distintos instrumentos de ordenación, tales como son os catálogos de usos agroforestais. Sirva, por exemplo, o do Val de Lemos, que xa iniciamos neste 2025 poñendo de acordo a varios concellos, incluso alcaldes de distintas cores, ou os chamados proxectos de ordenación forestal que iniciaremos neste ano 2026, como marca o Plan Forestal de Galicia. E estas ferramentas permitirán coordinar mellor a ordenación do territorio e os usos forestais. Estamos a falar dunha planificación clave para avanzar cara a un modelo de monte multifuncional, equilibrado e con maior valor ambiental. E falando de axudas, o compromiso económico é firme. Nos últimos anos puxéronse en marcha liñas específicas para fomentar a plantación de frondosas e coníferas, así como para recuperar soutos tradicionais e promover a silvicultura productiva. Como di
que solo se potencia o monocultivo cando a Xunta de Galicia está a investir os cartos públicos en promover todas as plantacións. En 2025 destínanse 15 millóns de euros para impulsar prácticas de silvicultura productiva en coníferas. Tamén se convocaron axudas para novas reforestacións con especies autóctonas, para apoiar a rexeneración de soutos e a plantación de castiñeiros de froito. Estas medidas demostran que o obxectivo non é apostar por ningún monocultivo, senón diversificar e fortalecer o monte galego. E no ámbito fitosanitario, dixo vostede que non facemos nada. Mentira. A Xunta tamén está a investir xa este ano 1,4 millóns de euros na Serra da Capelada para combater as enfermidades do piñeiro, cun plan de acción baseado en tratamentos preventivos, podas, selección xenética e control continuo. Investimentos que seguiremos reforzando no ano 2026. Non lles caiba ningunha dúbida. E todo isto axuda a manter o equilibrio entre produción e conservación. Queremos un monte que siga sendo fonte de riqueza, pero tamén de biodiversidade, de vida e de protección ambiental. Por iso falamos de producir máis e mellor, pero en menos superficie, e loitando, por suposto, contra o abandono, que é o principal inimigo do monte galego. Ese é o sentido das medidas que propoñemos. Señorías, en Galicia non partimos de cero. Temos un plan forestal que marca o camiño, temos unha legislación clara e temos unha moratoria que seguirá vixente ata 2030, pero con flexibilizacións. O que facemos é actualizala con sensatez, adaptando á realidade do sector, as necesidades dos propietarios e os retos ambientais que temos por diante. Non se trata de dar marcha atrás, senón de dar pasos firmes nunha mesma dirección, a da ordenación, a da diversificación e a da sustentabilidade. Sabemos que o eucalipto non é o único reto do noso monte. Enfrontámonos con datos e con control e con medidas reais, non con discursos alarmistas. O futuro do monte galego non pasa por prohibir sin máis, nin por permitir sin límites. Pasa por xestionar con equilibrio, rigor e intelixencia. Ese é o camiño que marca esta nova etapa. Unha moratoria ampliada e mellorada, con máis axudas para especies autóctonas, con máis loita contra pragas e máis planificación forestal. En resumo, Galicia avanza cara a un monte máis ordenado, máis diverso e máis sostible. Un monte que dea traballo, que protexa o medio e que asegure futuro para as próximas xeracións. Ese é o compromiso da Xunta de Galicia e nesa dirección seguiremos traballando. Máis nada e moitas gracias por agora. Gracias. Réplica, señora Valcárcel. Grazas, presidente. Ben, querida conselleira, señorías, despois do que aquí expuxo, pois debemos insistir. O que se está perpetrando co modelo de moratoria flexible é a entrega do territorio galego aos intereses das grandes pasteiras, poñendo en grave risco o futuro ambiental e rural do país. E non estamos a falar só de cifras enormes, e continuo a decir, especulando o que din é 430.000 hectáreas de eucalipto nos datos do inventario forestal continuo que a Xunta oculta. E vostede me fala de que están falando de ordenar, de que isto non vai unha prohibición sin máis.
A prohibición están asaltando vostedes da propia norma, da propia lei, do Plan Forestal Galego, que para o 2032 poñía como tope 245.000 hectáreas. Estamos falando oficiais 419.000, que van ser pois 430.000. Estamos falando de que o eucalipto aumentou só entre o 22 e o 23, que é onde podemos ter os datos, en 6.000 hectáreas. E, se falamos agora que temos 430.000, en 11.000 hectáreas solamente dun ano. E vostede me fala de 1.100 ridículas denuncias. Sinceramente, con todo o ilegal que hai. Eso é absolutamente increíble que o siga defendendo. E do que estamos a falar é dun cambio radical que vai inundar de eucaliptos zonas da montaña de Lugo, da Terra Chá ou do norte ou todo o norte do Ulla, antes prácticamente alleas a esta especie. E repítolle, todo isto pilotado por Ence, Altri e Navigator, en alianza, lóxicamente, co Partido Popular e con parte do sector forestal, a través de permutas, legalización encuberta e xestión interesada. E supoño que vostedes o que pretenden é capitalizar esta barra libre de eucalipto pois con fins políticos. Agardo que isto de non poñer normas pois lle trae algunha rentabilidade, pero esa é a realidade para o país. Mentres tanto, este goberno pois incapaz de contar cunha base de datos útil para coñecer e protexer as hectáreas de piñeiro afectadas polas pragas, condenando ao sector do piñeiro a un abandono total. A moratoria anterior xa foi un fracaso por esa falta de control e pola legalización das plantacións ilegais posteriores. Pero agora esta versión á carta é directamente imposible de controlar cos medios actuais da Xunta. Quen vai certificar as superficies afectadas pola banda marrón, señora conselleira? Quen vai controlar que as permutas non acaben multiplicando o eucalipto tanto nas zonas cedidas como nas zonas recibidas? E o problema, xa decimos, que non é só económico productivo, é un gravísimo risco ambiental e social. E repito, os estudos das universidades galegas e dos expertos alertan. O avance do eucalipto multiplica a intensidade e a velocidade da propagación dos incendios forestais, degrada o solo, reduce a biodiversidade e dificulta a recuperación dos ecosistemas tras o lume. Este ano, Galiza viviu unha das campañas de incendios máis duras da historia. O aumento de monocultivo de eucalipto impulsado pola Xunta e polas pasteiras só vai agravar o perigo. A Xunta, volvo a repetirlle, ten retidos os datos do Inventario Forestal Continuo de 2024, amosando unha preocupante falta de transparencia. Por que se ocultan os datos reais? Canto máis vai medrar a superficie eucaliptizada antes de que recoñezan o problema? É o desmantelamento do piñeiro. Representa moito máis que a perda dun cultivo tradicional. É o abandono dun sector estratégico para a economía e para o rural galego. Renunciar ao piñeiro significa renunciar á diversidade tamén produtiva e ecolóxica que fai forte e sostible o noso monte, porque indirectamente é así. Só apostando pola multifuncionalidade forestal, defendendo e ampliando masas diversas, piñeirais, frondosas e todas as especies autóctonas, podemos garantir un verdadeiro equilibrio ambiental, unha maior resiliencia fronte a pragas, aos lumes, a propia incerteza do clima e crear oportunidades reais de emprego e futuro no rural. O monocultivo do eucalipto limita o potencial dunha Galiza forestal viva, plural e sostible. E isto non é só unha cuestión produtiva, é unha cuestión de país, de modelo, de responsabilidade ante a nosa historia e ante as xeracións que veñen. Por iso reclamamos
transparencia plena, publicación urxente dos datos de inventario forestal continuo do 2024, políticas reais de protección do monte galego fronte ao avance do lume, respeto polos estudos científicos e polo sector rural, porque hai outra Galiza posible, a que defenden as comunidades de montes, por exemplo de Pontevedra, que están a poñer freo ao eucalipto e denuncian con firmeza, onde crece o eucalipto non hai herba, non hai nada. Esa é a verdade no territorio, esa é a experiencia directa dos que traballan e viven do monte. Por iso, señorías, defender o monte galego é defender a vida, porque cando desaparecen os montes, desaparece Galiza, e non se poderá agochar quen foi responsable. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de peche para a señora conselleira do Medio Rural, señora Gómez. Grazas de novo, presidenta. Señorías, que fácil é criticar cando non se goberna. Ven vostede aquí facerlle propaganda a varias empresas con nomes e apelidos. Eu non as mencionei para nada ni as tiña na miña cabeza, señora Valcárcel. Veñen vostedes aquí falar alegremente do monte galego, porque claro, é moi doado dar a lingua cando non hai que gobernar. E ese descoñecemento tamén lles permite, sobre todo, practicar a hipocresía. Voulle recordar unha cousa. Vostedes votaron en contra da moratoria do eucalipto no ano 21, cando se trouxo aquí a Lei de Recuperación da Terra Agraria. Ben, é verdade que non estaba nin esta conselleira, nin tampouco vostede, señora Valcárcel. Resulta que eu non acabo de entender. Vostedes son os que máis defenden a moratoria e resulta que votaron en contra. Non entendo ben que pretendían ir máis aló. Vostede é de Lugo, como a min. Igual pode ir á Mariña Lucense e dicirlles a todos os veciños e veciñas que estudiaron os seus fillos coas plantacións de eucalipto que teñen ali, que os retiren todos. Ou, claro, que os arrinquen. Pero vostede non vai á Mariña Lucense dicir eso. Agora veñen aquí dicir que a prórroga é un fracaso, que é a maquillaxe política, que é poñer nas mans das pasteiras, que cousas, de verdade. Bueno, Galicia é a primeira potencia madeireira de España. Miles e miles de familias viven da riqueza do noso monte, algo que dende a Xunta de Galicia imos preservar sempre. Non imos acabar co monte galego. Nunca. Pero vostedes, coa superioridade moral que os caracteriza, desde unha cómoda butaca urbana, é moi doado dicirlle á xente que ten que plantar e que non ten que plantar. Sí. O verdadeiro problema do monte é o abandono. De feito, son moitos os propietarios que, ante a falta de alternativas rendibles, optan por deixar as súas terras improductivas, a xestas, a carqueixas, e iso sí que non dá nada. Iso sí que é un problema para o rural galego. Pero vostedes, en vez de apoiar a planificación e a rentabilidade, o que se dedican é a alarmar e a falar de monocultivo. Pero, ademais, son vostedes os reis do rumor. Tentan confundir a xente con datos inventados e cifras sen contrastar. E falando do oído, montan unha teoría do caos, da conspiración, con o único obxectivo, entendo, que de facer ruído político. Mire, os datos do inventario forestal continuo están aí. Temos 1,5 millóns de hectáreas arboradas. Sí, claro que están aí. Os datos que hai publicados son os do 2023. Públicos e transparentes. Estean tranquilos, que hemos publicar os do 24. Estean tranquilos. E, mentras tanto, o demais son especulacións. E se falamos dos investigadores e dos que están a traballar, hai algúns compañeiros seus que non dan os datos que deu vostede aquí.
Habería tamén que falar con eles, aínda que a súa credibilidade é máis que cuestionable. Vou recordar aquí que cando viñeron falarme do eucalipto na anterior pregunta ou interpelación, afirmaba a señora Valcárcel que na China había 48.000 hectáreas de eucalipto. Bueno, solo no sur hai máis de 5,4 millóns. A diferencia entre vostedes e nós é que nós falamos cos datos reais. Falan vostedes de monocultivo do eucalipto. Do total da superficie plantada, arborada, o 27% é de eucalipto, o 27%. Case a metade do 1,5 millóns de hectáreas son de frondosas. Por que non dá vostede ese dato? Porque non lle interesa, claro, aí está, porque o que interesa é terxiversar, falar de monocultivo, entón fale de monocultivo de frondosas, se queremos falar de monocultivo. E xa que falamos de feitos, volvolles a repetir o dos aspecto fitosanitario. 1,4 millóns de euros este ano puxemos para tratar as enfermidades do piñeiro e poñeremos máis. Dende a Consellería do Medio Ambiente están comprando parcelas nas fragas do Eume, por exemplo, para plantar con frondosas e retirar o eucalipto. E nas faixas secundarias tamén estamos retirando ese eucalipto. E duplicaremos o orzamento para actuar nesas zonas, pero iso a vostedes, claro, non lles importa. O que lles importa é relacionar unha especie cos incendios. Os culpables dos incendios non son nin os eucaliptos, nin os piñeiros, nin ningunha frondosa. Son aqueles que prenden lume para que arda. E, ademais, dicía vostede, xa me perdín aquí, que, miren, ten que ir rematando. O BNG ven aquí a meter medo coas plantacións. Non vamos a abandonar o monte galego. Mire, hai que ser realistas. Veñen aquí a demonizar o eucalipto, as empresas, as pasteiras, e despois non se pode ser hipócrita. Utilizamos todos unha cousa tan sinxela como é un pano de papel. Gustaríame saber a min de onde sae o pano de papel, porque de momento non nos sonamos con follas de castiñeiro. En vostede, en definitiva, vostedes pensan que canto peor lle vai aos galegos, mellor lles vai ir a vostedes. Pero este goberno non está por esa labor. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Preguntas ao Goberno. Pregunta de dona Silvia Longueira Castro e dona Elena Espinosa Mangana do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre a sostenibilidade económica das entidades en ánimo de lucro que están prestando servizos no campo da discapacidade intelectual. Para facer a pregunta, ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidenta. Boa tarde, bo día, conselleira. Como outro día case non pude acabar a pregunta porque acaba o tempo, comenzo agora exactamente co enunciado da pregunta. E é como ten previsto a Xunta de Galicia garantir a sustentabilidade económica das entidades en ánimo de lucro que están prestando o servizo ás persoas con discapacidade intelectual e desenvolvemento a través do concerto social. E o que vimos a preguntar aquí é por un problema que atinxe a estas entidades sin ánimo de lucro que están prestando ese servicio a estas persoas e que teñen firmado coa Xunta de Galicia o que se coñece polo concerto social e que non é nin un concurso de licitación gañado por concurrencia competitiva e teñen que facer fronte ás subidas do convenio colectivo do persoal. En total son 88 entidades, 5.188 prazas concertadas con un orzamento actual de 114 millóns, de máis de 114 millóns, con unha subida que vai a supoñer 11.400.000 euros e que fai que as entidades da discapacidade se estén vendo obrigadas a suscribir liñas de crédito. O custe
por praza é de 21.980 euros, tendo en conta que hai diferentes módulos para estas plazas. Traballan con persoal de atención directa, pero tamén con outro tipo de persoal sen o cual non poderían levar a cabo o seu traballo como é lóxico. Son persoal de limpeza, de administración, de cociña, e aí é onde radica o problema con estas ONGs, que evidentemente son indispensables estas profesións, estes oficios, estes traballos para o cuidado de terapias, aínda que desde a Xunta fai algúns meses fixeron unhas estimacións que foron ofrecidas polo Inserso, entendemos que se fixeron de xeito opacado, porque querían poñer en marcha sen preguntar a estas ONGs pola realidade dese persoal que traballa en esas ONGs. Desde a Consellería estiman que o convenio colectivo, en caso de recoñecer a subida do mesmo, que por lei terían que facelo, só estimarían para esa subida para o persoal de atención directa. É dicir, quedarían excluídos por parte da Consellería a subida correspondente do convenio para outro tipo de persoal que acabamos de mencionar, como administración, cociña e demais. Falan dunha subida do 9,5%, que nunca sabemos exactamente cal vai ser a oferta final, e saben que, ademais, hai, como decía ao inicio, diferentes módulos dos centros de referencia. Vou a citar aquí os 4 básicos. Hai un centro de atención diurno, ocupacional, que é un pouco máis barato, con xente para maior autonomía. A praza está en 850 euros a través dese concerto. Hai centro de día con máis necesidades e apoio, con máis ratio de personal e máis actividades terapéuticas. O prezo está en 1.300 euros. E despois están servicios residenciais con máis cuantía. Podemos seguir ao retorno. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Gracias, presidenta. Señora Longueira, moi bos días. Mire, teña por seguro que o Goberno galego é plenamente consciente da importancia que teñen as entidades sociais de atención ás persoas con discapacidade. E así o demostramos nos últimos anos incrementando o número de prazas públicas coas que contan estes centros, plazas concertadas ata chegar ás 5.500. Cada ano investimos máis en programas e actividades que desenrolan todas estas entidades sociais e, por suposto, tamén seguimos mellorando a rede de atención. Pero, ademais, quero lembrarlle, señora diputada, que pusemos en marcha recentemente, como vostede ben di, o Concerto Social da Discapacidade, dando precisamente resposta a unha demanda histórica do sector e que supuso un 30% de incremento no precio de todas estas plazas concertadas. Unha aposta da Xunta de Galicia na que investimos máis de 100 millóns de euros ao ano precisamente para a tranquilidade das familias e a estabilidade de todas as entidades que lle prestan a mellor atención a todos os usuarios, é dicir, a todas as persoas con discapacidade. Mire, a diferencia da súa política, señora Longueira, a Xunta non vai a dar o mesmo exemplo que vostede ben coñece da Deputación da Coruña. O Goberno galego non vai a interrumpir en ningún momento os pagos e en ningún momento vai a deixar varado a quen máis o necesita. Mire, por que non lle preguntan vostedes a que é tan afín a Deputación da Coruña por que despois de comprometerse durante anos a financiar prazas de moitos usuarios da entidade social Aspronaga decide a metade de ano abandonalos? A Deputación da Coruña acaba de abandonar a usuarios que financiaba nesa entidade Aspronaga. Mire, esa non é a política da Xunta de Galicia. Nos vamos a seguir traballando sempre ao lado do sector, vamos a seguir traballando sempre ao lado das entidades sociais como fixemos ata agora, apostando sempre polo consenso, apostando sempre co diálogo permanente con todas estas entidades. E, por suposto, nesta liña de colaboración, nos permitiu nos últimos anos achegar a máis usuarios a todas as entidades e, por suposto, garantir máis e mellores servicios en toda Galicia. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Longueira. Gracias, señora conselleira. Eu agradezolle a alta estima que me ten. Eu traballo aquí, no Parlamento, fago as preguntas aquí, no Parlamento, a vostede, que a que ten o poder, porque lle deron os cidadáns. Entonces, eu preguntarei onde teña que preguntar, falarei con que teña que falar, pero hoxe toca aquí porque me pagan
para preguntar e para facer o control neste Parlamento, e a vostede lle pagan por facer o traballo que ten que facer. O xa outro día a súa compañeira de Vivienda tamén me quería endilgar a min o traballo que ten que facer ela. Entonces, eu lle pregunto, pero lle pregunto desde a bonomía. 5.188 prazas que son da Xunta. É dicir, fixeron un concerto con estas entidades. Vostedes, en vez de teñen 4 centros da Xunta de Galicia con a xestión directa, ou al menos 2 deles con a xestión directa, nunca sabemos o que custan esas prazas. Nós estamos dicindo que custan a estas prazas que vostedes teñen un concerto social e que son da Xunta, son responsabilidades da Xunta de Galicia. Estas entidades non foron a un sistema de concurrencia competitiva, vostedes puxeron o precio e as entidades fanlle o traballo que o tiñan que facer vostedes como Xunta de Galicia. E ben feito está, un concerto social ben feito está. Non é unha crítica, é simplemente que as entidades están asumindo liñas de crédito. Fai tempo que yo veñen avisando. Firmaron nun último extremo con as promesas que non se cumpriron. Pero non veño aquí a falar se o meu compañeiro Valentín fai ben o seu traballo ou non, que por suposto que o fai ben. Como o señor Tomé, doña Raquel, na Diputación de Lugo. Por suposto que o fai ben. Só lle digo que este traballo, que é o seu, polo que lle pagan aquí tamén os seus compañeiros para falar do que se fai aquí, van a facer a subida que están precisando, sí ou non, porque os están afogando. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora conselleira. Gracias, presidenta. Señora Longueira, se equivoca nunha cousa. As promesas que non se cumpriron non, porque a Xunta de Galicia, cando promete algo, cumpre. Cumpre, sempre, sempre cumpre. Se damos a palabra, cumprimos, señora Longueira. O que están pedindo as entidades de atención á discapacidade é unha subida nese concerto social e solicitan legitimamente esa subida tras o incremento do convenio colectivo de todas as persoas que forman parte destas entidades e que lle prestan atención á discapacidade. E, por suposto, a Xunta de Galicia está negociando con estas entidades sociais ese incremento no concerto social e, por suposto, que a Xunta de Galicia vai a cumprir unha vez máis con todas as entidades de atención á discapacidade. Porque, mire, o fixemos no ano 2019 e no ano 2022 con esas axudas extraordinarias para facer fronte ás anteriores subidas dos convenios colectivos da atención á discapacidade. E salle anuncio que tamén o vamos a facer agora, asumindo ese incremento no convenio colectivo que supón e suporá un importante incremento no financiamento deste concerto social. E vamos a seguir facendo, sabe como, señora Longueira? Asumindo novamente o custo en solitario, porque por parte do Goberno de España recibimos 0 euros para financiar este novo convenio colectivo. O señor Sánchez non está, nin se lle espera, xa estamos moi acostumados. Vostede di bo, eu o que digo é que achegue ese 50% da financiación da Lei de Dependencia e que nos achegue a Galicia esos máis de 2.500 millóns de euros que lle debe a todas as persoas dependentes, persoas maiores e persoas tamén con discapacidade. Porque, mire, o único que fai o executivo do señor Sánchez é poñer cada vez máis trabas. Lle damos o 100% do grado de discapacidade a todas as persoas que teñen dereito, o facemos de forma automática, e que fai o Goberno Central non lo recurre ao Tribunal Constitucional. Quere poñerlle trabas tamén a todas as persoas con discapacidade. Pero, mire, mentres vostedes sigan criticando a Xunta de Galicia, nos vamos a seguir na nosa liña, ponendo en marcha cada vez máis e mellores recursos de atención ás persoas con discapacidade, como esas 300 prazas que creamos en un só ano para atender a máis persoas, pero, por suposto, darlle tamén ese soporte, ese cuidado e esa atención a todas as familias, colaborando con máis entidades sociais e poñendo en marcha novos recursos, como ese novo centro de atención ás persoas con TEA no Concello de Friol, como ese novo centro que estamos financiando no Concello das Pontes para atender a persoas que padecen saúde mental, ou a través desa liña de axudas nos últimos 3 anos de 13 millóns de euros para construir ou mellorar os centros de atención ás persoas con discapacidade. A Xunta nunca vai a deixar de lado nin as entidades sociais nin as persoas con discapacidade. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias.
Pregunta ao Goberno de dona Raquel Arias Rodríguez e 8 deputadas e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre a materialización da dotación orzamentaria para o desenvolvemento da Lei ELA. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Arias. Grazas, presidenta. Benvida, conselleira. Unha das noticias máis destacadas no día de onte que ainda aparece na prensa de hoxe tamén nas tertulias de esta mañá é a aprobación do proxecto de Real Decreto Lei polo que se establecen medidas para cumprir coa Lei ELA. Trátase dun novo paso no camiño, complicado donde os haxa, para que os enfermos cobren efectivamente as axudas e teñan acceso aos servicios propostos na lei. A presidenta da AGAELA, Susi Seoane, en declaracións aos medios de comunicación, decía onte: el cumplimiento de una obligación que vincula al Estado no debería ser noticia ni sorprendernos, sino formar parte del normal desarrollo del ejercicio político legislativo. Pero vivimos en una situación tan precaria y compleja, el camino ha sido tan largo y los enfermos de ELA tenemos tan poco tiempo que siento esta consignación prácticamente al límite del tiempo previsto por la ley, casi como algo en lo que emocionalmente apenas podía ya confiar, pero que racionalmente sabía que debía cumplirse. Aínda que a propia Susi Seoane reglón seguido decía que ninguén pode relaxarse porque aínda queda moito por facer. E é que, efectivamente, señora conselleira, o de onte foi unha boa nova, pero os antecedentes fannos estar expectantes, porque, desgraciadamente, Sánchez tennos moi acostumbrados a aprobar cousas que nunca cumple. E ben saben os propios enfermos da ELA, porque hai xa varios meses o Goberno Central lles consignara un pírrico adianto de 10 millóns de euros, pero que nunca chegaron a cobrar. Fannos estar expectantes porque o propio Goberno vinculaba a aplicación do Real Decreto aprobado onte aos orzamentos, unhos orzamentos dos que non sabemos nada. E fainos estar expectantes porque a toda agora, oxalá cambie, pero a toda agora amosouse cero empático cos enfermos da ELA o Goberno do señor Sánchez, prorrogando ata en 40 ocasións a tramitación desta lei e facendo que, dende que se aprobou, ata agora 1000 enfermos quedaran xa no camiño sin recibir unha soa axuda. Expectantes porque a aprobación do Real Decreto de onte se fixo a última hora, co Goberno acorralado polas presións dos enfermos e sin ningún tipo de consenso, nin siquiera conversas coas comunidades autónomas que van ser unha parte fundamental no desenvolvemento do mesmo. Finalmente, fainos estar expectantes porque estamos demasiado acostumbrados a que Sánchez convida ao grande e logo fai un simpa. Señora conselleira, podería facilitarnos a nós e tamén a todos os enfermos e familiares da ELA algunha información máis sobre este tema que conocíamos onte? Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidenta. Señora Arias, como ben sabe, hai máis dun ano o Congreso dos Diputados aprobou casi por unanimidade a Lei ELA despois de 2 anos bloqueada. Eu creo que todos somos conscientes neste hemiciclo da crudeza e da dureza desta enfermidade, do sufrimento que padece cada día todos os doentes, pero tamén de todas as persoas que os rodean, é dicir, das súas familias. Todos menos o señor Pedro Sánchez. E mire, como vostede ben decía, onte a piques de rematar o plazo establecido na lei, o Goberno Central di que aproba unha partida de 500 millóns de euros que, por certo, aínda deberá convalidar o Congreso. E preguntámonos despois de 365 días de impotencia e de desgaste de todos estes doentes, canto terán que esperar os doentes para recibir as axudas? Ou como será finalmente esa partida fantasma de 10 millóns de euros aprobada este mesmo verán e que nunca máis se soubo nada? Miren, un ano para concretar a creación do grado 3 plus ás persoas con ELA, cando en Galicia xa teñen dende hai anos unha vía preferente. E gracias tamén a ese plan de choque aprobado pola Xunta de Galicia, xa se lles concede o grado máximo de dependencia e se lle concede de forma automática. Mire, señora diputada, agardamos que dunha vez por todas as persoas con ELA poidan contar con esa axuda que lle corresponde por parte do Goberno Central. Porque hai unha cousa que está moi clara: as persoas
persoas con ela non necesitan, non merecen máis anuncios baleiros do Goberno Central e do señor Pedro Sánchez. O que queren son feitos e financiación e son dereitos reais. Por iso, a Xunta de Galicia salles adianto que nunca vai a mirar para outro lado e seguirá apoiando de forma incondicional a todas as persoas con ela. Así o fixemos ata agora, con esas axudas aprobadas dende hai 3 anos de 12.000 euros anuais e o vamos a facer tamén agora coa aprobación desa exención fiscal, impostos cero, para todas as persoas con ela que reciban axuda. Mentres o Goberno Central continúa optando por ese abandono institucional, poden estar ben seguros, señorías, que as achegas da Xunta viñeron para quedarse. Máis nada e moitas gracias. Muchas gracias. Réplica, señora Arias. Gracias, presidenta. Conselleira, deixouno vostede ben claro. O xeito de afrontar as axudas aos enfermos da ELA en Galicia e no Goberno Central amosa unha vez máis dous modelos e dúas sensibilidades absolutamente contrapostos. A Xunta de Galicia foi a primeira comunidade en dar esas axudas directas aos enfermos da ELA e agora, como moi ben decía, nos orzamentos que aquí sí se fai, exímese de pagar fiscalmente esas axudas, acompañado todo elo de outras medidas sociosanitarias. En frente a esta empatía da Xunta de Galicia que temos no Goberno Central, pois temos unha crueldade absoluta no que ando como está o propio Sánchez cos problemas que lle rodean a él e o seu entorno máis próximo, tanto persoal como político, e absolutamente distante dos problemas que lle preocupan á sociedade. Demóstrao no retraso da lei ELA, demóstrao na débeda de dependencia e tamén na inseguridade na que deixa as mulleres vítimas de violencia de xénero. E nós podemos entender que nunca compartir que dende o socialismo galego se lle faga, seguidismo a Sánchez destas medidas, pero costa moito máis ver a un BNG decir siguana a todo o que Sánchez propón, antepoñendo sempre os intereses de Sánchez ou dos galegos, tamén no caso da ELA. Un BNG cada vez menos social e máis machista. Por certo, conselleira, quero aproveitar esta miña última intervención para amosar a solidaridade do Grupo Popular. Estou convencida de que a inmensa maioría das galegas e dos galegos polos ataques machistas e sexistas que vostede ven sufrindo por parte da CIGA, que é quen está mandando no BNG xunto ao UPG. Uns ataques machistas e sexistas sen que nen Ana Pontón nen ninguén do BNG digan absolutamente nada. Mentras non o digan, mentras non o faga, todo o que digan de feminismo non terá ningunha verdade, ningunha credibilidade. Rematou o seu tempo. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, presidenta. Señora Arias, o único certo é que esta partida económica, se é real, tiña que ter chegado un ano antes e aínda así non sabemos nada de cando se vai a materializar esta axuda. Porque, mire, eu lembrolle que xa pasou coa última medida de emerxencia aprobada polo Goberno Central para todos os doentes con ela. Un crédito de 10 millóns de euros, témonos que acordar, para todas as persoas afectadas e do que meses e meses despois non sabemos absolutamente nada. Non saben nada nin as asociacións, non saben nada os pacientes, ni teñen ningún tipo de noticia de cando van a recibir esas axudas prometidas. Por iso, entenderá, señora diputada, que é lóxico que todos nos preguntemos se vai a pasar o mesmo con estos 500 millóns de euros. Se finalmente chegan, como os vai a repartir o Goberno Central? Haberá doentes de primeira e doentes de segunda? Mire, por desgracia, señora Arias, temos os antecedentes suficientes para desconfiar unha vez máis do Goberno Central e tamén dos seus anuncios exprés. Porque sabemos que a súa política consiste en aprobar medidas a costa de sobrecargar unha e outra vez a todas as comunidades autónomas e, por suposto, sen contar con nós para chegar ningún tipo de consenso. Mire, vémolo cada día na atención á dependencia. Por iso tememos
que o executivo do señor Pedro Sánchez faga o mesmo coa lei ELA. Agora promete esta prestación mensual financiada a partes iguais entre o Goberno e as comunidades autónomas, pero como imos a confiar no que di este Goberno que cada ano reduce a aportación a atención ás persoas dependentes, incumprindo cada ano o que marca a lei e que obriga a chegar ao 50% da financiación? Ou volle financiar ao País Vasco e outras comunidades autónomas o que lle nega a Galicia, creando como xa fixo con galegos de primeira e galegos de segunda? Mire, o que temos moi claro, señor Arias, é que as persoas con ela necesitan un goberno que actúe. O que non queren é un goberno de anuncio e un goberno de foto. Precisan feitos e, ademais, precisanos xa, porque todos estes doentes non teñen tempo que perder. Por iso, reafirmo hoxe nesta Cámara o compromiso da Xunta, un compromiso inquebrantable con todas as persoas con ela. Teñan por seguro que o Goberno galego sempre, sempre vai a estar ao seu carón e sempre lle vai a tender a man. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coas preguntas ao Goberno, neste caso de dona Patricia Iglesias Rei e 2 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre os avances na tramitación do Plan Estructurante de Ordenación de Solo Empresarial relativo á ampliación do Parque Empresarial da Xionlla en Santiago de Compostela. Para formular a pregunta, como sabe, por tempo de 3 minutos ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Señora conselleira, vimos hoxe falar dun proxecto que simboliza, creemos nós, a perfección a maneira de gobernar do Partido Popular en Galicia. Propaganda cando hai cámaras, maquillaxe e medias verdades cando realmente o que temos que facer é rendición de contas aquí no Parlamento. Falamos da ampliación do polígono da Xionlla en Santiago de Compostela, un proxecto estratégico, como sabe, para o desenvolvemento industrial da nosa capital galega, diversificar a actividade económica e esa forte dependencia que ten Santiago do turismo e do Camiño de Santiago. Voulle poñer en antecedentes. Na última Comisión de Enerxía e Industria, que foi o 3 de outubro pasado, a súa directora xeral de Estratexia e Solo Industrial afirmou, con toda a tranquilidade ante unha pregunta desta deputada, que a ampliación da Xionlla non podía avanzar porque o Ministerio de Transportes non emitira o informe sectorial de autoestrada. Aí existe afección a P9, como sabe. Esa afirmación, señora Lorenzana, é rotundamente falsa. O que realmente pasou, voullo dicir, explicarme, porque teño aquí a documentación, se quere despois paso ya, o Ministerio emitiu o 23 de maio de 2025 un informe técnico no que solicitaba documentación complementaria á Xunta de Galicia para complementar a avaliación ambiental, a Conselleira de Medio Ambiente. Porque no mesmo había numerosas deficiencias e a documentación, señora conselleira, non se enviou a Consellería de Medio Ambiente ata 2 de outubro de 2025, reiterando, eso sí, a petición de informe. Que curioso, non, señora conselleira? Enviouse xusto un día antes de que comparecera a directora xeral de Solo Industrial na Comisión de Enerxía e Industria. De repente, chegaron as presas, ou máis ben, tiran balóns fora, como fan sempre, amosando nula colaboración institucional nun proxecto que é nuclear para Santiago, onde debería haber, claro que debería haber colaboración institucional entre todas as administracións públicas implicadas. Colaborar, non pelexar, señora conselleira. Meses perdidos pola ineficiencia, pola descoordinación de Xistur, o mellor que a Consellería de Medio Ambiente, non sei, esa coordinación interna. Meses en branco e, mentras tanto, as empresas que queren invertir en Santiago non poden, porque só está esgotado desde o 2023. Pero o problema da Xionlla é un exemplo do fracaso da política industrial da Xunta. As cifras de Xistur amosan ese fracaso. As vendas do solo industrial caeron en 2024 a récords históricos na última década. Temos que remontarnos á época da pandemia, no 2020, cando non había actividade económica, señora conselleira. A ocupación dos polígonos segue estancada. Xistur acumula perdas e proxectos parados en toda Galicia. Non é cuestión de prezo do solo, señora Lorenzana, é unha cuestión de falta de xestión eficiente e falta de planificación do solo industrial en Galicia. Por iso lle pregunto xa directamente, vai recoñecer que a súa directora xeral faltou a verdade, ou podemos dicir máis finamente, señora Iglesias, ten un segundo turno omitiu despois, algún dato relevante?
O tempo das preguntas, como saben, é o que é. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Economía e Industria, dona María Jesús Lorenzana. Gracias, presidente. Señora Iglesias, ben vida o pollo a empresa, A empresa de Santiago de Compostela, supoño, pero ben vida, de verdade, É un placer que por primeira vez teña interese no desenvolvemento industrial dunha cidade, pero bueno, está ben, comenzamos por algún sitio. De feito, Xestur leva moito tempo apoiando o desenvolvemento industrial de Santiago de Compostela, porque a primeira parte deste polígono, onde están asentadas 140 parcelas, 1,4 millóns de euros, que eu saiba, o promocionou Xestur, que tan mal, ao parecer, xestiona. Cando a Xunta de Galicia, danos igual a consellería que fose, cando a Xunta de Galicia fai o anuncio de que efectivamente neste ano, ou finais deste ano, iba a comenzarse as obras de urbanización, da ampliación deste polígono, da Xionlla, era tendo en conta uns prazos administrativos de desenvolvemento previo do POSE. Non necesito que me dé o expediente administrativo porque de momento os expedientes administrativos os ten a Administración Autonómica, non os deputados. Entón, non se preocupe que o expediente xa o teño eu. A realidade é que, e vostede creo que o sabe de sobra, para poder licitar as obras de urbanización ten que estar aprobado o POSE, o Plan Estruturante. E supoño que vostede é consciente que para poder aprobar o POSE temos que ter todos os informes. Voulle dar a volta a pregunta. Temos o informe de carreteras? Non. Cando se solicitou o informe de carreteras? Eu non vou entrar nesa ceremonia de confusión que está vostede facendo aquí. Cando se solicitou o informe de carreteras? En outubro de 2024. E vostedes din que se deron conta aló polo ano 25, non sei cantos meses despois de que non estaba completa a documentación. Isto é o que acaba de dicir. Cantos meses lle leva a carreteras darse conta de que non estaba completo? Entón resulta que a Xestur enviou para completar. Hai un ano que se solicitou o informe a carreteras. É o único informe que falta. E o POSE non pode avanzar porque carreteras non emitiu o informe. E iso é o que dixo a miña directora xeral. Está o informe de carreteras? Pregúntolle a vostede. Dende logo, no expediente de Xestur non está. E supoño que vostede non virá a este Parlamento a decirle a Xestur que continúa o expediente sin un informe, porque xa faltaría por ver. Por outro lado, o descoñecemento, como se incorpora hoxe ao acompañamento industrial, o descoñecemento de tal calibre que acaba de dicir que o precio do solo non afecta. Non é iso, acaba de dicir. O precio do solo non afecta. Debe ser que a Xunta de Galicia non falamos con empresarios, por eso levamos medidas na lei de acompañamento, que explicarei o venres, para abaratar o solo, pero supoño que vostede estará en contra porque iso non afecta. A cousa é vender solo, aunque estea 30 veces máis caro que noutros sitios competitivos con Galicia, non? Non fala vostede cunha soa empresa. Interésalle isto por unha cuestión moi particular que é Santiago de Compostela e por iso ven aquí, para poder permitir a Cámara. É evidente, é evidente. Ten un segundo turno. O proxecto industrial en Santiago non pode. Moitas gracias. Pregunta vostede a iniciativa que está facendo en Lavacolla. Rematou o seu tempo, señora conselleira. Ten un segundo turno despois. Turno de réplica, señora Iglesias. Bueno, señora conselleira, interésame Santiago e toda Galicia. Por certo, tamén o polígono industrial de Carballo. Interésame Santiago e toda Galicia, señora conselleira. Vostede pode seguir tirando balóns fora, que é o que nos ten acostumbrado o goberno do PP, todo culpa de España, do goberno de Pedro Sánchez, o mellor cada vez se parece máis a bancada radical dos seus compañeiros do Partido Popular, pero usando as súas propias palabras nun pleno que dicía que había que ter respeto a este Parlamento, estou facendo unha pregunta de fiscalización específica como membro do goberno de ampliación do polígono da Xionlla. Señora conselleiro, ten que respetar a este Parlamento. Creo eu que a promoción de solo industrial e Xestur é da súa competencia da Consellería, competencia exclusiva da Xunta de Galicia como un dos principais sociedades públicas de promotor de solo público. Voulle dicir, sabían de 2022 que iba a esgotarse o chan industrial no polígono da Xionlla, señora conselleira. De feito, en outubro do 23 xa se vendeu, xa non había absolutamente nada no polígono da Xionlla. E voulle dicir tamén,
Galicia ten as peores cifras de ocupación de solo industrial en termos comparativos como España, e o organismo de Xestur é un organismo fracasado, burocratizado, lento e ineficaz. Peor dato de venda de solo industrial pese ás bonificacións neste ano 2024, sen os datos da memoria de Xestur. Pero voulle dicir, o Ministerio fixo o seu traballo, emitiu o informe en maio de 2025, pero a Xunta tardou máis de 5 meses en enviar a documentación que se lle requeriu, que, por certo, moitas deficiencias había no POSE. Supoño que terá un informe, senón doulle unha copia. Que, xa, expedientes e a copias, moito temos que esperar aquí os deputados para os requerimentos do artigo 9, de que envíen os expedientes administrativos. E voulle dicir, claro que hai que axilizar a petición dos informes sectoriais dos proxectos. Estamos totalmente de acordo, pero dígallo tamén a súa consellería, que é personificación xurídica única, a Xunta. Cando tarda os informes de patrimonio para remitir os concellos? Máis dun ano, señora conselleira. Por tanto, faga un pouco de... Moitas gracias. Non sei por que non se fan caso que lles digo. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, señora presidenta. Mire, según o que vostede di, a parecer en maio había un informe, xa poderíamos ter continuado a tramitación do POSE. Está dicindo, non? Que temos, para sabelo, chegar a Xestur e dicir que de acordo cun informe que consta en maio. En fin, a Xunta de Galicia, como pode comprender, teño os datos da media que tardan os informes da Xunta de Galicia respecto de outros órganos de outras administracións, e lle podo garantizar que é manifestamente superior os informes dos organismos do Estado. Por certo, a Administración Xeral da Xunta ten personalidade xurídica diferente de Xestur, que eu saiba, pero bueno, imos deixalo ali. O que acaba de dicir vostede é que non hai empresarios que poidan iniciar os seus proxectos empresariais na zona de Santiago de Compostela, que é o que estaba dicindo ao finalizar a outra intervención. Volvolle dicir, benvida o acompañamento empresarial. Como se incorpora hoxe para Santiago de Compostela, non sabe vostede, porque non seguiu, que se crearon hai 2 anos figuras de aceleración empresarial que permiten instalarse eses proxectos. Por esa razón, na zona da Bacolla está agora mesmo un grupo de empresarios tramitando un proxecto de interese autonómico, é dicir, estáse tramitando solo empresarial. Para que cree que puxemos en marcha no ano 24 todas as medidas de aceleración de proxectos industriais? Por esta razón que vostede descubriu hai unha semana, e como descubriu hai unha semana, ven toda contenta a dicir todo isto. Claro que sí, claro que hai que tramitar os proxectos da Xestur, claro que son longos, claro que tardan moitos os informes, e como tardan moitos informes, Xestur, que respecto da Administración Xeral do Estado ten personalidade xurídica igual de diferenciada que respecto da Administración Xeral da Xunta, deuse conta disto e paralelamente tramitamos unhas figuras de promoción privada do solo, que son compatibles coa promoción pública e que permiten aos empresarios que queren instalarse nunha determinada zona poder facelo de xeito inmediato, e para iso están previstas. E repítolle, hoxe acaba de descubrir vostede para que valen. A ver se a partir de agora deixa de criticar tanto os proxectos industriais estratégicos, as zonas de aceleración de proxectos empresariais e solo, ou as zonas industriais rurais. Volva a ler os requisitos porque eu creo que non os coñece. En calquera caso, voulle dicir que nesta nova política que parece que vai facer a señora Iglesias de apoio ás empresas, a ver se é capaz de darse conta de que, ademais do solo, tamén necesitan enerxía, conexión eléctrica. O seu xefe de filas acaba de cargarse dun plumazo o desenvolvemento industrial de Lugo nos próximos 10 anos. A ver se é capaz de trasladarlo. Tamén necesitan enerxía barata. O seu xefe de filas en Madrid acaba de presentar un recurso de inconstitucionalidade contra o abaratamento da enerxía en Galicia. Que vai facer o Partido Socialista de Galicia? Apoiar un recurso de inconstitucionalidade para abaratar a enerxía dos fogares e das industrias galegas. Que é o que van facer? Moitas gracias, señora conselleira. Rematou o seu tempo.
Continuamos coas preguntas ao Goberno, en este caso de dona María Encarnación Amigo Díaz e 8 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre o balance do Programa Galego de Detención Precoz de Cancro de Mama dende a súa posta en marcha hai máis de 30 anos. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Amigo. Gracias, presidenta. Señor conselleiro, o Programa Galego de Detección Precoz de Cancro de Mama é, sin dúbida, unha das historias de éxito máis importante da sanidade pública galega. Hai máis de 30 anos que Galicia puxo en marcha este programa pioneiro que combina prevención, tecnoloxía e equidade para coidar a saúde das mulleres. Desde 1992 realizáronse máis de 3,5 millóns de exploracións e enviáronse máis de 4,5 millóns de invitacións, cunha participación media do 80% que o ano 2024 chegou ao 84,6%. Gracias a este esforzo continuado, detectáronse moitos cancros de mama e hai un dato que é moi significativo, que é que máis do 70% ou preto do 70% se diagnostican nas fases iniciais, cando a posibilidade de curación é moito maior. E isto tradúcese nunha cifra moi esperanzadora, que é a supervivencia. A supervivencia aos 5 anos nas mulleres diagnosticadas a través do cribado é moi alta. E detrás destes números hai vidas salvadas, hai familias tranquilas e hai profesionais que fan un traballo exemplar. O programa non só mantén a súa eficacia, senón que sigue evolucionando e sigue mellorando. E así vimos que se ampliou a idade do cribado ata os 74 anos, incorporándose tamén novos mamógrafos dixitais, incorporándose inteligencia artificial, reforzando a coordinación coa atención hospitalaria e recentemente este cribado estendeuse aos centros penitenciarios para garantir que tamén as mulleres privadas de liberdade teñan acceso á detección precoz. Estamos, polo tanto, diante dun programa que simboliza o compromiso da Xunta de Galicia coa prevención, coa igualdade e coa excelencia asistencial. E por iso, hoxe, señor conselleiro, gustaríanos que nos explicase cal é a valoración global que fai o Goberno galego dos resultados deste programa tras máis de 3 décadas de funcionamento. Moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez. Grazas, presidenta. Señora diputada, sen lugar a dúbidas, a miña valoración non pode ser que outra de satisfacción. O cribado do cancro de mama, posto en marcha pola Xunta, é unha referencia a nivel nacional e a realidade dos datos así o certifica. Permítame salientar que somos as comunidades autónomas que temos a competencia exclusiva non que se refere a programas de cribado poboacional. Unha labor que, pese a que algunhas responsables políticas din, se leva realizando con plena autonomía, profesionalidade e éxito contrastado. O programa comenzou con a unidade de exploración mamográfica no ano 1992. Na actualidade conta con 24 unidades de exploración mamográfica, 3 unidades de avaliación diagnóstica e 14 unidades de diagnóstico e tratamento. Pero, sen lugar a dúbidas, estes medios de nada servirían sin a responsabilidade das mulleres galegas coa participación nestes programas. Desde o inicio dos cribados, no ano 1992, ata decembre do ano 2024, cursáronse máis de 4,4 millóns de invitacións ás mulleres galegas e realizáronse máis de 3,5 millóns de exploracións. Isto reflicte, como se ha dito, unha participación global do 80%, pero se nos fixamos no último ano disponible, esta participación acadou cotas de 84,6%, situándonos por riba dos estándares nacionales e internacionais marcados pola propia Unión Europea. Señor Amigo, esta boa participación vai ligada a que Galicia conta con unha rede propia de cribados con indicadores de calidade asistencial e sistemas de información actualizados. Todo isto coordinado e monitorizado desde a Dirección Xeral de Saúde Pública, o que garante un tratamento homoxéneo a todas as galegas e un seguimento constante dos resultados. En Galicia realizamos, ademais, un análisis dos resultados en saúde obtidos a través do Rexistro Galego de Tumores.
Este análisis deixa de manifiesto que a supervivencia das mulleres que participan no cribado varía considerablemente se participan ou non en ese cribado. A supervivencia por cancro de mama aos 5 anos das mulleres que non participan no cribado é do 88,6%, mentres que a supervivencia a 5 anos das mulleres que participan no cribado ascende a 97,8%, moi por enriba do que é a media española. Estes datos que están ao alcance de calquera, xa que se publican na página web da Consellería de Sanidade e no Observatorio de Saúde Pública, acreditan o éxito deste programa, porque é a supervivencia acadada o que nos demostra a eficacia dos cribados. Moitas grazas. Moitas gracias. Réplica, señora Amigo. Gracias, presidenta. Gracias, señor conselleiro, pola súa resposta e, sobre todo, por ese compromiso demostrado coa saúde das mulleres galegas. Mentras tanto, señor conselleiro, e vostede tamén o nombrou, temos un Partido Socialista queixándose dunha suposta falta de transparencia, cando os datos, aquí están publicados todos na web da Consellería, desde o ano 1992 e abertos a quen queira consultalos. Resulta curioso que quen fala de opacidade sexa quen nin sequera sabe usar un buscador institucional, e iso non é falta de transparencia. Iso é falta de información ou de interese, como se di moitas veces, descoñecemento ou mala fe. A realidade é que Galicia é un referente en prevención, en equidade e en calidade asistencial. Non só mantemos programas consolidados, senón que ampliamos e incorporamos novas tecnoloxías punteiras. E iso non é froito da casualidade, senón do traballo coordinado de profesionais da tecnoloxía e dunha xestión eficiente. Mentras outros buscan titulares, Galicia avanza con feitos, innovando e garantindo que todas as mulleres, vivan donde vivan, teñan a mesma atención de calidade. E este programa demostra que a sanidade galega planifica, mellora e cumple o mellor aval do compromiso da Xunta coa saúde pública. E por iso, señor conselleiro, permítame rematar cunha pregunta que vai ao fondo do que de verdade importa, do que lle importa ás mulleres galegas. Cales son as principales liñas de mellora e de innovación que se están a impulsar para seguir avanzando na detección precoz do cáncer de mama? Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Gracias, presidenta. Señor amigo, como lle dixen na miña primeira intervención, a detección precoz incide na cantidade e na calidade de vida das mulleres diagnosticadas dun cancro de mama. Os bons datos obtenidos polo programa de cribado de cancro de mama fai que sexamos máis ambiciosos e nos fixemos novos obxectivos. Na Consellería de Sanidade traballamos na mellora continua do programa implementando medidas como a digitalización da citación mediante SMS, que permite programar citas de forma automatizada, garantindo desta maneira a periodicidade de 2 anos de cribado, a incorporación da inteligencia artificial para a axuda diagnóstica e a avaliación dos resultados en saúde e a ampliación do rango de idade das mulleres participantes do cribado dos 70 aos 74 anos. Esta medida, posta en marcha a finais do ano 2023, permitiu-nos cribar a máis de 64.000 mulleres ata finais do ano 2024, detectando 456 cancros neste grupo de idade. Señor amigo, estes datos que lle comentei falan por si sós, pero temos que ser quen de seguir incrementando os recursos para mellorar a detección precoz. Por iso, avánzolle que nos orzamentos do ano 2026 a partida destinada aos programas de cribado incrementarase un 11,39% ata cadar os 3,17 millóns de euros. Unha aposta decidida pola prevención de enfermidades que nos fixeron e fan ser referentes a nivel mundial. O Goberno galego está plenamente comprometido cos cribados e con todas as iniciativas encamiñadas á detección e prevención do cancro. Fronte a unha ministra que alarma e comete a responsabilidade de poñer baixo sospeita procedementos sanitarios acreditados, en Galicia actuamos con rigor e transparencia. Continuaremos traballando así, publicando os informes anuais sobre os procedementos e resultados dos cribados. Non entendemos que pretende agora o Ministerio de Sanidade solicitando datos de cribado polos que nunca, absolutamente nunca, se preocupou, e que mesmo abandonou durante anos en Ceuta e Melilla, onde ostenta as competencias sanitarias. O Ministerio non dispón dunha red propia de cribados, nin de sistemas de información actualizados, nin indicadores aprobados de calidad asistencial, nin un modelo de avaliación.
Polo que non imos aceptar unha fiscalización partidista de que non sabe xestionar as súas competencias nin garantir un modelo de información homoxéneo para o tratamento de datos. Somos moi conscientes que a detección temperá é a mellor maneira de abordar as enfermedades. Por iso, a Xunta non escatima nin esforzos nin investimentos nesta materia, porque unha boa prevención é garantía de saúde futura. En Galicia, promovemos e fomentamos os cribados porque salvan vidas. Lamentamos que a ministra de Sanidade os cribados só lle importen para o seu futuro político. Moitas grazas. Moitas gracias. Continuamos coas seguintes preguntas que van a ter un debate acumulado, a que están referenciadas na orden do día no punto 7.6 de dona Elena Espinosa e Silvia Longueira do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia e a pregunta de dona Iria Carreira Pazos do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ambas preguntan sobre as actuacións que prevé desenvolver o Goberno galego ante os datos relativos ás listaxes de agarda das distintas áreas sanitarias de Galicia e singularmente no referido á contratación de persoal. Para formular a pregunta, en primer lugar, intervén a voceira do Partido Socialista, señora Espinosa, ten a palabra. Gracias, presidenta. Bos días, conselleiro. As esperas para unha intervención cirúrxica, proba diagnóstica ou consulta con especialista hospitalario levan sendo dende hai anos unha das principales queixas da ciudadanía galega respecto do sistema sanitario. Unha macroenquisa realizada por o INE e o Ministerio de Sanidade mostran que casi un tercio dos galegos e das galegas, un 31,76%, queixanse da demora excesiva ou mesmo da inaccesibilidade á asistencia médica por as listas de espera. Este dato coloca os galegos e as galegas no podio dos que máis se queixan desta situación, solo superados polos rioxanos. E estas queixas son fundamentadas, dada a situación crecente dun sistema que durante os últimos anos viu recortada a súa capacidade asistencial. Pero o Goberno galego ven presumindo de maneira sistemática que as listas de espera mellora e sabe que non é certo. Cando publicaron as últimas fai uns días non foron capaces de facer unha nota de prensa conxunta para Galicia. Foron contando en función das áreas sanitarias e do que lles conviña falar nuns sitios de consulta, noutros de cirurxía e así tratando de engañarnos, de despistarnos, en definitiva, de manipular a realidade. Pero, señor conselleiro, pode decir o que queiran, pero na calle é fácil saber o que pensa a xente, porque non é tan difícil recoñecer que os tempos de sanidade son importantes. Detrás de cada retraso hai unha persona que ten problemas de saúde. Hoxe mesmo, unha persona que traballa aquí no Parlamento decíame que acababa de citala para un especialista. O tempo que tuvo de espera foi 1 ano e 1 mes. Que a súa saúde seguramente se agravou como a dos demais xente mentras están pendentes de ser atendidos. Pero tamén xera malestar, angustia e inseguridade pos familiares. Por iso lle preguntamos que pensa facer o Goberno galego para rebaixar as listas de espera en Galicia. Señor conselleiro, non son 3 persoas, son máis de 360.000 persoas que están en lista de espera e non son números, teñen nome e apellido. Por iso pídolle que cando responda non o faga o noso grupo, non o faga os e as socialistas, senón que o faga a todas e cada unha desas 360.000 persoas que esperen. Delle unha resposta satisfactoria, senón se preguntarán que está facendo a Xunta cas súas competencias ano tras ano, día tras día, que non facemos nada máis que empeorar. Moitas gracias. Para formular a pregunta por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra dona Iria Carreira. Moi bo día, grazas, señora presidenta. Señor conselleiro, hai un mes, cando
desde o BNG, lle formulamos unha interpelación sobre a atención sanitaria que se prestou neste país durante o verán, vostede respondeulle a nosa compañeira Monse Prado, entre outras cuestións, enumerando cantas cousas máis se fixeron durante o verán. Máis cirurxías programadas, máis cirurxías prioridade 1, máis probas diagnósticas, máis consultas nas vías rápidas e un longo etcétera. En marzo, nunha interpelación que eu mesma lle formulei sobre a situación das listas de espera, vostede falaba do incremento nas cirurxías. Daquela daba o dato do 5,6% de incremento, nas consultas un 2,7%, nas probas diagnósticas un 4%. Cada vez que ten ocasión, vostede fala dos incrementos que se fan na actividade asistencial. Inciso, sen comentar como é esa actividade asistencial, porque vostede non fala das peonadas, das prolongacións de xornada, da sobrecarga asistencial que supón para o persoal traballador e a precarización do emprego público. Mas, señor conselleiro, este incremento na actividade asistencial mellora as listas de espera? O certo é que non. As listas de espera están nunha situación grave e con cifras alarmantes, con mínimas variacións semestre tras semestre. Ás veces melloran un pouco, ás veces empeoran un chisquiño, pero o que mostran a todas luces é que este é un problema gravemente enquistado na Consellería de Sanidade e que, pese a toda a propaganda que levan vertido, está moi lonxe de superar a pandemia da COVID. Segundo os datos que o Sergas fixo públicos, en xuño de 2025 eran 49.223 persoas as que estaban agardando por unha cirurxía, 13.500 máis que no 2019. A espera media é de 69,3 días, case 15 días máis que no 2019. 193.336 as persoas que estaban agardando por unha primeira consulta hospitalaria, 26.500 máis que no 19. A espera media para esa primeira consulta de 53,3 días, case 16 días máis que no 19. Da espera de segundas e sucesivas visitas nada se sabe. Eran 117.891 as persoas que estaban agardando por algún tipo de proba complementaria, 32.900 máis que no ano 2019. E vostede sabe que estes datos que lle estou dando non son completos, porque o Partido Popular se nega de xeito reiterado, sí, outra vez, señor conselleiro, néganse de xeito reiterado a publicar os datos das listas de espera non estrutural, porque vostedes rasgan as vestiduras falando de transparencia e despois non son quen de facer públicos os datos como se lle require tamén a través do regulamento deste Parlamento. Por iso, señor conselleiro, preguntámoslle que é o que van facer, que medidas van tomar para desenquistar a situación das listas de espera, canto persoal máis van contratar para realizar todas estas cirurxías, todas estas consultas hospitalarias e todas estas probas complementarias que teña acumuladas. Muchas gracias. Para darlle resposta de xeito acumulado, señor conselleiro, dispón de 6 minutos. Gracias, presidenta. Gracias, señora Espinosa. Gracias, señora Carreira. Gracias por traer esta iniciativa a pleno, que así dame a oportunidade de poñer en valor o traballo extraordinario que realizan os profesionais do Servicio Galego de Saúde. Un traballo que permite realizar cada vez máis actividade asistencial ao tempo que se reducen os tempos de espera e que fai posible que os galegos e as galegas estean entre os españois que menos agardan por unha intervención cirúrxica, por unha consulta co especialista ou por unha proba diagnóstica. O certo é que cada vez que na Consellería de Sanidade publicamos os datos de listas de espera, aí están vostedes para anunciar a fin do mundo na sanidade pública galega. Sexan que sexan os datos, sempre todo mal. Vostedes teñen ese teima, o xasiva, de tratar de vender unha imaxe irreal e catastrófica das listas de espera en Galicia. Pero nada máis lonxe da realidade. Os datos son bons, progresan e melloran. Mire, para empezar, Galicia é un exemplo de transparencia no ámbito das listas de espera hospitalarias, publicando máis información da establecida na legislación e presentando os datos de maneira anticipada. A día de hoxe, o Ministerio de Sanidade non fixo públicos os datos da lista de espera en España correspondentes ao primeiro semestre do ano. Os datos de Galicia e de cada unha das súas áreas sanitarias están publicados desde o pasado día 9 de outubro. Voulle explicar eses datos, porque coido que non os miraron ben. A data de 30 de xuño de 2025, o tempo medio de espera para unha intervención cirúrxica en Galicia é de 69,5 días, o que supón 1,8 días menos que no mesmo período do ano anterior e moi por debaixo da media estatal que no último informe publicado polo Ministerio de Sanidade se sitúa en 126 días. Es decir,
Os galegos agardan para operarse 56,7 días menos que a media española. Ademais, só o 4,2% dos pacientes galegos teñen que esperar máis de 180 días para unha operación, fronte ao 20,5% no conxunto de España. Pero non só reducimos os tempos de agarda, facémelo ao tempo que aumentamos a actividade, exactamente, facendo casi 1.700 cirurxías máis que no primeiro semestre do ano pasado e reducindo en máis de 1.000 o número de pacientes que agardan por unha operación. Dillo que hai máis, onde vostedes ven números dos que sacar algún rédito político, nos vemos pacientes con patologías diferentes e, en consecuencia, con necesidades asistenciales diferentes. E, tendo en conta iso, atendemos, antes que nada, o máis urxente e facémolo moi rápido. Cirurxías prioridade 1. En Galicia realízanse de media en 17,7 días, moi por debaixo do límite legal, establecido en 30 días, e mellorando os rexistros do ano anterior. Outro dato, cirurxías complexas. Este semestre rexistráronse 2.024 operacións con robot cirúrxico, un 8% máis que no mesmo período do ano pasado. Pero no eido das consultas externas, o tempo medio de espera no primeiro semestre do ano foi de 57,3 días, 14,3 días menos que en xuño de 2024. E o número pendiente de pacientes reducise nun 12%, nada menos que 26.000. Todo isto a vez que se incrementaba a actividade nas consultas con un 2% máis que no ano anterior. De novo, Galicia é hoxe unha das comunidades con menor demora para acceder a unha primeira consulta de especialista, situándose 18,2% puntos por debaixo da media do Sistema Nacional de Saúde. E tamén se incrementou a actividade asistencial cun 2,8% máis de probas diagnósticas no mesmo período do ano anterior, sen aumentar os tempos de espera. Vías rápidas de diagnóstico de cancro, media de 6,6 días de espera, moi por debaixo do objetivo de 15 días e cun incremento do 7,5% en actividade respecto ao ano anterior. No que atinxe ao decreto de garantías, máis de 31.000 pacientes se beneficiaron del no primeiro semestre do ano, un 3,9% máis que no mesmo período de 2024. Señoría, estes resultados amosan que o sistema sanitario galego chega a ser referente en accesibilidade e equidade, cun modelo baseado na planificación, na eficiencia e na aposta por a última tecnoloxía sanitaria. A realidade é que Galicia ten uns dos tempos de espera máis baixos de España, tanto en cirurxía como en consultas, e que todas as áreas sanitarias se manteñen en cifras positivas, incluídas as comarcais, que seguen ofrecendo tempos de resposta inferiores á media autonómica. Sabemos que hai marxe de mellora, pero os datos son claros. Galicia reduce tempos, atende máis pacientes e mellora o cumprimento dos tempos máximos de garantías establecidos. E iso débese a esforzos dos profesionais e á estabilidade dun modelo de xestión sanitaria que pon por diante os intereses dos pacientes. O Goberno galego vai seguir traballando con rigor, con planificación e con responsabilidade, consolidando un sistema sanitario público que acada un dos mellores resultados no referido ás esperas en servicios hospitalarios. Moitas grazas. Moitas gracias. Réplica, señora Espinosa. Señor conselleiro, con todo o respeto, deixe de facer de risco rallado. Nós somos realistas, sabemos ler, sumar e comparar os datos que vostedes publican. E mire, solamente lle vou a decir unha cousa, que eu sepa, o Ministerio de Sanidade non ten listas de espera, suma e publica a que vostedes mandan. Se unha comunidade autónoma non as mandou, non as pode publicar. Pero mire, as listas de espera siguen pulverizando rexistros negativos na sanidade galega. Por certo, falando de datos oficiales, como socialista e como muller, pídolle que envíen os datos de cribados que lle solicita o Ministerio. Non xoguen cas mulleres, non creen inseguridade cas mulleres e non o fagan por pura
confrontación e deslealtade co Goberno de España. Señor conselleiro, ca saúde non se xoga e cas listas de espera tampouco. E se non poden cumprir cas promesas que fixo o seu presidente, o señor Rueda, cando dixo que no ano 23 se iban a rebaixar as listas de antes da pandemia, rectifiquen. Mire, nós somos tan realistas que hasta lle damos de prazo non o 23 que xa pasou, senón o 26. Porque hoxe son 73.000 persoas máis que esperaban antes da pandemia as que están nas listas de espera. E máis días de espera co que prometeron. E isto é moi grave, porque en decembro tamén se incrementan os días de espera para a prioridade 1. Os responde claramente, os rectifican as promesas que imos a entender que teñen que facelo, pero se non rectifican, vamos a entender claramente por que xa casi que o 20% da población de Galicia ten seguros privados. Sí que o vamos a entender rapidamente. Turno de réplica, señora Carreira. Señor conselleiro, que lonxe queda aquel Consello da Xunta de xaneiro de 2023 cando o señor Rueda saía todo optimista a anunciar que iban a acadar os resultados de lista de espera do ano 2019 e incluso superalos. Que pena que o señor Rueda non marcara ningún límite temporal, porque a este ritmo imos tardar moito en chegar aos niveis de 2019. Porque o certo é que desde que o presidente da Xunta anunciaba este programa de intensificación asistencial, as listas de espera en probas diagnósticas incrementáronse e temos 3.000 persoas máis en lista de espera cirúrxica. E permítame a pregunta, conselleiro, a vostede non lle preocupa? A vostede non lle preocupa saber por que cada vez temos máis persoas agardando por unha cirurxía? A vostede non lle preocupa que, a pesar de todos eses incrementos de actividade asistencial que vostede acaba de enumerar, as listas de espera estean como están? Porque os incrementos e as mellorías que vostede remarca e salienta como positivas son mínimas. Son total e absolutamente mínimas. Mirar cara a outro lado, mentres que siguen afundindo a sanidade pública, non é unha opción. Vostedes son os responsables da situación, porque teñen as competencias en sanidade. Poden seguir botándolle a culpa a quen denuncia a situación, poden seguir tachándonos de alarmistas e catastrofistas ou poden seguir dicindo que as miles de persoas que están nesta situación son simples casos puntuais, o que máis lles preste. O certo é que vostedes teñen as competencias en sanidade. Vostedes son quen deseña ou quen deixa de deseñar os plans de ordenación de recursos humanos. Vostedes son quen determinan a política de contratacións e deciden que as peonadas, que as prolongacións de xornadas é moito mellor sistema que aumentar os cadros de persoal, que incrementar as contratacións. Vostedes son quen planifica esa actividade asistencial e prefiren seguir sacando peito duns datos que, como digo, están incompletos porque faltan todas as persoas que están en lista de espera non estrutural e que, ademais, distan moito de ser aceptables. É tristísimo que usted veña sacar aquí peito dunhos datos que son dramáticos. É tristísimo e, ademais, é unha mostra de empatía tremenda. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Señora Espinosa, ¿sabe usted navegar en Internet? Sí, pues ahí tiene toda la información que solicita. No, ahí la tiene. Si la quiere saber, ahí la tiene. Hay que saber navegar nada más. Menos mal que as mulleres galegas sí que saben navegar na red. Bueno, o Goberno galego trata de mellorar continuamente, ¿no? E recomendo a oposición que faga o mesmo e tamén traten de mellorar na súa interpretación dos datos para caer sempre nos mesmos erros. Poden reducir as cifras, poden comparar períodos distintos non equivalentes, poden dramatizar, poden facer todo o que queiran, pero os datos din que o Servizo Galego de Saúde no primeiro semestre do ano 2025 aumentou a súa actividade e reduciu as esperas. Así que sexan honestos e recoñezan o que é incuestionable, que os galegos agardan case 57 días menos para operarse do que fan da media o resto dos españois. Ponen en valor o esforzo de xestión e o traballo dos profesionais, que fixo posible reducir nada menos que 14,3 días o tempo de espera para consulta co especialista no primeiro semestre do ano. Significa que en Galicia os cidadáns agardan menos de 60 días
concretamente 57,3 días para unha consulta, mentras que no resto de España a media cesa de 105 días. O noso deber é seguir traballando para mellorar, e sabemos que tenemos que facelo, e por iso os orzamentos da Xunta para o próximo ano medran especialmente no tocante á sanidade pública, con máis recursos para infraestructuras, máis equipamento e, sobre todo, con máis dotación de persoal sanitario. Queremos mellorar, pero iso non nos impide ver como unha boa nova que a sanidade pública galega fose capaz de realizar no primeiro semestre do ano máis cirurxías, máis consultas e máis probas diagnósticas, reducindo os tempos e o número de pacientes en espera. Ademais, reparen no detalle de que ningún hospital público de Galicia presenta tempos de espera que se acheguen ni sequera remotamente aos de media estatal. E non deixen de fixarse da notable evolución con respecto ao ano pasado en dúas áreas. Ourense, Verín e Barco de Valdeorras, disminución de 20 días, Pontevedra Salnés, disminución de 10 días. Tamén quero destacar especialmente o papel dos hospitais comarcais. O tempo para operarse está por debaixo da media galega de 69,3 días e, polo tanto, entre os mellores rexistros de España. Iso é froito da dedicación dos profesionais que, malia as dificultades de determinadas especialidades, manteñen un nivel de rendemento realmente exemplar. E se queren, comparámoslo con sistemas sanitarios xestionados polos socialistas. Asturias, 90 días. Castela-A Mancha, 113 días. Navarra, 94 días. Cataluña, 145 días. Personalmente non entendo como teñen vostedes agallas de vir aquí a criticar as listas de espera galegas vendo o que fan ali onde gobernan os seus homólogos. En relación ás consultas, todas as áreas sanitarias galegas están por debaixo da media nacional en canto a esperas, cunha media de 57,3 días fronte aos 105 días de media nacional segundo os últimos datos publicados. E imos reparar outra vez a xestión socialista da sanidade pública. Asturias, 97 días. Castela-A Mancha, 60 días. Bueno, non está mal. Navarra, 154 días. Cataluña, 110 días. Vostedes sempre sacan as mesmas excusas. Listas de espera non estruturais, datos manipulados. A Consellería de Sanidade cumpre escrupulosamente co seu deber de facilitar información sobre listas de espera segundo o establecido na normativa básica estatal e na propia normativa autonómica. Non só iso, sino que ademais facemos un exercicio de transparencia e adiantamos a publicación dos datos enviados ao Ministerio de Sanidade sobre o peche de 2024. A espera estructural é aquela atribuíble a nós, a organización dos recursos dispoñibles. Polo tanto, é a relevante para analizar as capacidades do Servicio de Saúde de dar respostas ás necesidades reais. A espera non estructural é aquela non atribuíble á organización dos recursos. Por exemplo, se os pacientes non son operables por motivos médicos ou porque elixen voluntariamente non ser operados no momento en que son citados. Estes motivos non son algo que a Administración poida xestionar. O que pasa é que a vostedes non lle interesa en absoluto analizar se a Xunta fai o seu traballo ben ou mal. O que lle interesa é enlamar e enganar, porque é a súa maneira de facer política. Sen embargo, a nosa política non é a da lameira, senón a de xestionar de maneira efectiva os recursos para posibilitar que as galegos e galegos agarden o mínimo posible polas súas cirurxías, polas súas consultas e polas súas probas diagnósticas. E isto demostrámolo un ano máis cuns orzamentos centrados na saúde, incrementando ata superar os 5.500 millóns de euros o gasto en sanidades, un 3,3% máis que o ano anterior e un 50% máis do que gastaban vostedes cando gobernaban na Xunta de Galicia. O que lle dicía, xestión versus lameira. Nós estamos do lado de protexer a saúde dos galegos, vostedes no lado do negacionismo sanitario. Moitas grazas. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta que vamos a chamar a conselleira de Medio Rural. Refírome á pregunta de don Miguel Ángel Viso Dieguez e 8
deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre a valoración que fai o Goberno galego sobre a proposta da nova PAC que prevé entrar en vigor a partir do ano 2027. Para facer a pregunta, como sabe, dispón vostede de 3 minutos. Ten a palabra o señor Viso. Moitas gracias, presidenta. Señora conselleira, hoxe falamos da PAC, que, como sabe, é un tema que me toca profundamente de cerca. No ano 2002 tuve a oportunidade de incorporarme ao servicio do FOGA, Fondo Galego de Garantía Agraria, o cal é o servicio que xestiona os pagos do FEAGA, do Fondo Europeo Agrario de Garantía Agraria. E ali comprendín desde dentro o valor real da política agraria común nun territorio como Galicia. Vin o impacto directo que ten cada normativa, cada axuda e cada decisión europea sobre miles de familias que viven do campo e aprendín tamén que a PAC non é unha teoría nin un papel en Bruselas. É futuro, é renda, é relevo xeracional, é a vida para o noso rural. Por iso, este non é un tema menor. O sector agrario e gandeiro galego é unha das columnas vertebrais do noso medio rural, non só dende o punto de vista económico, senón tamén dende o punto de vista social e ambiental. Falamos dun sector que mantén vivos os nosos povos, que coida o territorio e que garante un alimento de calidade e de proximidade. Galicia, señorías, conta con profesionais altamente cualificados que teñen demostrado a súa capacidade para innovar, adaptarse e liderar transformacións cara a un modelo máis sostible e resiliente. Porén, nos últimos anos, o sector viuse sometido a grandes desafíos: o relevo xeracional, a adaptación a novas exixencias ambientais, a digitalización, o incremento dos custos e a competencia global. E todo iso require dunha política agraria común forte, estable e ben financiada. Por iso, señorías, señora conselleira, preocupan profundamente as noticias que apuntan a un posible recorte do 20% nos fondos destinados da PAC no próximo marco financeiro plurianual do 2028 ao 2034, aprobado pola Comisión Europea o pasado mes de xullo. Señorías, un recorte destas características suporía un golpe moi duro para o noso rural, cun impacto estimado alrededor de 80 millóns anuais, 80 millóns de euros menos cada ano, é dicir, preto dos 480 millóns no conxunto do período. Ademais, a proposta de diluir a PAC nun fondo único, xunto coa pesca e coa cohesión territorial, e eliminar os dous piares tradicionais, as axudas directas e o desenvolvemento rural, debilitaría un dos instrumentos máis eficaces que temos para apoiar aos agricultores e gandeiros. En ese contexto, señora conselleira, Galicia, que sempre fixo un uso responsable e eficiente destes fondos, Galicia non pode quedar atrás. Por todo iso, gustaríanos coñecer que valoración fai o Goberno galego coa proposta da nova PAC que prevé entrar en vigor a partir do ano 2027. Moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira do Medio Rural, dona María José Gómez. Moi bo día de novo, grazas, presidenta. O modelo para a nova política agraria común no novo marco financiero plurianual 28-34 supón unha transformación radical da política agraria europea. Este cambio altera a arquitectura tradicional deses dous piares dos que vostede falou, cos fondos FEAGA por un lado e os FEADER por outro, que ata agora garantían ingresos aos agricultores, pero tamén fomentaban un rural vivo e sostible capaz de fixar poboación e de promover o relevo xeneracional efectivo. A Comisión Europea propón integrar ese segundo piar da PAC nun fondo único conxunto con outras políticas, con outros fondos de cohesión, mantendo as axudas directas á renda, pero diluindo a maioría das achegas dese segundo piar, as orientadas ao desenvolvemento rural, algo co que non estamos de acordo dende Galicia. Os efectos negativos desa nova PAC son múltiples e profundos. Por unha parte, como ben dicía, ese recorte do 20% no financiamento limita moito a capacidade para manter políticas agrarias que funcionan. En Galicia isto é especialmente grave, porque non se pode facer máis con menos e necesitamos financiamento suficiente para todas as medidas.
A desaparición do segundo piar da PAC pon en perigo todas as políticas de desenvolvemento rural, tales como as infraestructuras, a mobilidade de terras ou, entre outras, as axudas LEADER. Isto fai que vivir e traballar no campo sexa menos atractivo, dificultando que a xente se quede nos povos e estes se manteñan vivos con servizos e con infraestructuras. A nova PAC tamén representa un risco para a garantía da produción de alimentos en Europa. Ao reducir a protección aos agricultores europeos, aumentarán as importacións, o que causará a subida de prezos aos consumidores e dificultará un abastecemento estable e, sobre todo, de calidade. Ademais, o modelo proposto xera desigualdades entre países e rexións dentro dun mesmo Estado, porque permite que cada territorio poida decidir os seus sectores prioritarios e o financiamento que destina. Xera desigualdades entre as comunidades autónomas, pois as que dispoñen de máis recursos poden cofinanciar en maior medida. E, por último, a exclusión do sobre específico para a PAC aos investimentos no rural non vinculados directamente aos agricultores reducirá a capacidade de desenvolver iniciativas locais, xa sexan por parte de empresas privadas ou das administracións públicas locais, o que amenaza a creación de postos de traballo. Como ven, señorías, temos motivos suficientes para pedir ao Goberno de España, a través do Ministerio de Agricultura, que vete ese novo marco financiero se non se manteñen esas partidas específicas para o medio rural. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señor Viso. Moitas gracias, presidenta. Gracias, conselleira. Gracias pola súa resposta e, sobre todo, polo traballo do seu departamento está a desenvolver en defensa dos intereses do noso rural. Quero empezar recoñecendo o esforzo da Xunta de Galicia por manter unha posición firme e coordinada con outras comunidades e con nosos representantes en Bruselas, poñendo o foco na defensa dunha PAC sólida e diferenciada, que continúe sendo o principal instrumento de apoio ao sector primario. Hoxe, máis que nunca, é prescindible, vostede o comentaba, contar cunha posición firme ante unha proposta da PAC que nace profundamente equivocada e que supón un risco real para Galicia e para o conxunto de Europa. O novo modelo que se está poñendo en riba da mesa rompe ese equilibrio da PAC, o equilibrio que tanto presumíamos e do que falábamos durante estes últimos anos. Recórtanse os orzamentos, usted o decía tamén, nun 20%, dilúense as políticas de desenvolvemento rural e desaparece, tamén o comentaba vostede aquí, e é importante recalcar, na práctica o segundo piar, que era clave para o apoiar investimentos, servicios no territorio e, sobre todo, a incorporación de mozos ao campo, ferramenta indispensable. Todos sabemos, e usted mesmo o comentaba, que sin relevo xeracional, señorías, non hai futuro no rural. E mentre se recorte onde funciona, ábrese portas a modelos que incrementarán as desigualdades entre territorios, poñendo en desventaxe comunidades como Galicia, cunha realidade agraria e forestal marcada por minifundio e dispersión na orografía. Non se pode defender unha PAC que trate igual ou desigual. Pero a preocupación vai máis aló. Unha PAC feble tamén significa, vostede o comentaba, menor produción europea, máis dependencia do exterior, precios inestables e menos seguridade alimentaria. Señorías, o futuro decides agora e Galicia con solvencia e con argumentos terá que seguir traballando. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Remataba, gracias, presidenta, de novo, remataba a miña intervención anterior dicindo que o Goberno de España debe de ser firme na defensa do modelo da PAC existente. Estamos un pouco desconcertados coa súa postura, porque aínda que expresa rexeitamento ao recorte e busca esa estructura similar á xa existente, segundo acordamos todas as comunidades autónomas por unanimidade, o Ministerio debe actuar dun xeito máis firme.
A falta de concreción e de mecanismos de compensación específicos debilita a capacidade negociadora e non garante a protección efectiva para Galicia. E a día de hoxe o Goberno español está negociando o contido articulado dos futuros reglamentos comunitarios do novo modelo do Fondo Único a través do Ministerio de Hacienda e a nova PAC a través do Ministerio de Agricultura, pero non está informando as comunidades autónomas dos resultados desas negociacións parciais nin das seguintes medidas. Hai escurantismo e poucas certezas sobre esas conversas. Necesítase un compromiso máis firme, con cifras claras, salvagardas para a nosa rexión e políticas que aseguren o relevo xeneracional e a cohesión rural. O Goberno de Galicia exixe ao Estado español adoptar unha posición contundente e coordinada. Galicia rexeita con firmeza o novo modelo da política agraria común, porque desprotexe, como digo, os agricultores e a gandeiros ao exixir un cofinanciamento maior, debilita o desenvolvemento rural e o relevo xeracional e pon en risco a nosa soberanía alimentaria. Esta proposta elimina a estructura deses dous piares e recorta os fondos, que é especialmente grave para Galicia, onde o minifundio e a dispersión da poboación e a dependencia do sector primario requiren esa atención específica e diferenciada. Desde Galicia trabállase con unidade de decisión para defender os intereses do noso campo. A Xunta xa expresou a súa fonda preocupación e nós seguiremos a insistir. Onte mesmo, na conferencia sectorial, trasladeille ao ministro Planas que precisamos financiamento suficiente e fondos diferenciados para o medio rural galego, antes de seguir avanzando nunhas negociacións que non sabemos moi ben como están a transcurrir. Ademais, queremos impulsar unha fronte común co sector primario, sumando agricultores, gandeiros, cooperativas, para presentar unha posición conxunta ante Madrid e Bruselas. E volveremos a Bruselas a reclamar esa PAC con dous piares con fondos suficientes que necesita Galicia. Exiximos manter as axudas dos actuais dous piares da PAC, garantir, como digo, ese financiamento suficiente cun sobre específico para todas esas axudas e mecanismos de compensación que respeten as particularidades galegos. Non podemos aceptar unha PAC que ignore a realidade de Galicia nin que poña en perigo o futuro do noso rural. Moitas gracias. Rematou o seu tempo. Vamos coa última pregunta da orden do día de Ana Belén Pontón Mondelo e 24 deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación en que están as concentracións parcelarias no Concello de Agolada. Para formular a pregunta e por tempo de 3 minutos ten a palabra a señora Ariadna Fernández. Bos días, señorías. Conselleira, eu imagino que vostede nos últimos 20 anos fixo unha chea de cousas no eido laboral. Tamén lle digo que agardamos que con máis sorte que está facendo agora. E falolle dos últimos 20 anos porque hai exactamente 2 décadas que as persoas que hoxe están na tribuna e na sala Domingo Fontán están agardando por unhas concentracións parcelarias na Agolada. E veñen para avanzar no proceso despois de reunirse cunha chea de xente, unha chea da súa xente, como foi, por exemplo, o director xeral do Agader, a seguinte directora xeral do Agader, a seguinte directora xeral do Agader, o conselleiro de Medio Rural, que, bueno, o conselleiro anterior, polo menos, foi ata ali, co señor Luís López, co presidente da Xunta, o que lle solicitaron reunión, e que non foi ata ali tampouco, e a última que lle escribiron, que foi a vostede, que tampouco teñen resposta, imagínome que desde fai un ano ata agora, porque vostede terá moita correspondencia. E non lle respondeu nin foi ata ali, como xa digo, a pesar de que a semana pasada estivo a 10 kilómetros escasos. E mira, hai un refrán que di que o que agarda polo que ven de fora, agarda polo que ven tarde e chega sen hora. E cando é así, é precisamente así cando se agarda no rural polo Partido Popular. E iso saben moi ben os veciños da Agolada, especialmente uns deles que son os veciños do Sexo, tamén afectados polo atraso das concentracións parcelarias e que tamén están hoxe aí na tribuna, e que este pasado verán agardando por vostede e polos medios de extinción case arden dentro das súas casas. E non arderon porque saíron eles mesmos a loitar contra o lume. Eu
Non sei, señora conselleira, non sei se coñece a axenda das parcelarias da Golada, voulle facer unha pequena escolma e mire, fai 23 anos iniciouse o procedimento e promoveuse o estudo de impacto ambiental. Ese estudo declarouse a avaliación de impacto ambiental favorable no 2009. E dende aquela, dende fai 15 anos, eles levan agardando, todos e todas os interesados. Despois de prometerlles volver a non aparecer, de adiar reunións, de ir alá só cando saen na prensa, de prometer axilizalo, de que o anterior conselleiro fora pasear pola Golada, de recoller sinaturas, de facerlle a recoller por enésima vez. Despois de todo iso, pasaron 20 anos, estamos a finais de 2025 e as concentracións parcelarias da Golada están sen facer. E a pregunta xa non é se cree vostede que trata de xeito xusto aos veciños e ás veciñas, que é que non. A pregunta é, comprométese vostede a decretar as parcelarias da Golada hoxe aquí neste pleno, sí ou non? Se non, reúnase con eles e dígalles por qué. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten novamente a palabra a señora conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidenta. A Consellería do Medio Rural entende perfectamente que as veciñas e veciños da Golada esperen con interese a declaración definitiva das súas concentracións parcelarias e, por iso, se foron mantendo informados. Señora Fernández, eu agardo que vostede defenda coa mesma vehemencia que o fai agora aquí eses fondos suficientes que están correndo peligro, eses fondos de cohesión, co que se pagan, por exemplo, as reestructuracións parcelarias. Eses fondos que están peligrando. Eu agardo que vostede en Madrid tamén lles exixen ao Goberno Central que defenda que os fondos da Unión Europea señan suficientes para seguir traballando no desenvolvemento rural de Galicia. E durante os anos 23 e 24 a Xunta impulsou un importante avance neses expedientes abertos dese Concello coa licitación e execución dos estudios previos de iniciación de 3 zonas de concentración parcelaria na Golada: Agra, Osexo e Val de Sangorza, a Baíña, Berredo, Órrea e Basadre e Idián, Ramil. Infórmolles que estes estudios superaron satisfactoriamente os procesos de avaliación e foron sometidos a información pública no Diario Oficial de Galicia sen recibir ningunha alegación, o que confirma que os interesados están informados e o proceso desenvólvese con normalidade e aceptación social. Compre lembrar as reunións informativas, como vostede mencionou, mantidas con veciños, as que asistiron, na última delas o 30 de outubro de 2024, a Directora Xeral de Desenvolvemento Rural, o Director Territorial e o equipo técnico de Pontevedra. Nelas puxéronse os traballos realizados ata a data, explicáronse os perímetros das zonas e resolvéronse as dúbidas dos asistentes. Foi unha xornada de diálogo, de transparencia e participación que reflicte o compromiso deste Goberno coa veciñanza e co territorio. Na actualidade a situación é de total normalidade administrativa e técnica, como non podía ser doutro xeito. E unha vez concluídos os estudos previos de iniciación e superado o trámite de información pública, esas 3 zonas da Golada atópanse xa á espera da declaración oficial de utilidade pública mediante decreto, que é o paso seguinte previsto na Lei de mellora da estrutura territorial agraria de Galicia. Non existe ningún impedimento nin técnico nin oposición dos organismos consultados, polo que se podo afirmar que eses procesos avanzan con paso firme de cara a decretar esas 3 concentracións parcelarias. A Xunta de Galicia segue comprometida co cumprimento dese obxectivo, coa vontade de que a Golada continue a ser un concello pioneiro na modernización do seu territorio rural. Mais nada polo de agora, moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Fernández. Están tan comprometidos, señora conselleira, que os teñen esperando 25 anos. 25 anos. E o único impedimento que teñen é que non decretan as parcelarias, porque o poden facer.
Mire, sabe que lle dixo un dos seus directores xerais a estes veciños destas parroquias cando foi ali? Que tiñan un problema de minifundismo e que o desenvolvemento agrogandeiro da zona non era acorde ca calidade do terreo. Nesas parroquias, señora conselleira, hai 17.400 parcelas, 9 parcelas por hectárea. Son parroquias ribeiregas do Ulla, que eu entendo que para Ulla vostedes teñan outros plans, e son altamente productivas. Hai proxectos de plantacións, de castiñeiros, de maceiras, de oliveiras, hai explotacións de vacún, de leite, de carne, porcino, avicultura, e vostede tenos esperando 25 anos. Hai vida nesas parroquias da Golada, pero non é grazas á Consellería de Medio Rural. Mal que lles pese. E sabe que lle dixo tamén ese director xeral? Díxolles palabras textuais: eu vou cobrar igual, fájanse as parcelarias ou non. Eses son vostedes, señora conselleira. Cobran igual, fájanse as parcelarias ou non. Ese, señora conselleira, é o rural que vostede fomenta. Ese é o rural que vostede fomenta, ese é o seu apoio ás explotacións, ese é o seu apoio ao relevo xeracional da Golada e ese é o seu apoio a concellos pequenos que queren dispoñer das súas terras por seus gandeiros, para as súas gandeiras e por seus labregos. Así que, mire, non queira evitar a súa responsabilidade cando o único que fan falta son 11 millóns de euros, dos cales nin sequera vostede ten que poñer a metade. Vale. E esas persoas merecen sinceridade, que deixen de marealos, de engañalos, que lles digan a verdade, que non lle vayan con promesas recesas, porque aí arriba hai xente que empezou este proceso con 55 anos e ten 75 anos ten. Así que, quen vai confiar en vostede, señora conselleira? Vai decretar ou non? Gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Grazas de novo, presidenta. Señorías, din vostedes que hai desleixo da administración, que se está a impedir o desenvolvemento do territorio, pois teño que dicirlles unha vez máis que a realidade desminte esas afirmacións. A Golada é un dos concellos máis avanzados en Galicia en materia de concentración parcelaria, e iso é un feito contrastable por moito teatro que veña facer vostede aquí. Conta xa con 13 zonas concentradas que abranguen máis de 5.300 hectáreas, o que representa alrededor do 36% da superficie total do municipio. De feito, sitúase no posto número 18 dos concellos galegos con maior número de zonas de concentración decretadas e no posto 22 en canto á superficie concentrada, dun total de 157 concellos en todo Galicia. Iso demostra que a Golada leva décadas sendo un referente na modernización da súa estructura agraria e que hoxe, lonxe de estar esquecida, é un dos lugares de Galicia onde máis se actuou neste ámbito. E isto non é casualidade, é o resultado dunha política constante e eficaz impulsada pola Xunta de Galicia, que dotou a concentración parcelaria dun novo impulso, reducindo trámites burocráticos, digitalizando procesos e incorporando ferramentas tan útiles como o Banco de Terras de Galicia, que facilita o uso productivo das fincas. Grazas a esas melloras acurtáronse os prazos, incrementouse a seguridade xurídica e avanzouse cara a un modelo máis profesional e eficiente. Ademais, o incremento orzamentario constante permitiu finalizar decenas de zonas de concentración en todo Galicia, reorganizando milleiros de hectáreas e beneficiando a milleiros de propietarios, o que se reflicte nun compromiso firme co rural. A día de hoxe hai máis de 800 zonas concentradas rematadas, que ocupan preto de 400.000 hectáreas en 157 concellos. É certo que ás veces se orden dificultades técnicas que poden atrasar os procesos. Son cuestións complexas derivadas da propia naturaleza dos traballos de concentración, que implican revisións, informes e garantías. Pero tamén o é que traballamos arreo para que se solventen do mellor xeito posible. Por todo isto, señorías, é falso falar de abandono de Agolada. O Goberno galego está a actuar con responsabilidade e planificación, acompañando aos veciños e veciñas paso a paso no proceso ata a súa declaración definitiva por decreto. En resumo, o Goberno galego está a actuar con responsabilidade para que os procesos se desenvolvan con todas as garantías legais e técnicas. E as concentracións da Golada hai o firme compromiso de decretalas en canto teñan a tramitación lista.
non porque veña vostede aquí a montar esta algarabía, senón porque o Goberno galego está a traballar neso. O obxectivo é que as concentracións parcelarias se decreten e que cheguen a bon porto, converténdose nun verdadeiro motor de desenvolvemento económico e fixación da poboación no medio rural. Moitas gracias. Esta, como dixen, era a última pregunta que figuraba na orde do día e, por conseguinte, damos por rematado o pleno. Bo proveito a todos e todas.